Ya pasan 2 minutos. Muy buenos días. Vamos con el pleno ordinario del mes de noviembre. Hoy es día 7, son las 9:02. Y primeramente en el punto de orden del día, decir que es un pleno que va a ser más largo de lo que últimamente se está acostumbrando, ya que en este mandato los plenos son bastante breves en comparación del anterior mandato, donde llegamos a estar casi, el récord creo que eran 10 horas y media. Este es un pleno que va a durar a lo mejor sobre 5 horas, a lo mejor un poquito más, pero por ahí acabaremos sobre las 2 de la tarde, supongo. Y en este pleno, primeramente, el primer punto es aprobar las actas del 3 de octubre y del 16 de octubre. ¿Votos a favor? Todos los presentes votan a favor, entonces, por unanimidad. Es decir, también en este pleno tenemos simplemente hay dos ausencias, que es una del concejal, una es del concejal Barquero, que ha dimitido, hay un hueco que lo vamos a cubrir hoy en este pleno, y otro es la falta recurrente del exalcalde de Orense y actual concejal del PSOE, Paco Rodríguez, que no se digna a venir por los plenos, continuando con una actitud inédita en España y tremendamente vomitiva por parte de esa persona que fue alcalde de Orense y que es indigno de haber, es una persona, es algo indigno de su cargo. Una persona que fue alcalde de Orense no puede hacer esas cosas. El cargo obliga, aunque ya no sea alcalde. Vamos entonces ahora con el segundo punto de orden del día, y aquí sí que tenemos ya lo que sería la sustitución del anterior concelleiro, que es el señor Barquero, que dimitió, y el punto número 2 es toma de posesión de cargo da concelleira de dona Olalla Meiriño López do Partido Socialista. Ten a palabra o señor secretario. Oh, sí. Bo día a todos e todas. Non, ben, simplemente neste concello recibiuse a oportuna credencial de concelleira electa de doña Olalla Meiriño López, expedida pola Xunta Electoral Central, e ademais, doña Olalla cumplimentou as obrigas de declaración de bens e actividades ante o rexistro habilitado para o efecto en Secretaría Xeral, polo que se cumpren todos os requisitos legais para que tome posesión en legal forma mediante a prestación de xuramento ou promesa conforme a fórmula establecida. Nada máis. Moi ben, pois entonces procedemos, por favor, Olalla, xuramento. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir con fidelidade as obrigas do cargo de concelleira do Excelentísimo Concello de Ourense, con lealdade a el Rei, e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Benvida. Moi ben. Moi ben, por benvida logo a nova concelleira do Partido Socialista, que está ahora saludando aos seus aos futuros compañeiros, a moitos deles. Moi ben, pois vamos, punto número 3, posta en conocimento das resolucións dictadas dende a data de celebración do último pleno. Punto número 4, posta en conocimento do informe de tesorería sobre o período medio de pago correspondente ao mes de setembro do ano 2025. Punto número 5, posta en conocimento do informe trimestral de facturas sen tramitar do terceiro trimestre do ano 2025. E ahora vamos xa ca parte resolutiva. Temos varias partes resolutivas que son, obviamente, de expedientes falamos xa de accións que son vinculantes e despois entraremos xa co tema das mocións que son debates políticos. Entón, na parte resolutiva, o primeiro punto que temos sería o do orden do día, o 6.1, e sería convenio de cooperación entre o Concello de Ourense e o Concello de Barbadás para a prestación ao Concello de Barbadás do servicio de saneamento da depuración das augas residuais no período 2025 ou 2028 e a liquidación de compensación económica pendente pola prestación dos servicios no período que vai desde 2006 ata 2024, máis ou menos 2024, non? Bueno, o concelleiro de Infraestructuras, tamén do Grupo de Goberno de Democracia Ourensana, o señor Fran Lorenzo, é que nos vai a explicar de que vai esta proposta. Así que un segundiño que ten a palabra o señor interventor, un segundo. Cando queira. Sí, nada, bos días a todos. Tentarei ser moi breve. He solicitado la palabra para dejar constancia que se eleva al Pleno de la Corporación una propuesta de acuerdo, una propuesta de aprobación de convenio sin el informe preceptivo de la intervención municipal. Es cierto que en el expediente administrativo, no sé si por ignorancia o por simple desconocimiento de la función interventora, figura un informe que afirma lo contrario. Lo que es cierto es que en ese informe no se advierte que este acuerdo requiere mayoría especial. Y esta circunstancia distorsiona el resultado final de los informes que son o no son preceptivos. En particular, lo que quiero dejar constancia es que cuando un acuerdo requiere una mayoría especial, una mayoría absoluta, como es el caso presente, es irrelevante lo que se haya previsto en las fases de ejecución del presupuesto. El ordenamiento jurídico, la legislación aplicable en la materia exige la constancia del informe del interventor municipal. Y como prueba de lo expuesto, y no me quiero extender más, me gustaría dar lectura a dos preceptos que yo creo que son bastante clarificadores sobre la postura que defiendo. Proceda, señor interventor. Sí, termino de inmediato. Por un lado sería el artículo 54 del Real Decreto Legislativo 781/86 de 18 de abril, de acuerdo con el cual será necesario el informe previo del secretario y además, en su caso, del interventor o de quienes legalmente lo sustituyan para la adopción de los siguientes acuerdos, siempre que se trate de asuntos sobre materias para las que se exija una mayoría especial. Y por otro lado estaría el artículo 4 del Real Decreto 128/2018 de 16 de marzo. De acuerdo con este precepto, el ejercicio del control financiero incluirá, en todo caso, la emisión de informes, dictámenes y propuestas que en materia económico-financiera o presupuestaria le hayan sido solicitadas por la Presidencia, por un tercio de los concejales o diputados, o cuando se trate de materias para las que legalmente se exija una mayoría especial. Muchas gracias. Bueno, nada, ha hablado el señor interventor. No sé si el bloque se quiere ausentar del pleno, porque no quieren que los técnicos intervieran en el debate. ¿Se van a ausentar o no? Sí, por favor, señor. Primeiro, o interventor acaba de pedir a palabra para facer advertencia de legalidade. O que fixo outro día o secretario non era para facer advertencia de legalidade, senón para interpelar a un concelleiro, algo absolutamente inaudito. Por tanto, non terxiverse as cousas, porque o interventor acaba de estar no papel que lle corresponde como interventor. Bien. Me apunta el señor secretario que no hace falta que intervenga el señor secretario. Nos recomienda el señor secretario retirar esto del orden del día porque el señor interventor podría tener razón. Entonces lo vamos a retirar del orden del día. No hay que votarlo ni nada, ¿no? No. Pues nada más y gracias, señor interventor, por esa advertencia, que así lo retiramos del día para cumplir con... y se traerá, supongo que próximamente, ¿no? Muy bien. Pues entonces vamos ya al segundo punto, que sería el 6.2, que en realidad tiene relación también con el 6.3, pero vamos punto a punto. Va conjunto, vale. Entonces, bueno, se va a votar por separado, obviamente, ¿no? Es el 6.2, expediente de modificación de créditos, modalidade do crédito extraordinario, é o 4M/CMD 2025, e o 6.3, expediente de modificación de créditos, modalidade de crédito extraordinario, 5M/CMD 2025. Señor secretario, por favor, non sei se quere dicir algo a este respecto. Simplemente dar lectura ao ditame da Comisión Informativa de Pleno de 31 de outubro, que adoptou o acordo con 6 votos a favor do Grupo de Democracia Ourensana, do Grupo Municipal Socialista e do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego e dúas abstencións do Grupo Popular. O acordo que se eleva ao Pleno para a súa eventual aprobación é o seguinte. Primeiro, aprobar inicialmente a modificación orzamentaria dos orzamentos do Consello Municipal de Deportes 4M CMD 2025, utilizando a figura do crédito extraordinario de acordo co seguinte acordo, contido, perdón. A, crédito extraordinario por importe de 68.700 euros, transferencias correntes, e financiado con cargo remanente de tesorería para gastos xerais. Segundo, que este expediente de modificación de créditos que se aprobe inicialmente sexa exposto ao público polo plazo de 15 días hábiles, logo de anuncio no Boletín Oficial da Provincia, no tabuleiro de anuncios da sede electrónica do Consello Municipal de Deportes, durante os que os interesados poderán examinalo e presentar as reclamacións que estimen oportunas en cumprimento do disposto no artigo 177 en relación co 169. Do Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais. Terceiro, este expediente de modificación de créditos considerarase definitivamente aprobado de conformidade cos artigos citados no apartado anterior se durante o citado período non se presentaran reclamacións. Grazas. Sobre estes dous expedientes ten a palabra o teniente alcalde e tamén o presidente do Consello Municipal de Deportes, Aníbal, por favor. Moitas gracias, alcalde. Bos días a todas e a todos. Nada, simplemente facer referencia, pequena referencia para que todos sexades conscientes do que vamos a votar, destas dúas modificacións de crédito que facémolas con cargo remanente do propio Consello Municipal de Deportes. Chegados a final de ano, pois sempre artellamos a maneira de cubrir algunhas das expectativas que para cerralo en bo tempo e boa forma, e son dous expedientes moi sencillos. A 4M vai relacionada ca línea de eventos. É complicadísimo presupuestar unha cantidade X e acertar plenamente cando falas de posibles eventos que son distintas opcións que nos van surxindo ás tres administracións, neste caso tanto Xunta como Diputación como a nós, para traballar un pouco na liña esa que nos exigía ou que nos pedía fai pouco, neste caso creo que era unha moción do Partido Popular de impulsar o noso turismo, pois neste caso estamos falando de eventos que impulsan ese turismo deportivo. Xa vos digo, temos nos presupostos unha cantidade, pero como son cousas que ao mellor da noite pa mañán chégache a federación de turno, o organizador de turno, ou incluso entre institucións, chámanme de Diputación ou de Xunta, oye, podíamos pelear este evento a ver si vemos que é positivo pa cidade, e aí, como digo sempre, sempre nos encontran cas portas abertas, e entonces pois descuadróusenos, pedimos esas son 68.700 euros pois pa cerrar un pouquiño os eventos deste ano, donde podedes ver, por poñervos un exemplo, por exemplo foi o do fin de semana pasado, o Campeonato Nacional de Karate, pa que a xente se dé conta, pois alrededor de 1.100 nenos participando en Ourense, cos seus avós, cos seus pais, os importes que nos aportamos nese tipo de eventos son importantes, ao mellor, para o noso concello, pero moi reducidos, porque estás falando dunha axuda, por exemplo, de 8.000 euros nese caso, e imaginadevos un retorno pa cidade de que durante 3 días estén aquí alrededor de 4 ou 5.000 persoas. Pois esa é a liña de traballo un pouco que estamos seguindo, e é pa complementar esa partida. E o outro, pois do remanente de tesorería que nos quedaba do propio concello, temos moitas cousas encima da mesa, moitas cousas que ademais nos solicitades vos. Temos en intervención outra modificación de crédito que virá en canto podamos, que se xa é con cargo a remanente do concello, para facer varias obras, sobre todo para un pouquiño estamos indo por plazos, neste caso o que vades a ver cando traigamos a outra vai ser que nos centramos moito no que é a instalación do pabellón dos Remedios, a ver se a conseguimos poñer como merece, e iremos avanzando con cargo ao noso remanente, cando te cerremos as contas do CMD en febreiro ou marzo, pois usalo para o mantenemento das instalacións, esas cousiñas que moitas veces non se ven, pero que son moi necesarias. En este caso, pois son dúas actuacións, unha en principio é para a pista polideportivo de Cudeiro, que fomos alí, e realmente hai un problema grande de, sobre todo, que están usando os vestuarios para facer actividades e casi lles entra auga, entonces temos que ejecutala o antes posible, e o outro é pois simplemente para comprar dúas sillas, en este caso para axudar a xente con discapacidade nas dúas piscinas. Compramos unha portátil que incluso nos permite para un momento determinado usala en Oira, e outra que instalaremos en principio na piscina de 50 metros. A verdad que son obxectos bastante caros, pois que se nos vai máis ou menos casi a 24.000 euros, pero bueno, que evidentemente son necesidades porque a que temos, as que estamos usando están xa bastante obsoletas, en algún caso xa tuvemos incluso algunha apurada con algunha socia e socio do pabellón. Entonces xa vos digo, a modificación de as dúas modificacións creo que se votan por separado, pero xa as debatimos conxuntamente, non sei se tedes algo que comentar ou, bueno, xa o alcalde pasa vos a palabra. Moitas gracias. Moi ben, pois nestes dous expedientes, por favor, BNG, PSOE, PP, ningún apunte. Entón procedemos á votación, primeiramente do primeiro, que é o 6.2, vale? Votos a favor, unanimidade dos presentes. No 6.3, votos a favor, unanimidade tamén dos presentes. Moi ben. Vamos agora co expediente 6.4, expediente de honra para a concesión da medalla de ouro. Da cidade pra o Liceo de Ourense. En principio, pois estamos xa nun trámite que casi xa creo que é o trámite final, xa se debatiu. Señor secretario, nada que decir neste non sei se hai que dicir algo nesto. Queren que dea lectura á proposta ou se prefire dar lectura ao propio alcalde, dado o carácter Hai que dar lectura á proposta. Sí, bueno, a proposta é coñecida e A proposta conocida xa se debatiu. O que sei dicirlle que a data que vamos escoller para facer esa entrega da medalla, supoño que moitos de ustedes querrán estar presente, no Salón de Plenos, é o lunes 19 de decembro. Aínda non se lle notificou o liceo, pero o liceo deunos catro datas, porque queren estar presentes varias persoas do liceo, deunos catro datas dispoñibles, vamos escoller o día 19, unha data tamén xa cercana á da Navidad, que se pode englobar no, home, non no programa do Nadal, pero bueno, casi, o día seguinte, o día 20, pois xa ven Papá Noel, que é cando temos o que sería o recibimiento a Papá Noel, que é o desfile por calle do Paseo, e despois xa chega, pois obviamente, o 22 o sorteo, o 23 outra vez Papá Noel e o 24 Noiteboa. O 19 de decembro. Eh? No, dixen que era luns, no. Dixen que era venres. Ah, dixen que era luns. Ah, equivoqueime, no. Si, é venres porque o sábado, día 20, ven Papá Noel, claro. Vale, entón o 19, venres 19, equivoqueime, moi ben. Pois esa é a data prevista que lle confirmamos, vale? Bueno, entonces aquí non hai que votalo, ou sí? Sí, non? Sí, temos que votar este expediente, que xa é o trámite final. Xa non hai máis trámites. Moi ben. Votos a favor? Unanimidade dos presentes, non? O BNG tamén, non? Moi ben. Vale, pois nada, despois teremos o tema de a ordenanza do recollido de lixo, que irá por vía de asuntos de urgencia, se irá antes dos rogos e preguntas, e antes de todo eso, pois teremos cinco mocións. Vale? Entón, as cinco mocións sabe que son debates plenarios. A primeira moción é a 6.5 do orden do día, que se vai unir ca 6.6 en canto debate. Son mocións relacionadas cos autobuses e vou dicir de que van cada unha delas. Sí, un segundiño, señor Seara. Sí, quería plantexar unha cuestión de orde. Bueno, eu xa sei que a orde do día conforma o alcalde presidente, por tanto, nada que dicir, pero hai unha cuestión que me parece como mínimo estética. Nós presentamos unha moción sobre os autobuses o xoves previo a esta semana. O Partido Popular presentou unha iniciativa casi idéntica a última hora desta semana e chama a atención que se debata en primeiro lugar a moción do Partido Popular. Entón, bueno, eu non vou entrar no que eu faría, eu non presentaría unha moción cando outro grupo xa presentou días antes, en todo caso é a súa liberdade, pero estéticamente queda mal, alcalde. Eu xa sei que o amor é o amor, pero xa lle digo, non? Hai que taparse un pouco. Coméntolle antes de empezar con este asunto. Fai 2 meses antes nada que me presentou unha moción aquí que penso que foi o PSOE, non? Sobre os autobuses. Ah, fora o PP. Ah, vale, pois o PP traxera unha moción sobre os autobuses. Sí. Vale, fora o PSOE, vale. E despois, cando fixemos o cambio de líneas, pois non se fixo ningunha moción, nin se instruxo nada. A mí o que me chamou a atención é que mandaron un vídeo dun debate do señor Seara con un antigo concelleiro de Ourense, que era o señor Troitiño, e o señor Troitiño afeoulles alí, en plató, o señor Seara, de que que vergonza que se celebrara un pleno e que non se celebrara ningunha moción dos autobuses. Unha semana despois o señor Seara presentou unha moción dos autobuses do BNG. Supoño que isto é gracias ao señor Troitiño, porque usted presentou unha despois de que lle afeara o señor Troitiño entrar unha moción. O sea que Troitiño aínda está por aquí, algún xeito. Bueno, díceme o PP que non ten ningún problema en que debato este primeiro, non pasa nada, así que dalle, dice o PP que non ten ningún problema, Noelia, para que empece o BNG. Bueno, co cual o orde vámolo cambiar, empezará o BNG, despois seguirá o PP. Entonces, vou ler as mocións antes de nada, o que sería o encabezamento. 6.5, moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa á convocatoria dunha reunión de traballo para poñer modificacións concretas nos percorridos e frecuencias das liñas de autobús que correspondan ás necesidades reais da cidadanía e do comercio local, e a do PSOE, que é 6.6, moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego relativa ás eivas existentes no servicio de transporte público colectivo de viaxeiros logo das modificacións introducidas polo goberno local o pasado mes de setembro. Co cual empezamos o debate faise conxuntamente. Pediríalle, por favor, que fosen breves no sentido de que se van estender os tempos previstos, xa que ao ser un debate conxunto podemos estendernos un pouquiño máis, máxime cando se trata un tema de relevancia importante, aínda que non sea un tema vinculante, pois realmente sí que esta é unha moción que ten un impacto moi importante na cidade. Entonces, además, despois, no último turno falarei eu, terán un minuto de ouro se queren, porque non quero que quede a miña palabra última nun debate tan importante, non? A miña palabra última, quero dicir, quero que ustedes me repliquen a min, é o que quero dicir, vale? Porque no primeiro turno vai ser a concelleira de Transportes a que fale. Bueno, con cual, nada, empezamos o debate, vaino empezar entonces o BNG. Entonces, xa lle digo, son 5 minutos que se poden estender, pero tampouco moito, non doblen o tempo, por favor. Son 5 minutos e 4 os tempos normales. Pódense estender, pero, home, intentar non duplicar os tempos. Vale? Se queredes poñemos xa 8-4, pero poñemos xa 8-4. Sí. 8 e 6, veña, 8 e 6. Ao final duplicamos os tempos. Bueno, ao final casi se poden debatir individualmente as mocións, eh. E acabábamos antes. Bueno, por favor, señor Seara, cando queira, do BNG. Vostede, alcalde, bo día antes de nada. Vostede, alcalde, sabe perfectamente, como sabe o conxunto das veciñas e veciños de Ourense, que ao BNG non hai ninguén que lle marque a axenda. Nós decidimos o que interesa en cada momento, pero non o que nos interesa a nós, sino o que lle interesa ao conxunto das veciñas e veciños. Dito iso, a min gustaríame en primeiro lugar darlle as grazas aos centos de persoas, usuarias e usuarios, que de xeito indirecto a través das redes e da nosa páxina web ou directamente se achegaron a nós durante todos estos días para manifestar o seu desagrado polos cambios implementados por parte de vostede. Teño aquí centos de sinaturas, hai aproximadamente 800 sinaturas, si non lle importa, concelleira, despois ao remate do pleno fareille entrega delas. De todas esas persoas que expresan o seu malestar, o seu descontento, esa minoría ou esa maioría silenciosa, porque non o poden facer a través pois da páxina web, a través das redes, porque moitas delas non teñen acceso a internet, son persoas maiores, pero aos que nós lle brindamos a posibilidade de facelo a través do BNG, non? Eu vou a plantexar neste debate algunhas cuestións concretas, prácticas, que exemplifican o problema que vostede provocou coa posta en marcha e cos posteriores cambios deste mapa de liñas. Vostede falaba de que o novo mapa de liñas ía mellorar dúas cousas, a puntualidade e a conectividade. Bueno, xa lle digo que é rotundamente falso, como acreditarei a continuación. E para isto abonda ver os partes dos conductores e das conductoras para saber que en moitas das liñas os tempos van tan xustos que dependendo das condicións do tráfico ou doutras vicisitudes acaba habendo retrasos que se van acumulando. Vostede sábeo perfectamente, alcalde, tan é así que o primeiro que fixo foi tapar os paneis das paradas para ver se a xente ao non ter información pois non se alporizaba. E o que conseguiu foi xustamente o efecto contrario, xerar aínda máis cabreo na veciñanza. Saca peito desde que o 16 deste mes, dicindo que aumentou significativamente o número de viaxeiros e viaxeiras a consecuencia do seu maravilloso mapa de liñas. Falso. Poderíamos definilo, a vostede que lle gustan moito as falacias, como a falacia do home transbordado. Sí, a falacia do home transbordado. Non? Vostede bota as contas do gran capitán. Por picos, palas e azadones, 100 millones. Claro, a maioría da xente que antes utilizaba un autobús, agora como mínimo ten que utilizar dous porque ten que facer trasbordo. Por tanto, as persoas non fan só unha viaxe. E o de mellorar a conectividade é un chiste. Hai liñas que non colle ninguén, que a xente escapa delas, co cal acaban provocando a saturación dos buses que pasan por as liñas troncais, nomeadamente o 4 e o 3, até o punto que en determinadas horas queda xente nas paradas sin poder subir ao bus. E isto non pasaba antes. E non pasaba antes porque a liña de Palmés collía moita xente e de algunha maneira aliviaba esa situación. Agora, A liña 13 que fai Palmesa a Coruña non acolle nin o tato. E escapan dela, porque para poder ir ao centro tes que facer unha gincana pola cidade para chegar ao punto de destino. E fíxese que disparate, mire. Unha persoa que colle o bus na Cuña para ir ao parque, vai ata a residencia, sube ata a Galiña Azul de Barrocás, volve a baixar pola residencia, métese pola Saínza, sube por Pena Trevinca, vai por Emilia Pardo Bazán e chega ao Parque de San Lázaro. A vostede parécelle razoable que alguén que queira ir da Cuña ao parque colla ese autobús? Non, non, de ningunha maneira. Co cual, ao final, collen o 4 e o 3, que son os que, insisto, van absolutamente saturados. A liña 16, Polvorín Residencia Mende, non lle vai á zaga. Non? Por certo, a idea de conectar directamente coa residencia parécenos ben, pero a proposta é outro disparate que acaba disuadindo a xente. Dinme conductores e conductoras que fixeron esa liña varias veces que non levaron unha soa persoa do Polvorín á residencia. Por qué? Bueno, porque non é un autobús eficiente. Ves de Mende ata o parque, ata aí non hai ningún problema, chegas ao parque, vas á residencia, baixas ao Polvorín, volves subir á residencia e volves baixar polo Posío cara a Mende. Bueno, cando ves da residencia hai moita xente na parada, cando pregúntanlle ao conductor, evidentemente, e lle explica cal é o percorrido, a xente non sube, non? A liña 2, que é a de Covadonga, aparte de ir chea de xente, deixa xente nas paradas. Isto tamén é unha das cuestión que se ten criticado polos usuarios nas redes, pero tamén nos teñen dito a nós en persoa, non? E non lle quero contar cando estean rematadas as obras de Alejandro Pedrosa, porque se esa liña vai a fagocitar, vai a comer toda a xente da Avenida de Santiago. Antes a liña 14 levábate desde o Viso ata o Cumial. Era unha liña que cubría Ourense dunha punta a outra, o que lle permitía á xente desa zona mercar no 21 ou na Ponte, que son históricamente os barrios donde está o seu ámbito de relación social e comercial. Agora mesmo, a liña actual só chega ata o primeiro tramo do 21, a gasolinera do Velasco, e baixa por Piliquín, co cal estás obrigando a xente a facer tresbordo e coller outro bus. Non me extraña que despois a vostede lle saian as contas, non? Teño, e seguramente vostede tamén, datos de arqueos de caixa de algunhas liñas que revelan que durante a mañá, que é cando máis xente se desplaza no bus, apenas se recaudan 6 euros, non? E digo isto non porque a min me pareza mal, porque a medida non pode ser a recadación, non? Pero é que algunhas desas liñas que vostede inventou apenas transportan persoas ao día. E a nós eso non nos importa. Simplemente o feito de que monte unha persoa para nós xa xustifica que haxa esa liña. E por que lle digo eso? E por que traio a colación isto? Traigo para polo a vostede diante do espello. Vostede lémbrase o que decía non hai tanto? Refréscolle eu a memoria. Hai liñas que son deficitarias, que non se poden manter porque non monta xente nelas. Bueno, antes non valía, agora vale porque é o seu invento, non? Claro que hai que mantelas porque o transporte público non pode medirse en termos de beneficio económico, senón de rendibilidade social. Estes son só algúns dos exemplos que dan idea do despropósito que vostede acabou provocando, e é o que a xente nos transmite, non? A xente quere conexións rápidas e directas aos puntos estratéxicos e aos centros de interese da cidade. No momento que iso non é así, o transporte deixa de ser eficiente, perde, por tanto, todo o sentido para o que foi concebido, aínda que sexa gratuito. E este problema no que vostede nos meteu non só ten consecuencias negativas para a mobilidade, pode ter, e a nós preocúpanos, as consecuencias económicas que se deriven. Un segundo, que xa pasaron os 8 minutos. Que se deriven desta decisión. Estou rematando, alcalde. Ademais dun proceso pouco transparente, despois falaremos dunha moción sobre transparencia, hai quen di que o peixe está todo vendido, non? No tema da licitación, eu penso que non é peixe, que en todo caso é ave e non de curral, non? E como será que é escoitar autobuses e a min venme á cabeza o soniquete dunha canción que se escoita nas verbenas e nas festas de todo o país, e seguro que a todos vostedes lle soará, que Ya verás, paloma, como es gavilán. Continuarei na segunda clave. Moi bien. Por favor, Noelia. Ahora tú del PP, claro. Porque son los dos que presentan la moción. De todas formas, ya le digo, señor Seara, que es difícil debatir en este tema cuando usted lo primero que hace es mentir descaradamente, sin tener datos ninguno, mentir. Por ejemplo, el tema de los transbordos. Luego le diré yo, ¿cómo se puede hablar con tanta altiveza sobre el tema de los autobuses y tanta sapienza que intenta transmitir, contando mentiras, diciendo, claro, que ahora hai máis viaxeiros porque aumentaron os transbordos, sin tener ni puta idea de si subieron ou bajaron? Simplemente lo vio en las redes sociales de una línea hater que quiere dicir eso y le importa un bledo, pero luego utiliza las vías oficiales para decir cuánto se recaudó y si hay muchos viajeros o no. Pero en lo de los transbordos no utilizo vías oficiales, utilizo la vía de los haters. Porque, señor Seara, dígame después de dónde sacó que hay más transbordos. Por favor, díganoslo de dónde sacó ese dato, porque lo que hay que tener es criterio cuando se habla en un pleno, ¿eh? Por favor, Noelia del Partido Popular, cuando usted quiera. Bueno, muchas gracias, señor alcalde. Yo voy a empezar mi defensa con algo, muy sencillo, ¿no? Mire. Yo no sé si lo ve, pero esto lo hizo usted, coger un folio en blanco y dibujar líneas. Esto iba a ser un éxito a nivel europeo. Pero esto no es planificar el transporte de una ciudad, porque antes de decidir líneas, de decidir horarios, de decidir frecuencias y de decidir recorridos, hay que saber qué necesita la gente, hay que saber dónde trabajan, dónde estudian, las necesidades de los barrios, qué frecuencias son útiles y qué desplazamientos son los reales en la ciudad. Porque cuando uno cambia una línea de autobús no se mueve tinta, como movió usted. Cuando uno cambia una línea de autobús se mueve la vida de la gente. Y hoy en Ourense esa vida de esa gente está desordenada. Y tienen ustedes que le gusta ser el number one en todo, todo el mérito. Mire, señor alcalde y señores concejales, desde luego que las cosas se tenían que haber hecho de otra manera. Yo me pregunto si escucharon ustedes a alguien, a los vecinos, a las asociaciones, a los profesionales, a los conductores no escucharon absolutamente a nadie. Y de eso somos conscientes. Yo quería saber en dónde está el análisis de las necesidades de la ciudad. Porque como se hace bien es, primero, diagnosticando. Se diagnostican las necesidades reales que hay en la ciudad. Después se redacta el contrato. Y después las empresas presentan sus ofertas. Y las presentan sus rutas y presentan sus vehículos. Eso sería hacerlo bien. Y aunque ustedes digan lo contrario, porque sé que lo va a decir, eso ahorraría muchísimo dinero a los ourensanos. Dinero público y dinero que es de todos. Pero ustedes lo hicieron al revés, sin planificación, asumiendo gastos que no le correspondían al ayuntamiento porque se están encontrando con autobuses que no son los adecuados para determinadas rutas, y es que no tenemos otros, son los que tenemos, ustedes los han comprado, y sin ningún tipo de soporte técnico o jurídico. Y el resultado, lo decía el señor Seara y lo dice cualquier ciudadano en la calle que utilice el autobús, vecinos de excursión turística por la ciudad de Ourense, estudiantes llegando tarde a clases, comercios como los de A Ponte, que están empezando a resentirse por su cambio de líneas, acérquese usted hasta A Ponte, y los conductores dando la cara por ustedes. Y gracias a ellos, solo gracias a ellos, el servicio no está peor. Y eso yo creo que tenemos que tenerlo todos en cuenta. Y esto tiene un nombre que se llama mala gestión. Aquí está la diferencia entre hacer las cosas mal o hacer las cosas bien. Y desde luego tenga claro que nosotros las hubiésemos hecho de otra forma. Y yo quería hacerles ahora a todos una pregunta. Preguntar dónde están los informes técnicos y jurídicos que justifican los cambios que se han hecho. Desde el Grupo Municipal del Partido Popular llevamos meses pidiéndolos. En el último pleno nos tomaron el pelo con una respuesta por escrito, por cierto. En las últimas juntas de área no se nos entregan. Entonces, yo creo que deberían decirlo claramente. No existen. No se nos entregan porque no hay ningún informe técnico ni ningún informe jurídico que avale ese cambio que se ha hecho. Y si no existen, reconózcanlo ya de una vez y ya no seguimos con este baile. Reconozcan que lo han hecho sin ningún informe técnico y sin ningún aval jurídico y que lo están pagando todos los vecinos. Mire, en la última junta de área le preguntamos a la concejala que lleva transportes qué pasaba con el servicio, porque lleva meses pendiente de adjudicar. Su respuesta, y está por escrito, es que faltaba un informe y que esperaba tener ese informe para febrero o para marzo. ¿Informe de qué? No me lo pregunte usted a mí, se lo estoy preguntando yo a usted. Su concejala dijo que faltaba un informe y que ese informe estaría para febrero o para marzo. 7 meses para un informe hacen falta en este ayuntamiento para adjudicar un contrato. Yo pregunto qué informe es ese. Lo que está claro es que hay demasiadas sombras y muy poca luz en este contrato. Pero lo más grave aún se lo voy a contar ahora. Mire, el servicio de transporte urbano está en proceso de adjudicación. El plazo de presentación de ofertas terminó en el mes de abril o mayo. El acta de la mesa de contratación se celebró en el mes de mayo. Estamos en el mes de noviembre y no hay adjudicataria a día de hoy. Y en ese escenario, el ayuntamiento está obligado a mantener la red de autobús que había antes del cambio hasta adjudicar el nuevo contrato. No lo digo yo, No lo digo yo. Mire, en la página del pliego técnico dice, se recogen dos redes de rutas de transporte. Una, la red de rutas de transporte actual, que se corresponde con la que había antes de los cambios que usted hizo, y otra, la nueva red a implantar durante la nueva vigencia del contrato. Lo dice el pliego, no lo digo yo. También dice el pliego que la prestación del servicio, o sea, la nueva empresa, se iniciará con la red de rutas de transporte actual, o sea, la que había antes del cambio que usted ha hecho. Esta red de rutas, la anterior. Y también dice el pliego que los itinerarios de las líneas actuales serán vinculantes. Yo no sé si ustedes entienden el significado de la palabra vinculantes. Entiendo que lo entienden, porque dice que está harto de decir aquí que las mociones no son vinculantes. Por lo tanto, creo que sabe lo que significa eso. Se lo vamos a explicar a los ciudadanos. Miren, la modificación de líneas que se hizo en septiembre es contraria al pliego que está ahora mismo en licitación y es contraria al procedimiento que tienen abierto. Están poniendo en peligro la licitación del servicio de transporte urbano. Están generando inseguridad jurídica. Y yo me pregunto por qué. A lo mejor porque no va a ganar el concurso quienes ustedes querían que lo ganase. No sé si me ocurre, no quiero ser yo mal pensada, pero bueno, lo dejamos ahí. Yo pregunto, ¿tienen pensado echarlo abajo ustedes con esta burda artimaña? ¿O están esperando a que lo echen abajo las empresas porque ustedes han cambiado las reglas del juego por el camino? Lo que se suele decir en Galicia, mover los marcos. En cualquiera de los dos casos, se lo digo a todos los concejales, quienes van a salir perjudicados son los ciudadanos de Ourense. Por eso, miren, yo lo que le pedimos hoy desde el Grupo Municipal del Partido Popular es que restablezcan de inmediato las líneas anteriores. Las legales, las vigentes y las que garantizan la continuidad de la adjudicación y le dan seguridad jurídica. Que vuelvan ustedes a la legalidad. Esto no es, el Concello de Ourense no es su cortijo particular. Y estamos hablando de un tema muy serio. Lo dijo antes de empezar el debate de la moción. Y una vez adjudicado el contrato, yo lo que les pido es diálogo real. Diálogo real con las asociaciones de vecinos. Diálogo real con los vecinos, con el comercio, con los conductores y con el resto de grupos municipales. Que estamos aquí y no estamos para adornar. Estamos para ayudar a todo lo que sea construir esta ciudad. Miren, planificar una ciudad no es imponer. Y planificar una ciudad es escuchar a quien vive en ella. Reitero, restablezcan de inmediato las líneas anteriores, vuelvan a las líneas legales y a la legalidad para garantizar la continuidad de la adjudicación de este contrato. Nada más y muchas gracias. Pues si antes me quedé alucinado con Seara, ahora con una diputada parlamentaria en Santiago, Virgen Santa, ¿cómo las escogen? Bueno, Partido Socialista, es Alba del Partido Socialista, cuando quieras. Un segundo, va a hablar, por favor, Ana Méndez. Sí. Que pregaríalle que retirara o que acaba de dicir porque paréceme unha falta de respeto á nosa compañeira. Gracias. No hay nada que retirar y no es ninguna falta de respeto. Es una opinión política de decir, válgame Dios, cómo escoge el Partido Popular a sus diputadas o diputados. ¿Dónde está la falta de respeto? ¿Qué digo? ¿Que es la más inteligente que me encontré en mi vida a nivel político? ¿Quiere que diga eso? Si quiere lo digo. Noelia, jamás vi a nadie como tú, en serio. Ya está dicho, ya está. Tómalo por una retirada eso. En mi vida había alguien tan brillante en unha intervención plenaria. Por favor, Alba, cuando quieras. Vale. Bo día a todos e a todas. Miren, é curioso porque hoxe debatemos dúas mocións conxuntamente, unha do Partido Popular e outra do Bloque Nacionalista Galego, que veñen a dicir basicamente que hai que mellorar o transporte urbano. Vale, ben. Calquera que collese un bus en Ourense nas últimas semanas sabe que para isto non fai falta unha moción, fai falta un milagro. Pero imos por partes. Seguindo o meu estilo, porque ademais creo que anunciar o que imos votar deixa máis claro logo a exposición, o Grupo Municipal Socialista vai a votar a favor destas ambas propostas porque compartimos a preocupación, pero o que non compartimos tanto é a oportunidade nin a memoria selectiva. Porque isto non comezou onte, señores e señoras. Nós xa fixemos esta reunión cos veciños antes de que entrasen en funcionamento as novas liñas, cando aínda había tempo de evitar o que todo o mundo vía vir, desto do que falan, un cambio improvisado, mal planificado, atropellado, sen informes técnicos, sen consultar ni con veciños, ni con conductores, nin con ninguén. Nós convocamos as asociacións, recollemos queixas e presentamos un dosier con propostas técnicas. Entregámolo ao goberno e fixémolo antes de que a nova rede botase a andar. E desde ese día levamos atendendo persoalmente aos veciños, recibindo chamadas, recibíndoos persoalmente na oficina, recibindo mensaxes nas redes sociais. Todos os días recibimos mensaxes nas redes sociais relativas aos autobuses. E cando aínda se podía evitar o que a todas luces ía acontecer, as que estivemos ao pé do cañón fomos nós, e para variar, deixáronnos solas. Poden chamarlle prudencia ou poden chamarlle cobardía, porque quedaron mirando a velas vir, porque neste concello, como nunca se sabe o que pode pasar, non vai a ser que contra todo pronóstico a Jácome saíralle ben o tema dos autobuses e non querían pillar os dedos. Bueno, lexítimo, pero non é o noso estilo. Claro que imos apoiar calquera proposta que busque solucións, pero non imos deixar pasar que mentras uns tentábamos evitar o problema, outros quedaron mirando. E agora veñen con mocións escaparate, seguramente froito da presión mediática, cando o dano xa está feito. Miren, creo que en Ourense vivimos un experimento sociolóxico único. Temos un goberno municipal que entende o transporte público como un xogo do SimCity. O problema non son só as liñas, o problema é a calidade do servizo. A xente espera o autobús sen saber se pasa, se non pasa, sen pantallas informativas, sen xeolocalización, sen un portal con horarios claros ou de incidencias, porque ese PDF que teñen nos QRs ou ese apartado na web, eu que son nativa digital, cóstame entendelo, é de todo menos intuitivo. Polo tanto, esperar o autobús en Ourense é literalmente esperar a cegas. E os buses, bueno, calquera que subise a un, especialmente dos novos, por lo que sea, se caen a cachos, sen climatización, sen accesibilidade adecuada. O tema das rampas é unha lotería, poden saír ou non saír, automáticas ou manual, depende do autobús. Isto non é nin digno de Ourense, nin de ningunha cidade, se me apuras. O transporte público non pode ser o xoguete do alcalde nin o laboratorio de probas de ninguén. O transporte público é esencial e así debe tratarse. Así que votaremos a favor, obviamente, pero non porque creamos que estas mocións van a arranxar o problema mañá, senón porque aínda que cheguen tarde, serven para lembrar o que levamos meses dicindo, que sen planificación, sen información e sen respeto á cidadanía, non hai mobilidade posible. Non votaríamos en contra de mellorar este servizo nin de mellorar calquera outro, pero tampouco imos facer como se isto fose un avance, porque non o é. O que se está a facer é xogar coa mobilidade da xente, coa súa rutina, co seu tempo, coa súa paciencia e tamén coa paciencia de todos. Non se trata de cambiar tal liña ou tal parada. Ourense non necesita outro mapa, necesita outro modelo. Xa non é un problema de transporte, é un problema de método, do método Jácome, concretamente. Por outra banda, preguntaba yo ao señor alcalde ao compañeiro do BNG que de onde sacaba os datos dos transbordos. E eu quero preguntarlle a el tamén. Vanaglóriase da puntualidade dos autobuses, máis do 90% da puntualidade nos autobuses, di que saca esos datos da empresa. Bueno, podería ensinalos ou publicalos, porque, claro, estamos acostumados a que os datos que dá vostede en Twitter sexan pura propaganda. Ninguén sabe en que condicións está funcionando o servizo, nin a concelleira nin o alcalde tampouco. A realidade é moi sinxela. Antes a xente tiña unha liña directa ao centro da cidade, que é onde a xente quere ir. E agora, pois efectivamente, teñen que facer transbordos, esperar media hora ou camiñar. Ademais, o bus pode vir petado de xente e podes montar ou non montar e quedas alí esperando. E, mentres tanto, o goberno di que moderniza o servizo. Bueno, modernizar o servizo sería que a xente poida chegar aos centros de saúde, ao CHU, ao traballo, ao instituto, sen ter que desesperarse. A xente dos barrios non queremos ir a facer convivencias veciñais con outros barrios. A xente do 21 non quere ir a visitar os da Cuña, nin a xente da Ponte quere ir a ver que tal está a xente de Seixalbo. Que imos facer cos outros barrios magostos? Pero claro, as liñas son tangenciais. Bueno, este modelo de liñas está afastando a cidadanía do transporte público, porque cando o bus non funciona, a xente colle o coche. E se todo o mundo colle o coche, Ourense colapsa e ademais non hai onde aparcar nin de casualidade. É así de simple. E, mentras tanto, pois os barrios van quedando desconectados, os maiores illados e os mozos sen alternativas. Falamos dunha cidade relativamente pequena que debería ter un servizo áxil, directo e coordinado. E logo, cando a xente se queixa, o alcalde di que é unha minoría ruidosa e que non entenden o modelo, que las líneas son tangenciales. Non, señor Jácome. Diametrales. Diametrales. Entendémolo perfectamente, o que non entendemos é a súa cabeza. Moitas gracias. Muy bien. Yo es que ya digo, aluciné con el señor Seara, aluciné con Noelia y ahora está con otra señora de aquí que no sabe lo que es una línea diametral. O sea, critica una línea diametral de que qué tiene que ver los de Palmés con los de La Cuña. Oye, cógete el metro de Madrid y empieza a ver las puntas del metro. Y yo te podría hacer lo mismo. ¿Qué tiene que ver esta punta con la otra? Se llaman líneas diametrales, existen en todos los transportes del mundo, Dios mío. Es más, existen en las líneas antiguas, existían siempre, que es la que pedía restablecer Noelia. En el mapa antiguo estaba conectada, atravesada toda la ciudad. Un ejemplo, Rairo con Oviso. Y según tu razonamiento, Alba, ¿qué tienen que ver los de Rairo con Oviso? Pues son líneas diametrales, existen en todo el mundo. O sea, ¿cómo se puede ser tan inepta de venir aquí a criticar una línea diametral actual y no las que había antes ni las que existen en todo el mundo? Empezando por el mapa de Madrid, por el mapa de Barcelona, por el mapa de París. Cualquier mapa conecta dos puntas que por sí solas casi nadie va de una punta a otra. Es que es increíble que se critique eso. O sea, fíjese el nivel que tenemos, un nivel de primero de EGB. Que ahora chámanlle primeiro de ESO. No, es así, primero no, primero de ESO no, primero de primaria. Primeiro de primaria. Primeiro de ESO, que é séptimo de EGB, verdad? Bueno, pues por favor, ahora... No, tiene que hablar ahora Democracia Ourensana. Tiene que hablar nuestra concelleira, que es Ana, que son 8 minutos. Un segundo, por favor. Entonces, Ana, cuando quieras. Hola, muy buenos días a todos. Bueno, primero de nada quería darle enhorabuena a Olalla Meiriño, bienvenida, vale? Y nada, ahora voy a intentar responder a todas las falsedades y todos los argumentos que están ustedes dando aquí, a ver si me da tiempo, porque me parece a mí que es imposible. Pero bueno, en primer momento, en la exposición el BNG nos comenta que que sempre hubo unha falta de diálogo co tecido social. Precisamente, llevamos años escuchando ese tecido social y por eso nos hemos dado cuenta de que había unas deficiencias en las líneas, ¿vale? Hemos sido los únicos que desde que estamos aquí hemos intentado modificar esas líneas que han estado basadas en parches en las últimas décadas y nosotros hemos tenido la valentía de venir aquí y transformarlas, a pesar de que sabíamos que iba a conllevar un pouco de revuelo, que iba a tener cierta molestia entre los viajeros, pero nosotros hemos sido los únicos que hemos tenido el valor de hacerlo. Siendo conscientes de esos problemas, hemos abordado un problema desde este gobierno municipal. Esta decisión ha supuesto una notable mejora en el servicio. No ha sido un capricho de este gobierno, ¿vale? Ha sido una respuesta a esa escucha. A esa escucha que también comentaba Noelia, que no escuchamos los ciudadanos, nos pide informes técnicos. ¿Qué mejor informe técnico que escuchar a la ciudadanía, saber que había unas deficiencias, efectivamente, saber que había unas deficiencias y solucionarlas? Pero bueno, es su punto de vista. Usted nos comenta en la moción que dice que con rotundidad que esto es un absoluto fracaso. Señor Seara, nos comenta que es un rotundo fracaso. No sé en qué se basa, sinceramente, yo creo que es una opinión totalmente subjetiva, malintencionada. Sí, ahora hablamos de esas firmas. Una opinión totalmente malintencionada y es un juicio de valor por su parte, ¿vale? Mientras nosotros estábamos en la Semana de la Movilidad informando a los usuarios, con personal en paradas, dando información día a día, mañana y tarde, ustedes estaban al mismo tiempo al otro lado, con unos chalecos maravillosos, amarillos, recogiendo esas firmas, el primer, segundo día de la puesta en marcha de este plan. Hay que dar un tiempo, siempre dijimos que hay que dar un periodo de adaptación. Dígame usted que no es malintencionado esos mismos días estar implicando a la gente, estar diciéndole que las líneas son malas, que va a funcionar fatal. El mismo día, dice usted, teníamos una actitud crítica y de prudencia. ¿Qué prudencia, señor Seara? ¿Qué prudencia? Si desde antes de saber incluso en las xuntas de área las nuevas líneas ya estaban diciendo que eran horribles. Explíquemelo, porque no lo entiendo, la verdad. Nada, es un poco injusto lo que estaba comentando, calificar de fracaso cuando llevamos un mes y medio. Toda implantación como la que hemos llevado nosotros a cabo lleva un proceso, ¿vale? Es cierto que ese proceso hay que verlo en tiempo real. Las líneas se han puesto en marcha, se han hecho pequeñas modificaciones, dos modificaciones. Siguen diciendo ustedes que a día de hoy seguimos haciendo cambios. En absoluto. Se implantaron el día 16 de septiembre, se hicieron dos modificaciones posteriores las siguientes semanas consecutivas y ahora mismo las líneas siguen como estaban. ¿Vale? Dos modificaciones. Nos comenta tamén, a día de hoxe temos información veraz de cal é o resultado desta modificación. Me gustaría saber qué tipo de informes tiene usted, porque yo... Vale, pues ahora nos lo explica en el segundo turno, porque yo como concejala de transporte, los informes que tengo son directamente de la concesionaria, de Avanza. En esos informes, hace poco me han dado los resultados de los viajeros en el último mes de octubre, que comparados con el mes de octubre del año pasado, no han presentado variaciones significativas en los usuarios. Algo que en otras ciudades donde se han llevado a cabo los mismos, algo que en otras ciudades que se ha llevado a cabo las mismas modificaciones han supuesto una bajada del 5 o 10%, o aquí en Orense no han descendido los usuarios. Eso creo que tiene algo que decir de las líneas. La gente sigue utilizando las líneas. La semana de la movilidad puede ser que la gente, por curiosidad, por querer saber cómo son las nuevas líneas, hubiera subido porque era gratuito. Pero durante todo el mes de agosto, los usuarios que usan las líneas ya están pagando. Ya es porque les hace el servicio, no es por vicio. ¿Vale? Me gustaría dejarlo claro. Vale, nada. Me hablan de varias zonas en concreto, tanto el Partido Popular como el BNG. Zona del Couto, por ejemplo, ustedes lo exponen en su moción. Se ha dicho por activa y por pasiva que la zona del Couto va a tener el servicio que se merece, pero que no se merece desde de aquí a un año para atrás, sino que se merece desde hace muchos años. Ustedes, todos, toda la oposición ha estado aquí donde estamos nosotros. El Couto tenía un servicio nefasto y nunca les han dado servicio. ¿Quién está escuchando a los ciudadanos? Dígamelo, porque ustedes ahora hablan mucho que nosotros podemos hacer, pero ustedes no lo hicieron cuando pudieron. ¿Vale? Y evidentemente también me gustaría decir, como ha dicho bien el señor alcalde en muchas ocasiones, el Couto ahora mismo está con una gran reforma, una gran obra que se está haciendo desde el Departamento de Infraestructuras, invirtiendo mucho dinero que ha decidido este gobierno, y por eso el tráfico, pues ahora mismo no se pueden implantar esas nuevas líneas, pero ya se ha dicho que en febrero, marzo del año que viene se implantarán y el Couto tendrá el servicio que se merece. ¿Vale? Nada, nombran también ustedes, ambos partidos, el tema de los conductores. Bueno, pues yo desde aquí quiero simplemente agradecer a los conductores la paciencia que han tenido, el servicio que le han dado a los usuarios, el trabajo en este periodo de transición. Evidentemente, han hecho una gran labor. Los usuarios, todo cambio crea molestias, directamente entiendo que puedan dirigirlas a los conductores y ellos han sabido llevar la situación, pero también quiero dejar constancia de que estos conductores, y yo he hablado con ellos también, porque no solo ustedes hablan con la gente, vale, estos días he estado día a día, he hecho líneas enteras, he estado en paradas horas tomando anotaciones, he estado hablando con conductores y con usuarios, vale, y con estos conductores también he hablado. Ellos, anterior a la implantación de las nuevas líneas, estaban sometidos en su jornada laboral a un estrés tremendo, porque los horarios de las líneas estaban muy ajustados y no daban hecho su servicio, evidentemente. No, pero estaban así porque estas van las líneas obsoletas y venían, era herencia suya. Era herencia suya. Los parches que han estado haciendo durante los últimos años provocaron eso los conductores. Ahora se preocupan por ellos. Ahora tienen un margen al final de cada servicio que les pueden descansar, pueden ir al servicio incluso y pueden tomar y pueden recuperar tiempos de atrasos. Nunca tuvieron eso, señor Seara. No me venga ahora a mí a decir que se preocupan ustedes por los conductores. Se acabó. Hable usted en su siguiente turno, ya me hace la réplica. A ver, ¿qué más? Nada, simplemente comentar, bueno, voy a decir algunos puntos que han comentado ustedes. Hizo hincapié en la línea 13. La línea 13 me hace mucha gracia, porque yo conozco bien esa zona, hay gente más aquí que conoce esa zona. La zona de Barrocanes reclamó por activa y por pasiva que se conectara con el centro de salud, que ustedes dicen que conectemos con los centros de salud, y por eso la línea 13 hace ese trayecto, para poder conectar una barriada joven de aquí de Orense, si no me equivoco, de las más jóvenes, con más juventud, con el Instituto de la Laboral y con el centro de salud. Hace un servicio increíble. Y usted me dice, me acaba de decir hoy, que nadie lo utiliza. Hay que tener... Usted se subió en la línea 13. A las 8 de la mañana, como hice yo, en parada, subiendo 14 niños de esa urbanización, 14, 40, perdón, que conté 40 y tengo fotos, ¿eh? De la implantación de las líneas, se dijo aquí que estaban llegando tarde, alguien lo dijo por internet. Y fui yo en esa línea y todos los niños dándome las gracias. A las 8:15, 8:20 estaban en la parada de la laboral, 10 minutos para entrar. ¿En qué momento se dio ese servicio aquí? Y como digo de esos institutos, Noelia también hizo hincapié de que estudiantes estaban llegando tarde. Me gustaría que me dijera cuáles son los estudiantes que están llegando tarde. A día de hoy, ¿en qué colegios y en qué institutos están llegando tarde? ¿Vale? Pero bueno, nada, yo es que ya está todo dicho. Simplemente que mientras nosotros estábamos informando, ustedes están desinformando, los intereses que ustedes anteponen, en vez de ayudar a la ciudadanía, es todo lo contrario. Es todo lo contrario, liarlos más. A esa gente mayor que ustedes tanto defienden, la estuvieron liando todas estas semanas, y todo con fines electoralistas. Porque ustedes, como bien dice el alcalde siempre, cuanto peor, mejor para ustedes. Pero, por desgracia, no les va a salir bien y en unos meses se van a dar cuenta ustedes. ¿Vale? Ya está, no queda. Gracias, Ana. La verdad que me quedo con una frase que ha dicho Ana, que dice: ustedes llevan todo el rato reclamando que hay que conectar con los centros de salud. Y para uno que conectamos, que ustedes no tenían conectado ninguno, para uno que conectamos con el centro de salud de Barrocanes es el que más críticas tiene. O sea, la línea 13 es una línea diametral. Y me hace gracia porque todavía recuerdo Bueno, todavía recuerdo. No me sale de la cabeza, perdón, la crítica que acaba de hacer Alba del PSOE diciendo: pero ¿cómo se conecta, por Dios? ¿Cómo se puede conectar a los de Palmés con los de La Cuña? ¿Qué pintan los de La Cuña con Palmés con La Cuña? O sea, es alucinante. Es como decir, Reza Ceboliño, que es un clásico, y la línea funciona bien, la de Reza Ceboliño, ¿qué pintan los de Reza con Ceboliño? Pero me acabo de meter en el metro de Madrid, por ponerme en el metro de Madrid, que es el ejemplo. Miramos aquí la línea 9, Mirasierra, empieza en Mirasierra, que yo de Madrid no conozco nada. Mirasierra, Paco de Lucía, y va esta línea a dar, xa lle digo, de Madrid non conozco nada, hasta la Póveda o Arganda del Rey. Podríamos decir, pero ¿quién hizo eso? ¿Pero quién diseñó esto, Alba? ¿Quién diseñó esto? ¿Cómo se puede conectar Arganda del Rey con Paco de Lucía? ¿Pero quién fue el inepto que hizo esto, Dios mío? Pues según Alba, que a ver quién diseñó el mapa de Madrid. Porque ¿cómo conectas dos pueblos que no tienen nada que ver? Fíjense el nivel de esta persona, por Dios, del PSOE, ¿no? Bueno, como ustedes saben, estos son dos mociones que fundimos en una, <coughs> y aparte, como no ha habido debate en el tema de la depuradora, del tema de Barbadás, pues nos podemos extender porque vamos bien de tiempo y vamos a acabar antes de las 2. Total, que yo tenía pensado argumentar aquí sobre los autobuses cuál es mi teoría, pero me tengo que dedicar ahora, y lo voy a dejar ya ahora, iba a hablar solo en el segundo turno, pero vuelvo ahora para rebatirles lo que han dicho, porque al final me voy a tener que rebatirles a ustedes más que exponer lo que yo, la idea que tenía de transmitirles de los autobuses, ¿no? Entonces voy a empezar a rebatir nada más. Señor de Seara del BNG, usted dice que a xente se achegou a nós. No, os pusisteis unos chalecos como si fuerais policías, os fuisteis por todas as paradas, colocasteis unha mesa de forma ilegal que teníais que haber pedido permiso para poner mobiliario en la vía, en las vías, tenéis que pedir permiso, no lo pedisteis, así que de forma ilegal os fuisteis con unos chalecos, ¿vale? Como si fuerais de tráfico, y poniendo unas mesas en la vía pública que no se puede, y fuisteis vosotros a decir a la gente, vide aquí. Nadie se achegou a vosotros, vale? Bien, dices que son 700 firmas, mira, non dices que son 700, 800 firmas? Ben, ben pouquiñas son, e che digo por qué. Mira, cuando nosotros hicimos este diseño de líneas, sabíamos lo que iba a pasar. Entendemos que es un sistema de líneas que es mejor que el anterior, pero a un grupo de gente le ha perjudicado. ¿Por qué? Hombre, pues por un poco por lo que decía Alba, no por tu razón, sino por si tú tienes una línea que nosotros entendemos que se debería quitar, hay gente a la que sí que le iba de maravilla ir de tal punto a tal punto. Por ejemplo, la línea 18. La línea 18 ahora va al hospital, que es la línea de la Milagrosa. Va al hospital más rápido que antes para toda la gente de la Milagrosa, porque va por Peña Trevinca, que es por de cuando tú vas en la zona de San Francisco, muchas veces para ir al hospital, desde allí te metes por Peña Trevinca. Antes tenía que venir a dar la vuelta por todo Orense al hospital. Entonces, la gente de la Milagrosa que quiere ir al hospital ahora va mucho más rápido, porque va por Peña Trevinca. Y si quiere ir al centro, le lleva lo mismo ir al centro, porque también va hasta el centro. Pero antes iba a dar toda la vuelta e iba por el Posivo, por la calle Coruña y tal. Entonces, ¿qué ocurre? Nos dice una señora, oiga, me habéis... Bueno, no dijo me habéis jodido, pero bueno, me habéis fastidiado bien. La gente mayor no suele decir me habéis jodido, pero bueno, en la mente yo tenía eso porque es como tienes el subliminalmente. Bueno, dice, me habéis fastidiado porque yo iba siempre desde la Milagrosa a ver a una tía mía que vive en la calle Coruña y me habéis fastidiado. Claro, cuando tú cambias líneas que no están bien diseñadas, hay gente a la que le iba de maravilla esas líneas. por sus circunstancias personales. Gente, por ejemplo, que nos dice, oiga, que de Covadonga ahora, los de Covadonga ya no van a Valenzá. Antes iban, ahora ya no va. Entonces nos dice la gente, oye, nos habéis jodido, porque yo iba a la Valenzuela, claro, pero no es una conexión de alta capacidad. Perdona, de alta capacidad, es una conexión de baja capacidad y no los podemos justificar. Como la gente que me dice, por ejemplo, en la calle Ribeirinho, oiga, la calle Ribeirinho antes estaba conectada con la residencia, ahora no. Claro, porque entendemos que la calle Ribeirinho y residencia es una conexión de baja capacidad y no la podemos mantener. Si la podemos prescindir por cambiar por otra, la tenemos que cambiar porque buscamos el bien general. Entonces, ¿qué ocurre? Sabemos que de esos 15.000 usuarios que hay de bus, 15.000 usuarios más o menos en la ciudad, 15.000, 14.000, 13.000, la gran mayoría no utiliza el bus, por desgracia. Pero de esa gente, obviamente, un 10% está peor que antes, porque le iba de maravilla por circunstancias las antiguas líneas. Esa gente se va a enfadar, esa gente va a protestar, esa gente a lo mejor no nos va a votar, porque las has fastidiado. Oye, pero sabíamos que son un 10%, tú traes menos ahí del 10% de los usuarios, del 10%, y mucha gente que te firmó no son usuarios de autobús. Porque los que más opinan en los temas de autobuses es gente que no utiliza el bus. Lo hemos visto, una persona me estaba ahí rayando, bla, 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 y cuando le decimos, ¿tú qué línea usas? Ay, no, yo voy en coche. O sea, de esos, así, ¿no? Bueno, eso por un lado. Bien, el tema de la puntualidad y continuidad. A mí me resulta muy difícil hablar con alguien que miente. Mira, Seara, lo que te dicen los conductores es mentira. Los conductores están con nosotros. Los conductores están con el alcalde, están con el grupo de gobierno, excepto el de la CIGA del BNG, claro, el que está en el sindicato, que es conductor, que es de la CIGA del BNG, está contigo y entonces habla por boca de los conductores. Mentira, mentira, los conductores están con nosotros. Bien, en las anteriores líneas no había tiempos de holgura, estaban diseñados sin tiempos de holgura. Y te voy a contar, por ejemplo, un ejemplo. El tema de la conexión desde Santa Cruz de Arrabaldo, hasta el Cumial, ya existía esa línea. La línea 3 en trayecto ya existía. Y antes tenía Una hora de margen para hacerlo, una hora. Ahora tiene una hora y cuarto, 15 minutos más. Antes nunca era puntual, los tíos tenían que ir a toda leche, no tenían descanso, y ahora siempre llegan con margen y descansa. Bueno, pues como esa línea han sido todas, amigo. Por ejemplo, la línea que tenemos de Covadonga, la línea que teníamos antes para llegar de la zona de Covadonga, ahora no llega exactamente a Covadonga porque va por Cudeiro, pero llega a prácticamente lo mismo. Bueno, pues esa línea, que es de Covadonga a Valenzá, tenía 40 minutos, pero tenía que ir a dar la vuelta a detrás de la Valenzana. Ahora tiene 45 de margen y no tiene que ir a dar la vuelta a la Valenzana rotonda, con lo cual ahora tiene más margen. Entonces mi pregunta es, como esa línea todas, ¿cómo me puedes decir que ahora están mal de tiempos y antes bien? Si lo que ocurrió en la línea 7 y en la línea 1 lo hemos extendido a todas. Todas las líneas actuales tienen unos tiempos de holgura que antes no tenían. Se llaman tiempos de holgura, que ellos le llaman, ¿cómo le llaman? Regulaciones. Técnicamente se llaman regulaciones, que es un pequeño margen para absorber. Entonces, ¿qué ocurre? Cuando hay mucho atasco, puedes llegar un minuto, dos, tres o cuatro tarde, pero como tienes mucho margen de holgura, lo recuperas después. Por eso ahora las líneas suelen salir en punto casi todas. Entonces, aquí tengo un informe que les voy a hacer llegar. Por favor, Toño, se lo puedes entregar, de la empresa a los tres partidos. Y este informe es de la empresa Avanza, y nos dice qué está pasando con estas líneas. Y nos dice que la impuntualidad, por eso te digo, ahora hemos puesto tiempos de regulación. Antes no había tiempos de regulación. Te voy a poner otro ejemplo. Mira, la línea de Palmés. La línea de Palmés estaba llegando siempre con 10 minutos de retraso. Y ahora siempre va puntual. Y como la línea de Palmés, todas. Eso no quita de que haya retraso. Retraso siempre va a haber. Entonces, bueno, por favor, señor Seara. Este informe de Avanza dice lo siguiente. Se ha reducido la impuntualidad, la señal de puntualidad en un 92%. Bueno, esto de Avanza, si lo queréis, no, si lo queréis sellado y firmado, os lo entregamos en la próxima junta de ARA, hombre. Lo acabamos de imprimir del mail, pero si no lo queréis, os lo entregamos sellado y firmado, por Dios. Vale, bueno. Resulta que las incidencias por impuntualidad se han reducido un 92%. ¿Qué significa eso, que se han reducido un 92%? Hombre, pues más o menos que antes de cada 10, ahora hay una. De cada 10 incidencias por impuntualidad, ahora hay una. Entonces, ¿qué me estás contando aquí estas trolas? Yo creo que el debate ya podía haber acabado aquí. Solo con esto ya debería haber acabado. Unas líneas que ahora son casi siempre puntuales, salir puntual, luego nunca sabes qué va a pasar, pero bueno, es que sales puntuales, y antes era de cada retraso de ahora, antes se multiplicaba por 9 o por 10, ¿vale? Usted me ha hablado de los trasbordos. Los trasbordos, me dice, claro, es que ahora el señor Jácome presume que no hay desplome de viajeros, que casi todos los sitios cuando cambias líneas hay desplome de viajeros, ¿vale? Y en Orense no hubo desplome de viajeros. Y dicen, claro, no hay desplome de viajeros porque cuenta que han aumentado los trasbordos y cuentan como viajeros. No, los trasbordos han pasado de 7,7% a 6,8%. Han bajado un 13% más o menos. Concretamente de un 7,77 a un 6,68. Oiga, usted no tiene ningún criterio. O sea, no cuando habla, ¿en qué se basa? Los trasbordos han bajado de un 7,77 a un 6,68, es decir, ahora la gente hace menos trasbordos que antes. ¿Por qué? Porque las líneas están mejor conectadas, porque si no la gente haría más trasbordos. O sea que tenemos más puntualidad y menos trasbordos. Y resulta que somos la única ciudad de España que después de haber hecho un cambio de líneas no ha tenido un desplome, porque lo han tenido en Hamburgo, lo han tenido en Copenhague, lo han tenido en San Sebastián, lo han tenido en Vitoria, lo han tenido en Madrid, en Barcelona, perdón, San Sebastián no, lo han tenido en Nantes. Desplomes del 8, 10 y 15%, y luego los recuperan con el tiempo, cuando se ve que son buenas líneas, porque hay un choque inicial de adaptación fuerte. Ya dijimos aquí que la campaña de comunicación fue mala, la delegamos, no la hicimos nosotros. Es que no la hicimos nosotros, que si la hacemos nosotros la comunicación, sabe usted que en la comunicación no íbamos a fallar, que es nuestro fuerte. Bueno, pues resulta que es un éxito sin precedentes que se haga un cambio de línea radical sin haber desplomes. Y entonces ustedes realmente no sé qué quieren. Claro, las líneas anteriores me decía Noelia, me decía, oiga, ustedes tienen un aval técnico. Noelia, ¿y a las líneas que quieres volver, qué aval técnico se hizo? ¿Qué informe técnico se hizo? Porque era un cluje de remiendos constantes. Era un cluje de remiendos constantes. Bueno, seguimos con esto de las mentiras. El tema 13 de la gincana. Ustedes hablan de la línea 13. Mira, la línea 13 es lo que le expliqué a él, señor. La línea de Palmés, para que ustedes vean cómo lo de Palmés, le explico todo y no voy a seguir, porque si no, no nos da tiempo. La línea 13 es la línea que conecta Palmés con el centro y antes iba a la residencia La Cuña. Bien, esa línea, que es la línea 13, fíjese usted si es un troleiro, la línea 13 tenía para hacerlo en una hora. Y era imposible hacerlo en una hora, con lo cual siempre iban con la lengua fuera y llegando con retrasos. Ahora se le dio margen para que llegara en una hora, con lo cual ya ahí ya hay una ganancia tremenda, porque antes ahora es puntual y antes no era puntual. Bien, ¿qué ocurrió con la línea 13? La línea 13 no está hecha para que desde Barrocanes, para que desde La Cuña vengas al centro. La línea 13 está hecha para que tú te vayas al centro, los de Palmés, los de Vilar das Tres y los de Eiroás y toda esa zona, que vengan al centro y si quieren pueden ir a la residencia, que es la leche. Es decir, que puedas ir a la residencia, al centro de Orense, cada hora es algo que en Palmés no tenían. Cuando digo Palmés, digo toda esa zona. Pero además, como no molesta a nadie, hicimos lo que es la línea diametral. Es decir, ya que llega hasta la residencia, oiga, perdone usted, usted se baja en la residencia. Utilizamos esa línea metiéndole un bus más para aprovechar que los de Barrocanes puedan ir al centro de salud. Porque así, ¿qué hacemos con esto? Que los de San Francisco puedan ir a la residencia o que puedan ir al centro de salud. Entonces, esto no está hecho para que una persona de Palmés vaya a bailar por Barrocanes. ¿Por qué? Porque esa persona se baja en la residencia. Y luego, para volver pa aquí, la persona de Palmés está en la residencia y viene directo. Viene directo, con lo cual, los de La Cuña no está hecho para que utilicen el 13. Los de La Cuña tienen el bus 3 y 4 que pasa cada media hora. ¿Entiendes? El bus 13 no es para los de La Cuña al centro. El bus 13 es para que los de La Cuña vayan a la residencia, si quieren, y para que vuelvan los de la Universidad Laboral a Barrocanes, y luego en la residencia recogemos a todos para ir al centro y a Palmés. No está hecho para lo que usted dice, o sea, que no sea malévolo, porque no va a engañar a nadie con eso. Bien, respecto del polvorín, lo mismo, nos han pedido precisamente, usted está pidiendo ahora que hay que conectar a gente, cuando resulta que los del polvorín ahí viene una nueva urbanización, le metemos autobús a la nueva urbanización donde está la cafetería Auriga, le metemos autobús, todavía no tiene gente porque la gente tarda en usar el bus, y usted critica que casi no va nadie. Coño, le estamos haciendo llegar un bus donde no había. Antes ha dicho usted que una persona justifica una línea, mentira. Una persona no justifica una línea, para nada. Tiene que haber una rentabilidad social. Por eso hemos modificado muchas líneas, señor. Por eso hemos modificado estas líneas. En la del polvorín tiene que subir gente. Y si no sube gente, la vamos a cancelar. Obviamente. Le voy a poner otro dato, la línea 8. En la línea 8, para que usted haga caso, lo que es hacerle caso a la gente. La línea 8 es la que va en la Milagrosa al hospital y al centro. Pero empezó a protestar la gente. Y nos decían que por favor, que los de la Milagrosa, que no pararan en el Parque San Lázaro, que llegara hasta la Alameda por lo menos, porque querían ir o a la Plaza de Abastos o al Ayuntamiento. ¿Vale? Entonces fue tanta la protesta de alguna gente que accedimos. Pero antes teníamos un tiempo de duración muy bueno, porque teníamos 5 minutos 10 de margen, y ahora va un poco justo. Es mucho más puntual que el 18 antes, ¿eh? Pero a veces va justo, a veces llega 2 minutos tarde el número 8. ¿Pero por qué lo hacemos? Porque nos dijeron que fuéramos del Parque San Lázaro hasta la Alameda. Vale, hemos accedido. Yo creo que no se debía ir. Creo que el autobús debía ir a la residencia y después al centro, al Parque de San Lázaro. Y no tener que venir hasta aquí, hasta la Alameda, porque pierde un tiempo precioso que hace que a veces llegue un minuto o dos tarde. Pero todo el mundo dijo, en la Milagrosa, por favor, todo el mundo no, mucha gente, que tiene que ir hasta la Alameda. Es el número 8. Por favor, ustedes son testigos. Miren cuánta gente va. No va prácticamente nadie. No se le puede hacer caso a toda la gente que habla, porque la gente habla sin después que sus acciones las acompañen. Quieren tener la opción de ir a la Alameda por si alguna vez van, pero luego nunca van. Es decir, la gran mayoría no va. Entonces yo me pregunto, coño, habrá que cancelarlo dentro de poco para que paren el parque y entonces siempre sea puntual. Porque ese tiempo que siempre vamos con la lengua fuera en el número 8 para cumplir, no compensa para una persona o dos que van al día. Pues como este ejemplo va todo. El centro de salud. Ustedes hicieron aquí una moción pidiendo que el centro de salud, que había que ir hasta el centro de salud, el número 13, que por favor fuera al centro de salud del Puente. Hablé con los del Palmés, ¿sabe lo que me dijeron? Ni de coñas. ¿Por qué? Porque perdemos 4 minutos. La gran mayoría no quiere. Y te voy a decir por qué. La gente es muy egoísta, todos somos egoístas. Muchas veces por propia naturaleza, van los genes humanos. Entonces, lo que vosotros decís que a veces hay que dar rodeos para dar servicio, los de Palmés no quieren que vaya por Regualde, porque no quieren perder 5 minutos, pero los de Regualde sí que quieren que vaya por Regualde. Entonces, usted, ¿qué decisión toman ustedes? Los de Palmés no quieren perder 5 minutos con que el bus se desvíe a Regualde, pero los de Regualde quieren que vaya por Regualde. Pues eso es una decisión política, no es una decisión técnica. Es una decisión política saber si compensa o no ir a Regualde. Pero lo que le quiero decir es que los de Palmés, que muchas veces dicen, oiga, no nos dejen aislados a los de Palmés, pónganos autobús, por favor, se lo pedimos. Ellos no quieren darle eso a los de Regualde. ¿Sabe? Esto me recuerda muchas veces, cuando digo lo del egoísmo del ser humano, Ustedes saben lo que es la cadena evolutiva. Pues en lo que es el egoísmo humano y en movilidad hay una cadena que se ve lo que es el egoísmo humano. El camión abusa del coche. Usted ve el camión, que si hay coches, si chocas te jodes tú. El coche tiene miedo del camión, pero el coche abusa de la bici. La bici tiene miedo de los coches. Dicen que los coches van como bestias, pero la bici abusa del peatón. Es la cadena evolutiva de la movilidad. Y es así. Y lo mismo ocurre con el autobús. Oiga, pónganme desvío a mí, pero no se lo pongan a aquel tío. Yo no me quiero desviarme por aquel tío, pero desvíense por mí. Me recuerda a los contenedores de basura. Todo el mundo quiere tener los contenedores de basura en el sitio perfecto. ¿Cuál es el sitio perfecto de un contenedor de basura? A 15 metros que no me esté en mi casa, que le esté en la del vecino. Es decir, que me queda 15 metros para yo llevar la basura rápida, pero si cheira algo, que le cheira al vecino. Pues es así el tema, ¿no? Perdona, dice que me estoy extendiendo. Yo no me metí en este fregado, fuisteis vosotros. Yo no metí. Bien, el tema desordenado, ya no sé cuánto tiempo llevo. Y le las líneas, Noelia, lo que dijiste es una aberración, mujer. Lo que nosotros dijimos en el pliego, a ti te gustaría que esto se anulara. Lo que dijimos nosotros en el pliego es que hay que implantar unas nuevas líneas, pero eso no quita de que tengan que ser otras si es necesario, siempre que los kilómetros no se excedan. Bien, y esto no tiene nada que ver en que en el pliego anterior nosotros cambiamos las líneas como quisiéramos, por eso las cambiamos como quisimos, estas líneas. Y después, respecto a lo demás de aquí, no me voy a meter más porque si no esto va muy pa largo, pero simplemente decir una cosa que dijisteis antes y se me fue de la cabeza cuál era, así que lo dejo para el segundo turno. Señor Seara, ahora ya sí que tenemos que afinar un poco. Eran 5 minutos, ¿no? 6, joder, qué memoria tenéis. Era para ver si colaba. No hai forma. Cuando queráis. Bueno, o seu resumo é o que deseñamos a nivel de mobilidade con respecto ao transporte público é a novena maravilla do mundo, non? Tan é así que apenas houbo modificacións desde que se implementou o día 16. Entonces, todos os cambios que se produciron a posteriori, bueno, son pecata minuta. Non, son unha autoenmenda ao que vostedes fixeron, non? E é a proba palmaria de que o que deseñaron, o que deseñou o alcalde, porque vostede, dígollo, non o tome como unha ofensa, é unha convidada de pedra en todo isto, non? Esta es la criatura de Gonzalo Pérez Jácome. Por tanto, el é o responsable desta situación, non? Fala de diálogo social, pero cando hubo diálogo social? Diálogo social veu a posteriori porque as asociacións de veciños presionaron e ameazaron con sair á rúa. Entón, bueno, foron contentando como puideron, a unhos máis, a outros menos, para intentar acalar o descontento social e a conflictividade social. Ese é o único diálogo social que entenden vostedes, non? E foron cambiando pois a feitos consumados. E máis, ameazan con que isto non vai quedar aquí, que vai haber máis modificacións, non? Eu antes falaba na primeira quenda de que esta modificación do mapa de liñas ten efectos para a mobilidade, porque ao final esas modificacións acaban creando e acaban provocando un problema estrutural a nivel de mobilidade que non existía, pero eu falaba tamén dos posibles prexuizos económicos. E quero retomar, bueno, antes esbozou a concelleira do Partido Popular unha cuestión que sí que me parece importante, non? Vostede, pola súa conta e risco, porque esta é a súa obra magna, vostede pola súa conta e risco acometeu unha serie de modificacións, xa veremos si legais ou non, en pleno proceso de licitación e, o que é máis importante, sen ter asinado o contrato coa nova concesionaria. E é certo, o prego de cláusulas técnicas e administrativas, que é a lei deste proceso, di claramente: a prestación do servicio iniciarase coa rede de rutas do transporte actual, procedéndose durante a vixencia do contrato ao cambio do novo mapa de rutas. En todo caso, a implantación da nova rede de rutas implicará unha modificación contractual prevista no prego. A pregunta é obvia, onde está o contrato? Onde está o contrato, concelleira? Coa nova concesionaria? Ao mellor está asinado, eu desde logo non o vin. Non? Pero dígame vostede onde está o contrato. Estamos en pleno proceso de licitación. Falta por abrir a oferta económica e vostede xa leva acometido numerosos cambios. Bueno, do que imos sabendo, porque transparencia cero, e aínda non subiron á plataforma do Concello, non entendo cal é a razón. Sabemos que a empresa Gavilanes, que vai en UTE con outra, é a que tivo, parece ser, mellor puntuación no tocante á valoración técnica, non? Todas estas modificacións que vostedes acometeron alteran, ao noso xuízo, xa veremos si ao xuízo de outros, a configuración do servicio licitado e, por tanto, os pregos que serviron de base para a licitación, alcalde. Sí. E que pode acontecer? Sí, pois pode acontecer, xa o iremos vendo, porque imos seguir falando de buses a non moi tardar. Até posible, alcalde, que lle propoña a este pleno mercar novos autobuses, non? Pode acontecer, non o digo, non o afirmo rotundamente, e non son adiviño, que algunhas das empresas, ben das que concurriron á licitación, como doutras que non o fixeron, pero que podan sentirse prexudicadas, acaben indo á xustiza, que esta lle dea a razón por vulnerar as reglas da licitación, o que nos colocaría nun escenario verdadeiramente preocupante. A nosa responsabilidade como oposición é fiscalizar a acción do goberno e dicirlle ás veciñas e veciños que esta chapuza, podémoslo calificar así, que vostede acaba de facer. Sí. No, es por una maldad que ha dicho usted, señor. Digo, es por la maldad que ha dicho de comprar autobuses, que a ver si cree que somos parvos. Siga hablando, anda. Siga. Digo que pode ter consecuencias para todos si a Xunta, perdón, si a Xustiza tumba este concurso, porque voltaríamos á casiña de saída, que é o peor escenario posible, cunha concesión en precario e a prezo de ouro. Porque non é certo, alcalde, que nos custe o mesmo unha concesión renovada que unha concesión en precario. Acabamos de pagar 16 millóns de euros á empresa dos autobuses por unha sentenza xudicial dos cales 2 millóns de euros. Fíxese a cantidad de cousas que vostede podería facer con 2 millóns de euros, pois 2 millóns de euros eran de xuros. Nós tivemos que pagar 2 millóns de euros de xuros. E co iso non o paga vostede, que o pagan as veciñas e veciños. Por tanto, é unha advertencia, non digo que isto vaya a acontecer, pero sí que queremos pór a venda antes da ferida neste caso. Sí, no, lo que me llama la atención es que, ¿cómo tiene valor usted hablar de intereses, de pagos, si usted votó en la última ya se marchó para no votar, pero en las anteriores votó en contra, con lo cual eso nos abocaría a ir al juzgado y multiplicar los intereses? ¿Cómo tiene valor de hablar de intereses y de facturas que tenemos que pagar y de aumentar intereses cuando usted provoca, si fuera por su voto habría más intereses? Hay que tener valor, que lo diga el PSOE, pero ustedes, el bloque, cuando traemos las facturas a pagar, ustedes votan que no, para que vaya la empresa al juzgado y genere más intereses, aparte de las costas judiciales. Y tiene valor de hablar de intereses el que vota en contra. Hay que tener valor, ¿eh? Y el que vote en contra para que no se renueve nada, que le gustaría que estuviera todo en precario, el partido del no. O sea, hay que tener valor, valor y jeta, ¿no? Y luego otra cosa, llamándole corruptos a los funcionarios. Porque en el momento que dice que este pliego lo va a ganar Gavilanes, que lo va a ganar Gavilanes, le está llamando corruptos a los funcionarios, porque quien hace los informes son los funcionarios. Es decir, el que valora la técnica para saber quién gana el autobús, lo hace un funcionario de este ayuntamiento, que entró con el PSOE y el PP, no entró con nosotros. Le estás llamando corrupto a ese funcionario, porque Gonzalo Jácome no le dice el informe, trae pa acá y cambio yo las cosas. Quien avala, quien hace los informes son los funcionarios del Ayuntamiento de Orense. Y dice que se le va a dar a dedo a Gavilanes, la empresa Gavilanes, como dijo antes con una hermosa canción que cantó, él a la voz y ella dibujando, Noelia, esto es un pleno artístico. Bueno, pues le estás llamando corrupto a los funcionarios, chico. Es que no queda otra. Le estás llamando corrupto al funcionario que firmó el informe. No, perdona, no tiene otra. No tiene otra. Y luego me llama la atención los autobuses. Enviamos, para la compra de 6 autobuses, los enviamos a un departamento de este ayuntamiento hace 10 días. Y ahora dice, dentro de pouco aparecerán coa compra de buses. No vengas diciendo que acertaste lo que te chivaron, chico, ¿vale? Porque ya hace 10 días que lo mandamos a donde tenemos que mandar. Y como el departamento ese te lo chivó. Vale? Aún no se hizo público. Entonces, ¿qué ocurre? Hace 10 días que mandamos compra de 6 autobuses más que nos hacen falta, porque obviamente en los autobuses de 40 que tenemos siempre es necesario tener 5 o 6 más. Ahora mismo tenemos 53, pero ¿qué nos gustaría? Nos gustaría jubilar poco a poco los viejos. Ahora mismo vamos sobrados, tenemos 53, pero queremos comprar 6 más, ¿vale? Sobre todo si queremos implantar la gratuidad, eso sobre todo. Y como se lo chivaron, porque lo mandamos hace 10 días, dice, dentro de pouco vendrán aquí que a compra de autobuses. ¿Pero a quen quieres engañar, tío? Bueno, venga, hombre. Bueno, vamos. Siguiente turno, por favor. No, pero me gustaría saber que vais a votar, eh. Me gustaría saber que vais a votar. No, é que eso respostoume a min a concelleira na Xunta de Área. Eu pregunteille se o concello iba a mercar autobuses. Eu non sabía absolutamente nada e ela recoñeceume que efectivamente que iban a comprar autobuses porque facían falta máis autobuses. Muy ben. Ella dice que no dijo eso, pero bueno, ella dice que no dijo eso, sí, eh. Sí. A ver si sí, lo he entendido mal. Estaban os meus compañeiros Ella dice que no, pero bueno, sí. Ella lo niega. Bueno, por favor, Noelia. Noelia del Partido Popular. Bueno, a lo mejor cambio de opinión. Bueno, no se preocupe, señor alcalde, porque acabó antes su intervención con una salida de tono. Un segundo, por favor, un segundo. Noelia, cuando quieras. Acabó antes su intervención con una salida de tono. A mí no me va a ofender nada de lo que usted pueda decirme, porque su opinión sobre mí tiene la misma solvencia que muchos de sus proyectos, o sea, ninguna, como por ejemplo la licitación de los autobuses. Yo entiendo su reacción, entiendo todo el tiempo que lleva agotado ahora para intentar convencernos de lo inconvencible, ¿no? Y entiendo que cuando uno no puede refutar los datos que le dan, lo que queda, pues es lo que hace usted, ¿no? Atacar a quien los expone. Hay un refrán que dice, no recuerdo ahora bien, si el que se pica ajos come o el que se pica ajos mastica. Nosotros no necesitamos levantar la voz. Para eso ya lo tenemos a usted. Y en su intervención habló más que nadie, que los otros tres concejales juntos, se dedicó, pues, a mezclarlo todo. Yo creo que fuimos a Bilbao, a Madrid, no sé. Pero a mezclarlo todo para no afrontar nada, para no dar ninguna respuesta. Yo fui muy directa y se lo vuelvo a preguntar. ¿Dónde están? Decía la concejala que el mejor informe técnico es la escucha a los vecinos. Hombre, a ver, es un informe, lo dijo su concejala, es un informe técnico, no es. Esto, un informe técnico que nos acaba de dar, no es, ni siquiera viene firmado. Y no queremos un informe de la empresa Avanza. Nosotros queremos los informes que hemos pedido, los informes técnicos y jurídicos que justifican que se pueden hacer esos cambios de línea. Entréguennoslos, llevamos meses pidiéndolo. Y si no nos los entregan, déjeme acabar y usted después ya habla. Nosotros llevamos meses pidiéndolos en el Pleno, en las juntas de área, los informes técnicos y jurídicos que avalan ese cambio de líneas. Entréguennoslos y si no nos los entregan, díganos que no los hay. Yo le pregunto, ¿por qué llevan meses sin dárnoslo? Porque no existen. Díganlo. Es que es tan fácil como eso. En una junta de área, y escuchamos perfectamente, nos dijeron que faltaba un informe para la adjudicación y que estaría para febrero o para marzo. Hombre, a nosotros nos parece un poco excesivo 7 meses para un informe. Revisen las juntas de área, señor alcalde. Nosotros preguntamos qué faltaba para la adjudicación. Nos dijeron que un informe y que estaría para febrero o para marzo. 7 meses para ese informe. Le pregunto, contésteme después, ¿qué informe es ese? Y están poniendo en peligro la licitación del servicio de transporte urbano. Están generando inseguridad jurídica. Yo me gustaría saber por lo que, si al final pretenden echarlo abajo ustedes con esta artimaña que están montando, o si al final lo van a dejar que lo echen abajo las empresas, porque ustedes les han cambiado las reglas de juego por el medio del camino. Miren, decía usted que los conductores están con nosotros. Su concejal los defendió. Yo celebro que los haya defendido, porque lo que sí es cierto es que los conductores de los autobuses están haciendo de muro de contención de las críticas de los vecinos que tendrían que recibir ustedes. Mire, si a estas alturas el servicio no ha colapsado, es gracias a la profesionalidad de esos conductores. El problema no está en quien conduce el autobús, el problema está en estos momentos en quien conduce este ayuntamiento. Ese es donde está el verdadero problema. Y decía usted que lo que nosotros dijimos en el pliego. No, mire, no es lo que nosotros dijimos en el pliego, es lo que dice el pliego. El pliego marca las reglas del juego y el pliego está firmado por técnicos municipales. Y ustedes están cambiando esas reglas. Yo ahí lo dejo, porque están a tiempo de rectificar. Mire, yo creo que después de lo que hemos expuesto hoy, tiene que quedar claro que lo que hacemos aquí es una oposición responsable, controlar, fiscalizar, advertir y defender la legalidad y el interés general. Es nuestra obligación como oposición, cuando detectamos un riesgo para la ciudad, decirlo. Eso es una oposición responsable, aunque a ustedes no les guste escucharla. Y hoy estamos advirtiendo de algo muy serio, del caos, porque hay mucha gente en la ciudad que tiene una necesidad real de usar el transporte público para desplazarse a día de hoy. Se está viendo afectado el comercio, reitero, se está viendo afectado el comercio en algunos barrios. Vaya a preguntar a la farmacia en el puente, vaya a preguntar al comercio local en el puente. Y es cierto que la licitación del transporte urbano, y se lo repito, puede caer. Y si cae, habrá que iniciar de nuevo ese procedimiento. Yo no voy a entrar en si puede haber o no indemnizaciones, aunque celebro que el bloque nacionalista gallego haya hecho seguidismo de la primera intervención del Partido Popular. Pero, desde luego, si va a haber, lo que sí va a pasar es que va a haber, si el pliego cae, más retrasos y más caos. ¿Y sabe usted quién lo va a pagar? Los ciudadanos. No lo va a pagar su corporación, su grupo de gobierno, lo van a pagar los ciudadanos, los ourensanos, los mismos que pagan sus bravuconadas con algún funcionario municipal, los acosos a los trabajadores o los intereses de las facturas que guardan en el cajón. Al final acaban pagando siempre los mismos, las bravuconadas de las decisiones que toman ustedes. Por lo tanto, yo creo que tienen que dejarse de gobernar con impulsos, dejarnos trabajar a nosotros, porque estamos trabajando con responsabilidad y le estamos advirtiendo. Yo creo que hoy debería dar una pensada a lo que ha escuchado en este pleno y le voy a decir algo más y ya termino. Hay muchos vecinos cansados y cabreados en la calle, muchos vecinos cansados de tener que cambiar hasta de 3 autobuses para recorrer 2 kilómetros, y cuando quiera, si no, salimos y lo vemos, y se lo explico yo. Vecinos cansados de llegar tarde a clases, lo reitero, también se lo explico después, de no saber qué línea tienen hoy ni qué línea tienen mañana, porque no tienen Facebook, y ese es el canal. Ese es el canal oficial que utiliza el Concello de Ourense para transmitir la información. Y muchos vecinos cansados de no escuchar en absoluto. Y acabo ya ahora mismo. Mire. Luego tiene un minuto más, ¿eh? Pues hablo después. Mira, una, por favor, dinos, por favor, Noelia, dinos, por favor, qué línea es la de que hay que cambiar 3 veces de autobús para recorrer 2 kilómetros. Dímenos cuál es, por favor. Cuando usted me contesta todas las preguntas no, que le he dime, hecho yo, dime esa. Ah, no existe, no existe, era mentira. Sí que existe, era sí que mentira. existe. Dinos Mire, cuál es. Los niños del Pino llegan tarde, los niños del Pino llegan tarde al cole. Yo te acabo de decir, dime dónde hay que cambiar 3 veces de autobús para recorrer 2 kilómetros, dímelo. Los vecinos que vienen del Viso tienen que cambiar 3 veces de autobús si quieren hacer 2 kilómetros. Dime cuál es, dime cuál, a dónde, qué ruta. Señor alcalde. Dime qué ruta para cambiar 3 veces, dime qué ruta. No, pero dime qué ruta. Los del Viso, la ruta la sé yo. Dime a dónde hay que cambiar 2 veces de autobús. Dime dónde. Contésteme usted a las preguntas dime dónde, que yo es que es mentira. No, vamos a ver. Escúchame una cosa. Vamos a ver, mira. Los del Viso tiene una conexión que te lleva a la final de la Avenida de Santiago. Luego va por Oira, te lleva al Puente Nuevo y al centro. Y del centro te conecta todo Orense. Entonces, dime, por favor, cómo es que necesitas 3 buses para recorrer 2 kilómetros. Necesitarás, en tal caso, 2 autobuses. Es decir, si la gente, escúchame, si las personas del Viso quieren ir, por ejemplo, a la estación de tren, que son 600 metros, pues pueden ir o andando o tienen que coger un bus. Pero son 2 buses, no son 3. Dime, tú dijiste 3 buses en 2 kilómetros y son 2 buses. Cuando hay que hacer trasbordes, normalmente cambias para otro bus. No hay que hacer 3 buses. ¿Por qué? Porque haciendo 2 buses se hacen todas las combinaciones posibles de Orense. ¿Por qué? Porque vas al parque y del parque a todas. Entonces, acabas de mentir. Tú dijiste que hay ciudadanos que tienen que utilizar 3 buses y no son 3 buses, son 2. Claro, son 2. Yo no sé en Madrid si hay que utilizar trasbordo 2 veces. En Orense hay que hacer trasbordo una vez. En algunos casos, no dos. Entonces, Noelia, del PP, parlamentaria, acaba de mentir en un salón de plenos y consta en acta. Por Dios, esta es la finalidad de esta persona. Decir que hay que hacer trasbordo dos veces para ir 2 kilómetros. Es mentira. Hay que hacerlo, si es necesario, una vez. Bueno, es que me fastidian las mentiras. Digo. Y además, tan aberrantes. Bueno, va a hablar, por favor, Alba, del Partido Socialista. Vale. Señor alcalde, teña coidado cos insultos, porque vostede chamoume inepta e logo eu non podo chamarlle tarado sen que me ameace cos tribunais. Bueno, sí, o fixo, así que teña cuidado. Sí, contra min teña cuidado porque le falta calle todavía. Primeiro, esto non é o metro de Madrid, non se flipe. O mesmo que di que non chegou o alcalde de Nueva York polo acento. Venga, por favor. Agora di que as liñas son diametrales. Mire, teño un vídeo moi bueno en redes sociais, xa o viu todo o mundo, no que di claramente que as liñas son tangenciales. Que, por certo, grazas por ese momento, porque deunos un meme boísimo. Vostedes van sobrados de autobuses? Sí, seguro. Se non teñen para facer reforzos, ou sí? Teñen para cambiar un autobús que se avería? Eu creo que non. Non teñen autobuses nin para cambiarlle as pezas con outros, que tamén é unha práctica habitual. Por certo, sabe onde seguro que non se poñen os contenedores de basura? Na fachada da catedral, por exemplo. E o de que non hai informes técnicos, xa o recoñeceron. Jácome xa dixo en multitude de ocasións, como tamén recordou o compañeiro do BNG, que el é o artífice principal das liñas. El se la hizo, el se la come, non? Como dixo el tamén noutro pleno, dixo algo peor todavía que eso. Que non hai cambios, non houbo tantos cambios, señora concelleira, pero se aínda queda a segunda fase. Chámanlle fase 2, pero podería ser a fase 65, perfectamente. Que os conductores xa non viven agobiados. Non, seguro que non. Pero se non hai persoa que monte nos autobuses que non lle pregunte ao señor conductor por onde pasan. E aínda hai algún que ten que tirar de papel, que non sabe nin as rutas que fan, nin cales son as paradas. Teño visto eu autobuses que cambian de parada e de sentido e ten que avisar o conductor a xente que está esperando na parada que non é que cruce a rúa, que non viven agobiados, bueno. É que vostedes tamén gobernaron xa fai máis dunha década, neste caso. Así que, por favor, supérenlo ya. O que fixeron co transporte urbano, un escape room. Co transporte urbano e co mobilidade desta cidade, porque é unha jungla de coches e para aparcar podes tirarte máis dunha hora. Un escape room, todo o mundo entra, pero ninguén sabe saír. Gracias. Dijo un eventual trabajador de Democracia Ourensana dijo esta semana lo mismo que dijiste tú, que es un auténtico experimento sociológico. Y es un experimento sociológico el tema del bus, pero también lo es realmente con cómo incluye, por favor, también a los responsables políticos, cómo abordan un tema del que son capaces de expresarse con tan poco criterio. Bueno, ya hemos acabado el debate, queda otra intervención mía y luego, si quieren, pueden decir algo más. Mire, antes lo que dije en el bus que iba por Peña Trevinca me refería por Sierra Martiñán, no sé si dije antes Peña Trevinca. Mira, escúchame, Alba, tú lo que puedes hacer de la anécdota, por favor, hostia, la norma. O sea, si dije tangenciales, me equivoqué, pues obviamente son diametrales. Si realmente toda tu fuerza en un argumento es que el alcalde tiene un pequeño lapsus, pues válgame Dios. Ayer escribí, pero fíjate cómo interpretas ya las cosas. Ayer escribí en las redes sociales algo que me llamó la atención, de que cómo pudo el reciente alcalde de Nueva York, Mandani, ¿cómo se llama? Mandani, es Mandani creo que es. Mandani, que cómo puede un inmigrante, pues, llegar al alcalde de Nueva York con lo difícil que es. Y lo que yo decía es porque esa persona no tenía acento, porque hablaba el inglés correctamente, porque con acento realmente hubiera sido más difícil. Y ella ahora acaba de decir, o Jácome onte dixo que él non foi alcalde de Nueva York porque tiña acento. Pero, ¿dónde dije yo eso? ¿Dónde lo dije? O sea, esto es como razona esta gente. Bueno, me hace gracia, por ejemplo, porque ustedes están hablando de que ciertos autobuses a veces hacen rodeos, cuando ustedes luego los piden para muchos temas. Es decir, ustedes quieren que vayan por el centro de salud del Puente porque suena bien, pero mucha gente no quiere que vaya al centro de salud del Puente, porque dicen, hombre, por favor, que vayan andando 500 metros porque los demás no tenemos por qué desviarnos. Por ejemplo, la mayoría de la gente del número 7, ahora mismo el número 7 está yendo de Cudeiro y atraviesa todo lo que es Río Arnoia y va al centro del Puente. Entonces, ¿qué ocurre? Obliga a los de Cudeiro, los lleva al centro, pero los de Cudeiro los desvía por el centro de salud. La mayoría no quiere. Por eso, fíjense ustedes que equivocados están. La mayoría de la gente de Cudeiro no quiere ir al centro de salud porque le desvía 4 minutos. Prefieren ir directamente al centro de Orense, al centro del Puente y al centro de Orense. Entonces, fíjese qué equivocados están. Lo que pasa es que suena muy bien el centro de salud. Sinceramente, la mayoría de la gente de Cudeiro no quiere perder 4 minutos yendo al centro de salud, porque la mayoría, como no baja en el centro de salud, dice, ¿para qué hacemos este desvío? Pero ustedes sí que quieren, es decir, ustedes van pidiendo según cuál y segundo que no, y es un tema político. ¿Y dónde se le ve la incongruencia? Se le ve en el tema de la Gudiña. Ustedes en algunos sitios dicen que hay que hacer un desvío, en otros dicen que se llama desvío turístico, ruta turística, cuando no le compensa. Pero en la Gudiña están todos a favor de que el tren pare. Entonces ustedes realmente no tienen criterio. Porque si realmente ustedes lo que quieren es que las frecuencias se ralenticen para dar servicios a todos, no critiquen luego en ciertas líneas que lo hacemos nosotros. Nosotros hacemos líneas que a veces dan rodeos porque hay que dar cobertura y otras no. Y eso es una decisión política. Y nosotros en unas las hacemos y en otras no. Pero ustedes me llaman la atención porque critican como si fuera esto una aberración, cuando luego lo hacen. No, nosotros entendemos que a veces hay que hacerlo, a veces no y es realmente muy difícil decidir cuándo sí y cuándo no. Y eso no es cuestión de un informe técnico, es una decisión política. Es una decisión política. Que el tren pare en la Gudiña, Noelia, que el tren pare en la Gudiña no es una decisión de un informe técnico, es política, que pare o no, vale? Orense es una línea norte, es un eje norte-sur, vale? Tú acabas de utilizar una falacia, que es la de, es una falacia, creo que es ad ignorantium o algo así, buscando lo que no existe, algo así, no sé muy bien exactamente esa falacia, en el que intentas demostrar algo que tiene que existir, o que, por ejemplo, demostrar la inexistencia de algo así. Bueno, tú estás preguntando como que es obligatorio tener un informe técnico y jurídico para cambiar las líneas. Entonces, estás dando a entender eso. No es obligatorio tener un informe técnico ni jurídico para cambiar las líneas. Entonces, cuando tú preguntas eso, tú sabes perfectamente que las líneas las diseñé yo, en persona, personalmente. Pero ¿qué ríes si lo llevo diciendo 3 años en todos los vídeos? Alba, díselo, que no lo saben. Se acaba de enterar en el pleno que las líneas las diseñé yo. Se acaba de entrar en el pleno, Noelia. Lo saben todos los concejales, menos Noelia del PP. Entonces, no es obligatorio un informe técnico, ni es jurídico. Cuando se le ordenó a la empresa Avanza cambiar las líneas, lo hizo el jefe de servicio, con su firma, obviamente. Bien, cambiar las líneas de autobús, todos sabemos que Orense es norte-sur, es un criterio totalmente político. ¿Por qué? Porque es como si vino. Ustedes lo hicieron así, pero con remiendos. Por eso las anteriores líneas eran una auténtica chapuza. Bien. ¿Eh? Claro, cambió Orense, por eso hemos cambiado las líneas. Entonces, hemos cambiado las líneas. Entonces, yo entiendo que el diseño que hay ahora es muy, muy bueno, pero no es perfecto. Por eso, al no ser perfecto, es susceptible de cambios. Bien, el hecho de que algo se cambie, implementemos cambios, no significa que el otro sea malo. Es decir, si cualquier cosa mejorable significa que lo anterior era malo, válgame Dios, ustedes están equivocados en el razonamiento. Cualquier modificación no significa que lo anterior sea malo, significa que era peor. Nosotros las modificaciones las hacemos a mejor. Entonces, las líneas de autobús de Ourense son muchísimo mejores que las anteriores. Están dando unos magníficos resultados. No le gustan a todo el mundo porque hay una minoría perjudicada, pero la gran mayoría se benefició. Y aquí es donde está el tema. Vamos a utilizar 40-42 buses. Bien, el sistema no es perfecto, el sistema es mejorable. Y la pregunta es ¿cómo lo mejoramos? Y obviamente nosotros estamos utilizando el ensayo-error. Lo que no vamos a hacer es quedarnos en el error como proponen ustedes. No, no toques nada, no, no. Cada vez que veamos algo mejorable se mejora. Bien, como las líneas no son perfectas de autobús, como las líneas no son perfectas, obviamente cualquier mejora que nos propongan la vamos a estudiar, si la vemos nosotros o si nos la dice alguien. Y es lo que podemos decirle. Ahora, no estamos de acuerdo en lo que ustedes nos proponen, que se hace una reunión. Fíjese la incongruencia. Nos están diciendo, ya acabo ahora, nos están diciendo que tenemos que apoyarnos en avales técnicos y piden una reunión no con una consultora de movilidad, que es lo que recomienda el PEMUS, que ustedes adoran, el plan de movilidad que hay que utilizar en Orense. Es decir, y ustedes me piden, en lo que pide el PSOE, el PP y el BNG, no piden una reunión con expertos en movilidad. No, no, la piden con las asociaciones de vecinos y con los conductores. Tócate lo que tengas que tocar. Es pa flipar. La piden en las reuniones de vecinos para que venga un señor, con todos los respetos, jubilado, que yo conozco a muchos, que le dice un vecino lo que hay que hacer y dice, mira, a xente que era esto cuando es un vecino. Y te voy a poner un ejemplo. El señor Casares das Curruxeiras, que quedé el sábado en ir hasta allí, a Almagosto, que non me gusta mucho ir alí porque parece que vamos aos xantares feitos. Por eso, como fui varias veces, una vez que dije, no, perdona, vamos más allá. ¿Qué? Que pagué el qué? Claro, pues una vez pagué 1.000 euros de pulpo porque no voy a ir siempre por el morro. Bueno. No, paguei 1.000 euros de pulpo pa todo o mundo unha vez, porque dixen, non vou sempre do morro. Entón unha vez invitei ao pueblo. Invitei ao pueblo. Bueno, perdón, eu non, invitou o partido, eu non o invitei. Bueno, entonces chega e díxome, voulle dar un dato para que vexan ustedes que agora cambiaches mo galego, ves? Por hoxe xa quedo co galego. Entón, vouche dar un dato para que vexades como este é un tema realmente de opinión política e de criterio político, non é un criterio técnico. Ben, a línea número 6 vén de Curruxeiras e Cudeiro. Estaba vindo cada media hora máis ou menos, os de Curruxeiras estaban encantados. Ao final, como a línea tuvemos que facer uns axustes e se iránse facendo, pois ahora vai a Curruxeiras creo que cada hora unha vez sí, unha vez non, vale. E a xente de Curruxeiras está encantada porque antes viña o autobús cada hora e cuarto e non era puntual, e ahora venlle cada hora e é puntual, máis ou menos, 1:10. Bueno, entón colleume, chamoume Casares e dixo, oye, mira, o bus fainos unha putada moi grande, porque estás indo por Peña Trevinca en vez de ir por o Progreso. Entón, que ocurre? Primeiro, hai rapaces que van ao Instituto do Posío, que ora por culpa túa, pois teñen problemas ir ao Instituto do Posío. E digo yo, mira, perdona, non é así, non é así. O bus para na calle Coruña e os rapaces ao Instituto do Posío van en 4 minutos. Así que non me digas tú, no, é que antes iban, quedaban máis cerca. Coño, 2 minutos, por Dios. Se tú me dices que os rapaces do Instituto do Posío non poden a dar 4 minutos, acaba, vámonos. E despois díceme Casares, díceme, é que vamos a ver, Jácome, hai xente das Curruxeiras que iban á Plaza de Abastos a comprar o queixo. E agora, co número 6 non poden ir. Entón vouche pedir unha cousa, Jácome. Dos dous buses, por exemplo, que hai, ou son tres, polo menos un che pido que, vale, deixa outro por Peña Trevinca, pero do número 6, que un vaya pro Progreso pa que a xente poida ir á Plaza de Abastos. E dixen eu, moi ben, pois claro que sí, home, facemos unha cousa, para que 5 veciños das Curruxeiras vayan comprar queixo á Plaza de Abastos, fodemos a todo San Francisco, que ten unha frecuencia cada 30 minutos pasa un bus. San Francisco ahora está como nunca, que teñen San Francisco son 3.000 habitantes, 4.000 habitantes, e ten un bus cada 30 minutos, cada 35, o número 6. Aparte teñen o número 11. Pero non te preocupes, para que os 5 veciños de Curruxeira vayan a comprar o queixo á Plaza de Abastos, fodémoslle un bus. Home, por favor. E esas son as reunións que vostedes nos proponen. Propoñen unhas reunións cos asociacións de veciños. Proponas o BNG e proponas o PP. Home, un pouco serios, por favor. Leva Noelia berrando todo o pleno que onde están os informes técnicos e xurídicos e ustedes ahora proponme nesta moción unha reunión cas asociacións de veciños co señor Casares para ver quen pode ir comprar o queixo á Plaza de Abastos. Ai, la madre que... La madre del cordero, ¿no? Bueno, pues nada más. Tengo muchísimas más cosas, pero no es para ahora. Y acabando, antes de que hablen ustedes. Mire, señor Seara, Alba y Noelia, que me dirijo a ustedes como portavoces. La idea es utilizar 40 buses, porque ahora se va a implantar el circular, y si podemos 42, a ver si llegamos a 42, porque hay que cumplir el contrato que hay, que no nos podemos exceder los kilómetros. La idea serían 42 buses, sería lo ideal. Entonces yo te hago la siguiente pregunta. Con las líneas que tenemos ahora, hay unas ventajas y unas inconvenientes para cada barrio. Y estas ventajas e inconvenientes están bien medidas. En San Francisco cada 15 minutos, porque el número 11 va cada media hora y el número 6 cada media hora. Ahora es cada 35, pero va a bajar a cada media hora. El circular va a ser cada 30 minutos, el número 1 y el número 2 es cada 15 minutos y se mezclan. Bueno, tenemos una serie de parámetros que tenemos ahí. Y yo les propongo esto. Yo les voy a dar, como se llama el código abierto, el bruto, de cómo es el diseño de las líneas y lo que se consigue. Y ustedes furguen nelas o que queiran, a ver si son capaces de melloralas. Porque voulle dicir unha cousa, o ser un xogo de suma cero, prácticamente un xogo de suma cero, excepto que sea unha optimización total, non é un tema de adición, xogo a cero, donde se quita dun lado, donde se pon dun lado, se quita do outro. A ver se sodes capaces de facer algo mellor. Facemos un concurso de ideas, consultamos que queirades, a ver de que forma con 40 líneas podedes facer un diseño mellor basado nos parámetros que están hoxe en día operativos. Solo vos lo digo, que vámoslo facer, vale? Que? No, eu vou escoitar as propostas que me fagades a ver se sodes capaces de mellorar o que hai, que seguramente é mellorable porque non é perfecto, pero a ver como se mellora, porque perfecto non é. Mellorable é seguro, porque non é perfecto. Mellorable é seguro. A pregunta é a ver quen dá ca solución. Seara, por favor. E outra cousa, non sei por que berro, porque hai micros. Sí, efectivamente, deleguen os demais e non só lle facemos unha proposta de mapa de liñas mellor, sino que tamén xa verá como incluso facemos festas moito mellores con menos diñeiro. Vale? Nós durante estos días, pese ao que aquí se dixo, fixemos, creo que o traballo que nos corresponde como oposición, e como oposición que aspira a ser alternativa neste concello, non? Que é escoitar a xente a pé de rúa. Hai moitas formas, e seguramente todas son lexítimas, á hora de facer política. A nós gústanos estar na rúa. Probablemente o sitio máis incómodo, pero é donde un pulsa cal é a realidade do momento, non? A nosa xente o que nos transmite é, bueno, pois que está descontenta. E iso é o que hoxe quixemos trasladar aquí, non sei se o conseguimos, pero por lo menos intentámolo, non? Efectivamente, vostede fala de un proceso de suma cero. Bueno, é o que aquel define como las gallinas que entran por las que salen, non? Eu creo que a día de hoxe sí que temos a posibilidade real de facer unha valoración de quen gaña e quen perde con este novo mapa de liñas. A conclusión a que nos chegamos é que non gaña ninguén e que perdemos todos. Perde a cidade, perden as mozas e mozos que teñen que pegar su madrugón para poder chegar ás aulas, perden as persoas maiores que teñen dificultades de mobilidade e que teñen que facer continuos trasbordos, perden as traballadoras e traballadores, e así non lo din, que teñen problemas para chegar en tempo ao seu posto de traballo. É dicir, perdemos absolutamente todos. Perde a mobilidade no Concello, porque vostede acabou creando un problema estructural en donde antes non existía. Máis alá de resolver cuestións puntuais. E eu, neste último... Pasaron, ya pasaron dos. A ver. Quero dirixirme ás veciñas e quero dirixirme en estes 30 segundos últimos ás veciñas e veciños. É probable que todo este invento, que é seu, vostede é o pai da criatura, e eso non llo nega ninguén, é probable que todo este invento, eu non digo que vaya a acontecer, poda acabar no limbo retrotraéndonos á peor das situacións posibles, que é ter que continuar cunha concesión en precario que presta un servicio que eu creo que é manifestamente mellorable a prezo de ouro. E iso é responsabilidade súa. E iso ten un responsable que se chama Gonzalo Pérez Jácome. Sí, no sé por qué dice a precio de oro, porque en la nueva concesión se va a pagar más. Entonces, precio de oro será la nueva concesión. Bueno, ya está, ¿no? Vale. Luego concluyo yo, ¿eh? No, pero tengo una... Es que se me olvidaron aquí una cosa muy importante. Natalia. No. Anécdotas ya, ¿eh? No son anécdotas, ¿eh? Bueno, a mí es que me gusta, no pone dos, a mí es que me gusta mucho venir con argumentos, ¿no? Entonces, yo quiero reiterar que el cambio de líneas no es una decisión política. Desde el momento en que esas líneas forman parte de un procedimiento con unas reglas de juego que dicen, pliego técnico, la prestación del servicio se iniciará, lo que quiere decir se adjudicará, con la red de rutas de transporte actual, con las antiguas. Desde el momento en que existe un documento que dice esto, no es una decisión política. Y lamento que, dijo que había gritado, yo creo que lo que hice fue argumentar lo que traía. Lamento que su estilo para debatir, sobre todo con mujeres, eso es lo que me da pena, sea descalificarnos y faltarnos al respeto. A pesar Los hombres no los descalifico, a pesar de sus faltas de respeto, que acaba, es una falta de respeto también. Lo que acabas de hacer tú ahora sí que es una falta de respeto. Decirme que solo ataco a las mujeres. Eso sí que es una falta de respeto y una mentira. Lamento que nos descalifique y que nos falte al respeto. Y a pesar de las faltas de respeto, vamos a seguir aquí para defender los intereses de los ciudadanos de Ourense. No para obedecerle a usted. Y también acabo, y ya es el final. Yo creo, voy a acabar con una idea que creo que resume todo lo que está pasando. Mire, cuando Democracia Ourensana estaba en la oposición, iba con una cámara de bache en bache, de calle en calle, y señalaba todo aquello que había que mejorar. Los baches siguen, ahora los autobuses no funcionan, usted ha cambiado las reglas del juego, que puede acabar mal y pagarlo los ciudadanos, pero ahora no hay cámaras. Ahora ya no saca las cámaras a la calle, porque ahora ya no puede culpar a otro, ahora la responsabilidad es suya. Entonces, Gracias. Yo creo que esto es el resumen de todo lo que está pasando. Nosotros estamos aquí para lo contrario. Aprovéchenos. Yo solo le pido que nos aproveche por el bien de los ciudadanos de Ourense. Mire, estamos aquí para reconstruir, para ordenar, para planificar y para recuperar el orgullo de esta ciudad y para ofrecer una alternativa real. Y créame que llegará. Más nada y muchas gracias. Alba, por favor. Espera, Alba, que te doy 2 minutos. No te hace falta, venga. Bueno, las líneas son tangenciales foi un lapsus, pero dixo polo menos 5 ou 6 veces. Bueno, non pasa nada, logo paso yo o link. Ahora recolla cable se escocha, quere. La perra gorda para ti. Recolle cable se quere. Eu estou intrigada, ata ilusionada podería dicir de que nos pasen esa información, non? Acceso ao descalabro Jácome. Pode axuntar tamén Exacto, ou en bruto, En sí. código abierto, código abierto. Exacto, sí. Pode axuntar tamén esos mapas que fai vostede que pinta con rotuladores, tamén estou intrigada por velos. E remato con algo moi sinxelo. O PSOE chegou antes, vostedes chegan tarde e Jácome, como sempre, chega mal. E o resultado é o que todos coñecemos, vale? Que xa temos falado aquí toda a mañá. Un transporte público que non é útil e un modelo que non serve. Entón, señores e señoras, por favor, menos autobombo e máis autobuses. Gracias. Bueno, yo el día 18 que tienen junta de área, creo que es martes, les haré entrega entonces del código abierto de las líneas de bus para que por favor propongan todas las mejores posibles o lo que podéis decir, borrón y cuenta nueva, unas nuevas líneas, a ver si conseguís mejorar los parámetros. Vale, que vais a alucinar. Bueno, nada, ya para cambiar. Mira, Noelia, nosotros siempre denunciamos que había baches y ahora sigue habiendo baches porque no hay ninguna ciudad del mundo que no tenga baches. Lo que pasa es que ahora hay menos. Ahora hay menos baches que cuando estabais vosotros gobernando. Obviamente ahora hay muchas más obras. Bueno, pues nada, no voy a decir nada más. Simplemente decir unas anécdotas para acabar sobre los cambios de líneas de bus, ¿no? Y tiene que ver con lo que antes dije yo, que había dicho un eventual, pero que sacó aquí a colación en pleno Alba, sobre un experimento sociológico. Os voy a decir un detalle. Mirad, el tema de la farmacia, esto ya son anécdotas, o sea que ya excusáis rebatir. En el tema de la farmacia que decía antes Noelia, de que la farmacia del puente bajó ventas, me llamó una persona de Cudeiro, no, de Oviso, y me dijo, oye, mira, que ahora o autobús vai por Oira, e entonces eu xa non podo ir comprar a farmacia do Parque do Puente, alí, eu non podo ir á farmacia, o díxome, creo que dixo da Plaza Mariña. Entonces, e dije yo, ostra, a ver si vamos a fastidiar a la gente de Oviso, que los dejamos sin ir a la farmacia. Y nos vamos a mirar, y resulta que hay 3 farmacias antes que esa por toda la avenida de Santiago. Por Dios. Pero el señor quería ir a comprar una muy concreta y quería que no cambiáramos la ruta porque quería ir a esa farmacia concreta. Mira, ayer me llamó una señora, ayer no, la semana pasada, y me dice, a verdad que o bus non sei moi ben que fixeches, porque antes o bus pasaba cada 20 minutos e ahora cada media hora. E dije yo, perdone usted, no señor, el bus que dicía usted pasaba cada hora e ahora le pasa cada media. E dice, non señor, o bus noso pasaba cada 20 minutos. E eu dixen, pois no, pasaba cada media hora. E ela cada 20 minutos. E yo le digo yo le decía que ahora cada media hora e antes cada hora. Ella decía cada 20 minutos. E al final me dice, ai, é verdad, pasa cada 20, 9, 20, 10, 20, 11, 20, tes razón. Esa es otra, para que veáis los comentarios. Otra señora llegó e nos dice, pero como cambiades as marquesinas? Como cambiades a marquesina do puente, que sempre estuvo aquí, e eu viña andando hasta aquí, que eran 40 metros? Como me cambiades a marquesina? Por Dios, eu viña aquí sempre a marquesina do puente, 30 metros, é que de verdad, este é un trastorno moi grande. Señor, pero señora, a marquesina, joder, movémoslo 30 metros novamente, ahora mismo está alí, puxémola alí, antes estaba aquí e ahora está alí, enfrente, son 30 metros, dice, xa, pero que eu viña sempre andando hasta aquí, me entendedes? Dice, ya, pero es que ahora está allí, porque usted onde vive? Dice, no, eu vivo alí, vivo alí. Esa es outra anécdota. Y la última, para que veáis, es un señor, que esto resume todo, es un señor mayor, moi riquiño, que me dice, Jácome, a ver, eu da Avenida de Santiago, eu iba sempre á residencia, e iba no autobús número non sei que, e iba cada hora e 20, algo así. E eu, pois mire, ahora pode ir no número 1, no número 2, incluso no 13, que lle pasa cada 15 minutos. Sí, pero que eu sempre collía este autobús e iba cada hora e pico, e no que iba eu, a residencia. Pois tranquilo, ahora xa non ten que esperar hora e pico, ahora xa pode ir cada 15 minutos, no número 1 no número 2, cada 15 minutos, xa non ten que esperar como antes. E se me queda mirando e me dice, pa que cambiaches? E ese es un pouco el experimento realmente, un auténtico experimento sociológico de lo que está pasando con estos temas, ¿no? Sin decir una persona que me gritó, lo no está escrito nunca, en un autobús, gritando, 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 y al final le dije yo, pero tú dónde vives? Y dice, yo vivo en tal sitio. Y yo, pero si allí estáis mejor que nunca. Y dice, no, pero no hablo por mí, hablo por los demás que los has jodido. O sea, la leche, ¿no? Bueno, pues nada más. Vamos a votar las dos mociones, por favor. Se votan por separado. Señor secretario, se pueden votar conjuntamente las mociones, ¿no? No. Muy bien, pues entonces vamos a votar primeramente, por favor. Nos ha dicho el señor secretario que debe votar conjuntamente, que de eso que nada. Sin embargo, las actas las votamos conjuntas. Bueno, la moción primera, la del PP, por favor, relativa a la convocatoria de un reunión de traballo por o tema dos autobuses. Vale. Votos a favor? PP, PSOE y BNG. Democracia Ourensana se abstiene. E ahora vamos con la moción del BNG, que es relativa tamén ás eivas existentes no tema dos buses, tamén a moción do BNG relativa aos buses. Votos a favor? BNG, PP e PSOE, votos a favor, e abstención, Democracia Ourensana. Moi ben, moitas gracias. Pois ahora xa nos quedan tres mocións e despois queda a ordenanza de recollido de lixo, despois quedan rogos e preguntas. Vale, eu penso que as dúas acabamos. Entón, esta moción ahora é tamén do Partido Popular, é a moción 8.7, é a moción do Grupo Municipal do Partido Popular relativa a publicar no apartado de información económica unha aplicación na que figuren os gastos relacionados detallados das distintas partidas orzamentarias do Concello de Ourense e tamén do CMD, Consello Municipal de Transportes, do Partido Popular, Consello Municipal de Deportes, perdón, como falamos dos buses, foi media cousa. Entón, por favor, es el señor Segundiño, aquí ya que volvemos ahora a los 5 minutos y 4, vale? Entonces, un segundo. Vale, son 5 minutos y 4. Será el señor Javier Rodríguez Novoa, del Partido Popular, cuando quiera. Buenos días a todos. En primer lugar, quiero dar la bienvenida a doña Olalla Meiriño. Espero que bienvenida al pleno. Espero que sea para bien y disfrute de nuestra compañía por lo menos una vez al mes. Traemos hoy a este pleno una moción que no es nueva, pero sí que es necesaria y más que nunca, ¿no? Y se ha visto en el debate anterior, ¿no? Que el ayuntamiento, en concreto pedimos que el Ayuntamiento de Ourense publique con claridad y regularidad los gastos de las distintas partidas presupuestarias, tanto del Ayuntamiento como del Consejo Municipal de Deportes, y que esta información esté disponible para toda la ciudadanía en la página web municipal, ¿no? Yo creo que la transparencia es la mejor garantía para la confianza ciudadana, ¿no? Los vecinos tienen derecho a saber cómo se emplea cada euro de sus impuestos y nosotros, como representantes públicos, tenemos la obligación de facilitarlo sin opacidad y sin excusas técnicas. No es una idea nueva. Precisamente fue Democracia Orensana en el 2011 y en el 2012 quien defendió en esta misma sala una propuesta idéntica a la que hoy traemos nosotros. Entonces, esto ya lo inventó Democracia Orensana, señor alcalde. Lo que estamos pidiendo nosotros, pasa que se le ha olvidado, se le ha olvidado. En aquella altura, Democracia Orensana decía, no digo usted porque no la defendió usted, quiero decir, pero aunque ya estaba en la corporación, y cito textualmente, la ciudadanía tiene derecho a conocer en qué se gasta el dinero público. Y también decían literalmente, era tan sencillo como darle una tecla. Pues bien, hoy Democracia Orensana gobierna, lleva ya más de 6 años, 6 años y medio gobernando, y es el momento de cumplir con aquello que tantas veces han reclamado desde la oposición. Porque la transparencia no puede ser solo un lema de campaña, ni una pancarta, ni un espacio vacío en la web institucional. Yo le pediría, señor alcalde, Que acceda a la web municipal y ya verá que los datos económicos del Concello, aparte de escasos, están más que obsoletos, ¿no? No, creo los últimos son del 2023, por lo que vi yo. Tampoco es que... pero bueno, da igual. La ciudadanía, yo creo que, por lo menos los que tienen interés, no quiere solo acceder al presupuesto inicial o a la liquidación anual, sino poder consultar trimestre a trimestre cómo están gastando realmente los recursos municipales. Por eso pedimos que se cree una aplicación o un apartado visible en la web, más bien, con actualización periódica donde figure el detalle de los gastos del ayuntamiento por capítulos. Un sistema sencillo, verificable y económico, que puede ser diseñado por esos servicios que usted implantó en la Molinera, por ejemplo, que lo digo por no gastar más ya, poder comprar autobuses en vez de dedicarse a la transparencia. La transparencia, señor alcalde, no debe dar miedo a nadie que gobierne con honradez. Yo tengo curiosidad por saber cuántas veces se contrata a la gramola y cuánto cuesta por trimestre. Quiero decir, es una curiosidad que tengo y que en este momento no puedo disfrutar si accedo a la página web del ayuntamiento. Por favor, cumpla sus promesas. Lleva ya 6 años y medio y esta no la ha cumplido. Yo apelo a su honradez, a que es un hombre de palabra, que es un hombre con criterio, y dado que esto no es vinculante, no, pues está en su voluntad el hacerlo, más allá de que se lo pidamos y debatamos en el Pleno. Y por ahora, muchas gracias. Señor Javier Rodríguez Noua, antes su compañera, porque me decía lo que se hacía antes, lo que se hacía ahora, y usted en la moción ahora dice un poco lo mismo, lo que ha dicho. Su compañera me decía, oiga, usted ahora no saca las cámaras para sacar los baches. No, es que ahora sacamos las cámaras para enseñar las obras, obras que en Orense nunca se hicieron. Bueno, es BNG, ¿verdad? Vale, señor Puga, por favor, cuando quiera. Ah, por cierto, dime también una cosa. Trajisteis antes 800 firmas y normalmente eso en 20 folios se hacen, pero es que ahí trajisteis como 800 folios. Hai que ahorrar en papel. ¿Cómo trajisteis casi 800 folios, a casi folio por firma? Explícamelo, por favor. Impresiona a mano, non? Eso non é nada comparado co que falache tú, eh? E con toda esa retaíla de cousas que nos contache, que evidencian de que a xente está descontenta, porque si te chamou toda esa xente para dicirche que había problemas cos buses, será porque está descontenta despois tú adornalo como queres. Pero mira, non estamos falando deso, que estamos falando dunha moción do Partido Popular. Bueno, xa o portavoz do Partido Popular explicou, si quere ser coherente o señor alcalde, que debería ser máis transparente, porque é o que exixía en tempos, non? Pero bueno, eu, con diferencia ao que di o Partido Popular, eu nin creo na súa palabra, nin creo en que o vaya a cumplir. Por o tanto, o argumento por o cal a web ou a transparencia do Concello de Ourense debe ser moito maior é porque se ten que axustar a lei. Xa non é solamente porque llo pidamos aquí de boa vontade, porque hai normativa ao respecto, hai unha normativa do Estado, unha lei 19/2013, que establece os criterios de transparencia de acceso á información pública e de bo goberno, e hai unha lei galega de ámbito autonómico, de ámbito galego, que é a lei 1/2016 de 18 de xaneiro, tamén de transparencia e bo goberno, no que, entre outras cousas, se establecen pois unha serie de criterios que os concellos deben cumplir en promover a cultura da transparencia, na que se establece pois a publicación de información relevante, periódica, responder a solicitudes en uns plazos determinados, evitar conflictos de interese e, especialmente, promover o uso da información pública, preferiblemente en formatos abertos e reutilizables, para poder facer unha interoperatividade e reutilización desa información para que a xente lle sexa comprensible, que eu creo que un pouco é a base tamén da proposta que trae o Partido Popular. Entón, xa digo, xa non é solamente que usted no seu día dixo unha cousa e agora non a cumple, ou pedía unha cousa que agora non cumple, senón que hai unha normativa que non lo exixe. E fixemos, desde o Bloque Nacionalista Galego, unha cousa relativamente sinxela, non a fixen eu, encargámolo a quen sabe desto, facer un pequeno resume das deficiencias que ten a web do propio Concello, xa non me meto en outras cousas na web. E hai problemas, non solamente no Concello de Ourense, moitos concellos teñen eivas pois na protección de datos, na accesibilidade, curiosamente, o que destacan é que a propia declaración de accesibilidade recoñece que a web municipal non cumple co Real Decreto 1112-2018. Por lo tanto, as persoas con discapacidade visual ou con discapacidade ou dificultade motriz non poden acceder a esa información. Ten problemas tamén en transparencia pública e especialmente no que é a información sobre o uso do diñeiro público, tal e como expresaba o meu compañeiro do Partido Popular. Pero despois teñen, desde o goberno municipal, non sei cuánto me queda, bueno, si non está posto non pasa nada, vou ser breve. Digo que teñen certas tics curiosos do que entenden vostedes como para facilitarlle información e transparencia á oposición. Refírome con esto, e vouno ler así, tal cual, a unhas preguntas que fixen no pleno, no último pleno que tivemos, que como o señor alcalde non estaba, quedaron pendentes de respostar, e fíxese o resto de corporación e o resto de veciñanza de Ourense o nivel de concreción e de transparencia do grupo municipal na resposta a estas preguntas. A pregunta que lle facía ao respecto dos radares e das cámaras de control de tráfico para saber si xa funcionaban ou non funcionaban e multaban. Bueno, a resposta que nos dá o equipo de goberno é: sobre a consulta de se os radares e as cámaras instalados xa están a impor sancións, subliñamos que esta pregunta non resulta apropiada para ser formulada nunha sesión plenaria. Sería máis propia dunha xunta de área. E sigue, é un deber da cidadanía cumplir coas normas de circulación. Esta obriga exixe, independentemente da presencia de axentes ou dos sistemas de control que estean operativos ou non. Virxe Santísima. Pero nós non lle preguntábamos eso. Nós non lle preguntábamos outra, respecto dos gastos xurídicos do señor alcalde. Di que sempre cumpre escrupulosamente co que marca a normativa. E punto. Si nós estábamos lle pedindo canto era, si pagara vostede do seu bolsillo ou tal. Por tanto, ese é o nivel de transparencia que eu non sei, é que como non vexo si Onde vai xa? Non creo, non me bueno, dá tempo. Venga, Traía todo escrito e non, cando fixen diante do espello non me daba pa 5 minutos. Bueno, en todo caso, sí, seguirei na segunda quenda que achegar. Gracias. Perdón. Nada, cambiar de táctica, dice. Bueno, gracias. Ahora, María, ahora sí que le ponemos el cronómetro. Cuando quiera, gracias. Grazas, bo día, benvida Olalla, sorte, acertos, un placer terte aquí. Democracia Ourensana non é un partido transparente, Gonzalo Jácome non é unha persona transparente, é opaca. O goberno municipal non nos facilita o acceso aos expedientes, dilata os procedementos administrativos aos que temos que ter acceso, non nos informan nas xuntas de área, nos ocultan, non todos os concelleiros, pero sí especialmente o alcalde, os actos institucionais aos que podemos ou non podemos acudir, os convites das asociacións de veciños, etcétera, etcétera, etcétera. Son un goberno profundamente opaco, é un xeito de gobernar. Supoño que cando lles tocou a eles o sufriron e agora o utilizan. Os gobernos teñen que ser transparentes, teñen que fomentar unha cultura de participación e información á cidadanía. Eso non é o que pide o Partido Popular na súa moción. O Partido Popular na súa moción fai referencia a que no Concello de Ourense temos que dispoñer dunha información económica da que xa dispoñemos. A información que piden é accesible, está publicada e pódese consultar por nós, como concelleiros e concelleiras, e por os cidadáns. É certo que non é unha información accesible para a cidadanía, pero para o noso traballo como oposición, para fiscalizar a labor do goberno, eu non quero que un asesor ou asesora do grupo de goberno me prepare un PowerPoint no que me diga o que o goberno gasta os cartos, porque esa é unha información absolutamente política. Dende logo, eu xa o dixen neste pleno, o medible é absolutamente opinable, cada un colle o dato que quere, e dende logo o alcalde, por exemplo, sempre di que son o goberno máis inversor en materia de benestar social. Bueno, temos moitísimas dudas ao respecto. Democracia Ourensana ten problemas graves de transparencia, de acceso á información e obstaculiza e dificulta a nosa labor como oposición? Sí, é certo. Son profundamente obstruccionistas. Que Gonzalo Pérez Jácome o pedía cando estaba na oposición. Pedía tantísimas cousas cando estaba na oposición e incumpliunas como alcalde todas e cada unha delas. Está facendo exactamente o contrario do que el pedía cando se sentaba alí, pero é que xa esqueceu a esa persoa. Agora ben, instar ao Concello de Ourense a publicar no apartado Información económica, existe un apartado no Concello de Ourense, na páxina web, na sede electrónica, que pon información económica con documentación legalmente exixible e que non está elaborada por técnicos municipais, senón que é a estrictamente que sae directamente do Concello de Ourense, non está cocinada. Nós non queremos unha información cocinada por o goberno. Para fiscalizar o seu traballo necesitas os datos en bruto, é como as liñas de autobús. Está publicada automáticamente, actualizada con algúns erros e con algunhas eivas, como todo, non temos os datos de execución orzamentaria últimos porque non está feito. A liquidación témola que ter en marzo, pero non a temos ata xuño. É unha cuestión absolutamente política. Dende un punto de vista técnico, os traballadores e as traballadoras da Concellería de Xestión Económica e Facenda, que entendo que son os que suben estos datos, están absolutamente actualizados. As modificacións de créditos súbense á plataforma do Concello a medida que se van aprobando os documentos. Cando se inicia a aprobación provisional, xa están accesibles. Actualizar a relación de subvencións e axudas públicas concedidas por o Concello. Hai un apartado de axudas públicas, non no apartado de transparencia do Concello, que ao final o de transparencia inventou un pouco unha empresa privada, podíase pagar a empresas para que che sacaran un 10. A Deputación de Ourense, por exemplo, sempre sacaba un 10 en materia de transparencia e tampouco é que a páxina da Deputación de Ourense sexa moi accesible. Simplificar as solicitudes de acceso á información garantizando que se poida facer de forma electrónica e con prazos de resposta. As solicitudes de acceso á información, existe incluso un canal de denuncias na páxina web do Concello de Ourense, no Move Ou, na que se pode facer de xeito online calquer tipo de solicitude de información. E na lei hai un prazo de resposta. Se o goberno municipal o incumple, é unha cuestión política. E informar anualmente a través do Concello, existe un órgano que se chama Comisión de Suxestións e Reclamacións para que poñan no noso conocemento estas cousas. Entón, que o goberno de Democracia Ourensana ten que ser transparente? Sí. Que o Partido Popular ten que facer o favor de que se cruza os datos de información económica cos de facturas en tramitar, pode saber perfectamente cantas veces o Concello de Ourense non contratou a Gramola porque non a contratan, e aí está o problema, e por eso dende Facenda non se lle pode pagar, e levan 7 este ano. E pódese facer, o único que hai que facer é traballar. Se queren tamén, dígalles que lles redacten as notas de prensa e lles poñan un tuit. Gracias, María, del PSOE. Y ahora hablará Rafa Cachaceiro, del Grupo de Gobierno y Democracia Ourensana. 5 minutos cuando quiera, Rafa. Pero en plan suave, que aún faltan muchas mociones y alguna de urgencia. Quiero felicitar a Olalla, espero que te lo pases bien aquí. Y que iba también a felicitar a María, que ha hecho una gran defensa de nosotros. Muchas gracias, María. Muchas gracias, María. Lo que sí es cierto... Perdona, déjame hablar. Perdone, señora María, déjeme hablar. Javier Novoa, es cierto que ya se trajo esta moción el año pasado, precisamente el 5 de julio, ya se habló y se dijo de todo. Y con respecto a María, que fue la última en hablar, yo le diría que cuando habla de que somos un gobierno opaco, yo le diría opaco, opaca, era tu padre cuando fue alcalde. Y esto ya lo hablamos en la otra moción, tuve que sacar un montón de detalles que no quiero volver a sacar, más que nada porque es bastante aburrido. Entonces, un gobierno opaco era el vuestro, el del PSOE y el del Bloque, que por cierto, se tuvo que deshacer porque entró aquí toda la policía de la UDEF, y pasó lo que pasó. Y no me volváis a obligar a tener que sacar cosas del pasado. Olvidemos el pasado. Pero la verdad es que le has dicho a Javier Novoa la verdad. Es decir, lo que él pide en la moción, Prácticamente ya está. Tal vez no sea de su gusto, pero ya está todo. La información que tú pides ya está puesta en la página web. Lo que pasa es que a lo mejor no te has enterado porque tú debiste de mirar en el apartado económico y tenías que haber mirado. Si me haces caso, bien, y si no, seguid hablando y yo me voy a tomar un café porque mi defensa ya la hizo bastante bien María. Señor Javier Novoa, es usted un poco mal educado, pero a mí no me importa. Estoy acostumbrado a sus actos de... Entonces te estoy diciendo que tienes que mirar bien la página web. En la página web, en vez de irte al apartado de economía, te vas al de transparencia. En el transparencia vas a secciones. En el apartado D de contrataciones y convenios, subvenciones y costes de servicios, haces el acceso a la plataforma a contratos del Estado. Pero si quieres, te vienes la próxima semana y te damos una pequeña lección de cómo funciona la página web. Vale, eso para empezar. Bueno, voy a ser... Lo que sí me gustaría, yo al contrario que tú no soy tan presuntuoso, lo que sí que me gustaría, señor concejal, usted trabaja en la Diputación y lleva ahí muchos años y fue un concejal también de las épocas pasadas de aquí. Me gustaría saber qué tipo de transparencia tienen ustedes. Recuerdo que cuando nosotros trajimos las mociones sobre transparencia, ustedes votaban todos que no y nunca se aprobaron. Nosotros hemos mejorado muchísimo la transparencia en este concello y se lo estoy demostrando ya solamente por lo que usted pide, porque ya lo dijo María, ya está. Y me gustaría, ya que ustedes vienen a darnos lecciones, si esto funciona de la misma manera en la Diputación. Y mire, yo no estoy seguro, porque lo he preguntado verbalmente, y hasta que no me dan un papel oficial, yo no digo que esto es así. Pero a la primera pregunta, si existe una aplicación de acceso desde la web en la Diputación que figure en los gastos de las distintas partidas, ta, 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 en su primera cuestión dice, no existe la aplicación o acceso en la web. Habría que realizar una solicitud en los términos, solicitud del estado de situación del presupuesto de gastos trimestrales. Habría que hacer toda esa parafernalia. A las siguientes cuestiones, ¿dónde se puede localizar la relación de subvenciones y ayudas públicas? No existe ninguna aplicación o acceso desde la web de la Diputación para acceder a las subvenciones. No se puede acceder únicamente en una relación de subvenciones concurrencia competitiva. Lo que quiero decirles es que, como no estoy totalmente seguro, si la semana que viene usted viene aquí y le enseñamos cómo funciona la web. Y luego vamos a la Diputación y usted me dice cómo funciona la suya. No solo la suya, sino la de la Xunta de Galicia. Y le voy a decir otra cosa, le voy a decir otra cosa. Usted lleva muchísimos años trabajando en la Diputación y lleva muchísimos años conociendo el Concello. Usted ha visto cosas que nosotros no hemos creído. ¿Vale? Entonces, no, esto viene a cuento de que me fastidia que ustedes, los del PP, los del partido más corrupto de España, el único partido que ha sido condenado oficialmente por corrupción, vengan a darnos lecciones de transparencia. Ante todo, hay que tener un poco de educación y menos cara dura. Y estoy siendo blando. Muchas gracias. Vamos al segundo turno, este debate político. Por favor, señor Javier Rodríguez Novoa. Sí. Javier, sí. De verdad. Vale, Javier, cuando quieras. Perdón. Yo soy muchas cosas, pero presuntuoso creo, y en este pleno creo que no lo he sido con nadie. Lo que pasa es que no debes saber lo que es ser presuntuoso. Mire, yo soy funcionario, tengo unas competencias en base a la RPT, yo hago mi trabajo. Cuando me piden información para la oposición, informo lo que tengo que informar, soy transparente. Yo no tengo, es decir, no gobierno la Diputación, soy un funcionario, hago mi trabajo, no tengo ninguna responsabilidad, ni aunque gobierne el Partido Popular. Lo que sí le digo, que en 12 años que estuve en el gobierno, fui 100.000 veces más transparente que ha sido usted en el tiempo que forma parte de esta corporación, que son los últimos 2 años y medio, ¿vale? Por lo menos, no solo háblenos, sea transparente con la multa esa que tuvo que pagar usted en un viaje a Vigo, por ejemplo. Ya lo digo por darle, no es mi estilo, pero por darle de su propia medicina, señor Cachafeiro. Para empezar, empecemos, que usted se ofende mucho, señor Martínez Cachafeiro, cuando no le llaman por el apellido. Yo soy Rodríguez Novoa, no soy Novoa. Soy Rodríguez Novoa, es mi primer apellido. Ya por igualarnos, ¿vale? Mire, creo que la información de subvenciones, señora María, del ayuntamiento está en el 2015. Quiero decir, yo ya no, que a ver si llegamos al 2020, ¿vale? A ver si llegamos al 2020. ¿Eh? Que conste que, mire, si a mí el gobierno no me da información, yo tengo vías para conseguirla. Si no es por las buenas, por las malas. Pero yo no estoy pidiendo la información para mí, puede que usted sí. Es decir, yo no estoy, yo estoy pidiendo la información transparentes con la ciudadanía, que cualquier persona que quiera entrar en la web pueda ver con sencillez la información económica del ayuntamiento, en qué gasta el dinero por capítulos el ayuntamiento de Orense. No, no hay que ser, no que no necesiten ser secretarios interventores del ayuntamiento para entender. Lo de en bruto es como lo de las encuestas, que es decir, que yo quiero que un periódico me dé una encuesta cocinada, ya allí pone las desviaciones y tal, quiero decir, es eso, porque yo leo el periódico, no soy sociólogo ni demógrafo, no quiero los datos en bruto, ¿vale? Quiero decir, es una cosa muy sencilla, que cualquier ciudadano de a pie pueda entrar en el ayuntamiento y ver de forma... Y para eso también están los funcionarios, quiero decir, porque yo no le quiero decir... Si yo no hubiera formado parte de un gobierno en 3 legislaturas en esta ciudad, le digo, los datos en bruto también, según los presentes, los estás cocinando. ¿Eh? Aquí, bueno, es que no quiero ofender a los funcionarios del ayuntamiento, tal, en cómo se presentan incluso los datos en bruto o cómo se le da a la tecla para que salga el expediente según sale. Quiero decir, no es eso, siento que no hayamos sido lo suficientemente claros como para transmitir lo que buscamos con esta moción. Y yo ya sé que no hay ninguna, no está vinculado el Gobierno a hacerlo. Yo lo único que he recordado y el único motivo de esta moción es que estoy de acuerdo con el alcalde de Orense y con Democracia Orensana cuando decía en el 2011 y en el 2012 que querían que, por favor, los ciudadanos tuvieran acceso a los datos económicos del ayuntamiento de una determinada manera, con sencillez. Y le recuerdo al alcalde... Espera, que no se te escucha. Perdón. Mira. Y de verdad, me das, no pierdas el tiempo conmigo, me das un plano sobre la web y ya investigaré. Quiero decir, de verdad, es que no voy a perder ni 10 minutos. Y cachafeiro, para argumentar no hace falta faltar. ¿Eh? Yo por lo menos creo que aquí nadie me ha podido acusar. Ahora son 17 años, en 17 años que he estado en plenos del ayuntamiento, de que yo le haya faltado a alguien al respeto. De ninguna manera. Y tú continuamente, sin necesidad, nos faltas al respeto, que no lo puedo entender, porque tú eres una persona formada, inteligente y no tienes necesidad de faltarnos al respeto. Y sobre todo a aquellos que no te hemos faltado al respeto nunca. Yo no recuerdo haberte faltado al respeto. Venga. Nada más. Si lo quieren hacer, yo creo que los ciudadanos de Orense se lo merecen, independientemente del Partido Popular, del PSOE, del BNG, de DO... Terminamos, Javier. Es una cosa buena, gracias. Venga, muchas gracias. Vamos al segundo turno por parte del Bloque Nacionalista Galego. Puga, cuando queiras. Sí, porque eu interpretei perfectamente creo que interpretei perfectamente a moción que traía o Partido Popular, que iba máis no sentido de transparencia cara á cidadanía, porque efectivamente nós como concelleiras e concelleiros temos outras posibilidades que pedir información nas xuntas de área ou por escrito e se nos facilite, non? E para iso precisamente está feita esta normativa, esta lei que eu decía antes, 1/2018, de transparencia do goberno, para que calquera cidadán ou calquera entidade que non ten a posibilidade que nós temos de pedir información, teña acceso, e aparte digo concretamente no tema da utilización dos fondos públicos, en modelos de tratamento que permita comparar e poder ter unha información fiable e rápida de esa documentación económica que se expón nos distintos concellos. Eu foi basicamente o que interpretei, por eso nós votaremos a favor desta moción que trae o Partido Popular, non? Porque é certo, é dicir, hai moitos documentos económicos que facilita o propio Concello de Ourense Que son moi difíciles de descifrar. E cando temos solicitado que se nos traslade información, por exemplo, comentaba a miña compañera Ruth ao respecto de cada unha das facturas que aparecen na conta 413, pois non hai xeito de sabelo, nin se nos facilita esa información. E non a temos nós. Imaxinémonos calquera persoa, entidade, colectivo ou empresa que quixera saber realmente, indo simplemente a coller a do Ministerio ou a da páxina web do Concello. Íballe ser absolutamente imposible. Entón, pois, nada máis, xa digo, nós, o único que lle podemos pedir en este caso ao Partido Popular, e vou poñer no, vou tirar de refraneiro eso de na casa de Ferreiro coitelo de pau, digo porque que se apliquen isto tamén ao Partido Popular, donde goberna especialmente alí na Xunta, porque nós temos feito e pedido cantidade de información que me recordan aquí compañeros do grupo parlamentario e que levan moitos meses pendiente aínda de que lle sexa facilitada. Entón sería bo a ver si que lle trasladen a este, o contido da o espírito, o contido da moción ao seu partido. Gracias, Puga. María, teu turno. Moi breve, gracias, Aníbal. O sentido da moción, dende un punto de vista da transparencia e da rendición de contas por parte do Goberno de Democracia Ourensana, non está correctamente plantexado. O que se pide na moción é información disponible e accesible que está publicada na web e en outros apartados, e de electrónica, ademais, do Concello de Ourense. O cumprimento da Lei de Transparencia por parte do Goberno Municipal de Democracia Ourensana é cero, como o cumprimento de moitísimas outras normativas. Non ten absolutamente nada que ver unha cousa coa outra. Os cidadáns, a cidadanía, ten que dispoñer de información do goberno da súa cidade. Ten que saber en que se gastan os cartos públicos. Tal e como plantexa a moción o Partido Popular, non ten absolutamente nada que ver unha cousa coa outra. Dá a impresión de que quere que lle fagan a labor de oposición porque agora non dispoñen de datos xa desglosados. Entón, a este pleno lévanse traído por parte do Partido Popular, do Bloque Nacionalista Galego non o lembro, pero seguro que tamén por parte do Partido Socialista, por parte de Democracia Ourensana, cando era oposición, mocións no sentido de que se leven a cabo políticas de boa xestión pública, de boa xestión pública. E sempre se apoian ese tipo de iniciativas porque fomentan a transparencia, a participación e a implicación da cidadanía. Que vostedes pidan que se lle desglosen os gastos de información económica por parte de técnicos do Concello de Ourense e, ademais de duplicar servizos, non axuda a veciñanza. O Goberno de Democracia Ourensana tiña que dar roldas de prensa informativas para que os medios de comunicación puidesen ser conscientes de que fai o Goberno de Democracia Ourensana cada día. Os concelleiros, coas súas áreas, estou segura de que os veciños e veciñas de Ourense serían absolutamente incapaces de saber que área leva cada concelleiro. Porque isto é a dictadura de Gonzalo Pérez Jácome. Porque el é o que manda, el é o que ordena. Son un goberno opaco e non teñen ningún tipo de relación coa cidadanía. A moción do Partido Popular non ten absolutamente nada que ver con esto. O que piden é algo que xa temos a disposición e o piden para facilitar a súa labor de oposición. Nós temos dereito a esta información. O grupo de goberno non nola dá en moitísimas ocasións. Nós recibimos, comentaba o compañeiro do Bloque Nacionalista Galego, nós respondimos unha resposta, recibimos, desculpen, unha resposta dunha pregunta do Pleno en Word. En Word. Suceden cousas absurdas, pero é que a información económica que publican os servizos deste Concello é impecable, é accesible e sirve perfectamente para fiscalizar a súa labor. Solo que hai que cruzar 800.000 datos porque a democracia ourensana non lles gusta facilitarnos a labor. Non son capaces de dar unha rolda de prensa, imagínense facer un PowerPoint e facelo accesible para a cidadanía. Sería maravilloso ter unha aplicación neste concello na que ti metes datos de medio ambiente, canto se inviste en medio ambiente por habitante, canto se inviste en benestar social por habitante. E incluso hai cidades, como é o caso de grandes cidades, de cidades modernas, que o teñen por barrio. Canto se gastou no Couto en... Pero non é o que piden nesta moción. O que piden xa está. O Grupo Municipal Socialista vai a votar en contra. Gracias, María. Antes de pasarlle a Rafa o último turno, a veces resúltame curioso porque como que nos dices que estamos de espalda á cidadanía, eu por experiencia personal, nunca nos dicen que somos os máis guapos, nin siquera os máis listos, pero que sí valora moitísima xente a cercanía que temos precisamente cos cidadáns, empezando por o alcalde que está con eles prácticamente todos os días e as 24 horas. É curioso como a vos chégamos que estamos de espaldas á cidadanía. Non sei, son formas de ver as cousas de distinta maneira. Rafa, tócache. Cuando queiras. Muchas gracias. Señor Javier Rodríguez Novoa, mire, yo en ningún momento lo insulté a usted y le voy a explicar la diferencia. <clears throat> Yo lo único que dije es que como usted lleva muchos años trabajando en la Diputación, habrá visto cosas que nosotros no creeríamos. Estoy convencido de eso. Porque yo también he visto muchas cosas y si no tengo pruebas me callo. En ese caso, usted me acusó de algo que no tiene pruebas y debería haberse callado. Lo demás, lo que dije del PP como grupo político, es cierto y lo sabe todo el mundo. No es un insulto. ¿Desde cuándo es un insulto decir lo que históricamente ya se sabe? Lo que quería decirle, como le dijo María, es que lo que usted pide en su moción ya está hecho, ya está. Si usted no lo ha sabido buscar, no entiende cómo funciona la informática, yo o cualquier persona de mi confianza, <laughs> de mi grupo, se lo puede enseñar. Y entonces, lo que a mí me dolía, lo que me dolía de verdad, es que usted nos viene a dar lecciones, a pedir cosas que ni en la Diputación ni en la Xunta de Galicia se dan. Entonces, la transparencia, hombre, pues la transparencia debería empezar por uno mismo. Y usted, de transparente, su grupo político no tiene nada. Entonces, por favor, no diga que yo los ando insultando. Yo no necesito insultar a la gente, sobre todo cuando es gente del PP que con solamente decir lo que ha hecho su grupo político llega y basta y sobra. Entonces, por favor, si yo soy además una persona encantadora y usted lo sabe. Como dijo María, en la página web está prácticamente todo lo que ustedes están pidiendo. Que se puede mejorar, por supuesto. Que la idea de mejorarla está en nuestro grupo político también. Vamos mejorándolo poco a poco. Pero no me haga volver a la historia, es lo que le dije. No me haga volver a la historia. Porque ahí ustedes, los del PP, los del PSOE, incluso los del Bloque, tienen mucho que perder. No sé si he contestado a sus preguntas, a sus dudas. Nada más, muchas gracias. Vale, gracias, Rafa. Pues cerramos esta moción y la sometemos a votación. Votos a favor de la misma. Partido Popular, Bloque Nacionalista Galego. Votos en contra, Partido Socialista, y abstenciones, Democracia Ourensana. Y nos vamos a la moción 6.8, moción del Grupo Municipal Socialista para la reactivación del Consejo Municipal de Infancia y Adolescencia y el Consejo Escolar Municipal, que va a defender esta moción por 5 minutos. Espera un segundo que coloco el crono. Va a ser Cristina. Cristina, cuando quieras. Bo día. Esta moción que traemos ao pleno está moi vinculada á participación cidadá e á escoita activa da xente cativa e moza ourensá. Solicitamos a reactivación do Consello Municipal de Infancia e Adolescencia e asemade que se faga o mesmo co Consello Escolar Municipal que en tantas ocasións reclamamos. Na exposición de motivos, que supoño que leerían, aunamos tres efemérides para, de algunha maneira, incidir na importancia de darlle voz ás mozas, un pouco na liña da FEGAMP, do lema da FEGAMP deste ano, a voz das mulleres non se apaga. Esas efemérides son o 11 de outubro, o Día Internacional da Nena, o 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, e, por suposto, o 8 de marzo. Porque consideramos que non son suficientes as mostras de apoio e as reivindicacións un día só, senón que temos que valernos de mecanismos como o que estamos a defender nesta moción, como a adhesión ao programa Cidades Amigas de UNICEF e o devandito Consello de Infancia e Adolescencia, Para contrarrestar o máis cedo posible, como poñíamos de relevo no Consello Municipal de Igualdade, a violencia machista, os estereotipos de xénero, eliminar a violencia machista, os estereotipos de xénero e educar en igualdade. Temos que seguir loitando dende as institucións en borrar, como dixo Annie Ernaux, ese sentimento que temos moitas mulleres inherente a nós de que somos inferiores naturalmente aos homes. Como representantes públicos e públicas debemos ser quen de apostar pola xente nova, que son o noso futuro, escoitar as súas inquedanzas, os seus desexos e problemáticas, ver de preto as súas necesidades e medos, que sintan que están nunha cidade segura e amable que os escoita e que fará todo o posible o que estea na súa man para apoialos. Cando me puxen a indagar sobre este tema que nos ocupa, moitos de vós, xa de vostedes, xa estabades, erades coñecedores deste plan, porque estabades xa no Concello, advertín que xa se aprobara o plan municipal, o primeiro plan municipal de infancia e adolescencia no 2018, e que o Grupo Municipal Socialista daquel entón fixera numerosas aportacións que se detallan na moción. Este adaptábase ao enfoque proposto por UNICEF e, como se di na moción, viña a implementar o compromiso do noso concello como municipio adherido ao programa de Cidades Amigas da Infancia dende o ano 2015. Entón, se xa se diron estes pasos que son o principio dunha xestión que pudiera articular todas as políticas en todos os ámbitos que poidan afectar os ourensáns nesa idade sensible, porque non se está a facer nada ao respecto. Para entender mellor como se articula o Consello de Infancia e Adolescencia, e vendo que en Burela, no Concello de Burela se estaba a disfrutar con moito éxito, púxenme en contacto co concelleiro de Mocidade. E moi amablemente explicoume os pormenores desa iniciativa. Contan cun grupo de participación adolescente que colabora activamente nas actividades do Concello. Teñen unha mesa técnica de infancia. Este 20 de novembro van ir ao Parlamento Galego. Celebrarán a primeira semana de infancia e adolescencia no que participan os colexios e institutos do Concello con distintas accións deportivas, artísticas, educacionais, de todo tipo. En definitiva, nese concello burelés, que podía ser este mesmo o noso, dáselle voz aos nenos e ás nenas, apórtanse instalacións municipais en desuso, adécuanse esas instalacións para o seu disfrute e, o máis importante, socializan entre iguais, compartindo experiencias nun entorno saudable e seguro. Somos conscientes de que o alcalde e o executivo este tipo de iniciativas, pois como ocorre co demandado Consello Escolar Municipal, onde está representado todo o tecido educativo da cidade, e que nos últimos 6 anos non se reuniu ningunha soa vez, pois non lle dan o valor que nós creemos que ten, pero non por iso podemos deixar de reivindicar o que consideramos nos importante, que é o diálogo, a participación cidadá en xeral e a da mocidade en particular, porque é a esencia do benestar social. Grazas pola atención. Carai, clavaches o turno. Oh, sí. Por parte do Bloque Nacionalista Galego, Ruth, cuando queiras. Bo día de novo, moitas grazas, señor Pereira. Pois esta é unha moción que, dende o punto de vista do BNG, pois volta a poñer o foco no desleixo do goberno municipal de Democracia Ourensana en relación á participación. En este caso, en relación á participación da infancia da adolescencia. Moitas veces, dende o Bloque Nacionalista Galego, preguntámonos por que manteñen de cara á galería unha concellería de mocidade na que non se fai absolutamente nada, unha concellería que empregan como reserva de cartos para outras concellerías. E chámanlle mocidade, e aí están os cartos, pero despois eses cartos van para outra cousa. E miren que o grupo de goberno, dende que entrou a gobernar, pois xa tiña recursos, non tiña moito máis que facer, a verdade. Xa tiña unha casa da mocidade, o Espazo Lusquiños, no barrio da Ponte, unha infraestructura para a mocidade que foi conseguida a través dun goberno nacionalista que loitou para ter esa casa da mocidade e ese espacio para a mocidade do Concello de Ourense. Xa tiñan un plan municipal de infancia, E un Consello Municipal da Infancia, que acabaron con el e deixaron morrer de inanición, que eso é o que fai Democracia Ourensana coas iniciativas e os programas que non lle interesa, déixaos morrer de inanición. No ano 2021, cando preguntábamos por ese Consello Municipal da Infancia, pois decíanos que, bueno, que se reuniría de novo, pero que estaban actualizando o Plan Municipal da Infancia e da Adolescencia. Pois nunca máis voltou a reunirse. E tamén, deixar morrer de inanición tamén é o que fixeron nos últimos orzamentos, coa mocidade, non? Uns orzamentos nos que o Partido Popular mirou de lado, dando por bo o que alí se reflexaba, como a Concellería de Mocidade aparecía sin entidade propia, totalmente diluída nunha melé, sin unha clasificación orgánica propia, e, ademais desto, reducían a metade o gasto en mocidade. O actual goberno de Democracia Ourensana nos últimos orzamentos, nos 2025, reduciron a máis da metade o gasto en mocidade. Despois a ver canto vai deste gasto realmente para a mocidade. E a verdade é que lle podían dar o título de Concellería da Mocidade a Amencer perfectamente, porque realmente foi o único gasto coa mocidade coa que se mollaron, co de Amencer, que sí que consignaron 18.000 euros para ir. O Concello ten unha escola de artes escénicas, na que a única arte escénica que hai é a música. Preguntámonos onde está o teatro. Vostedes tiñan unha escola municipal de teatro, esa escola municipal de teatro a día de hoxe non existe, está desaparecida, e a danza xa nin a deben considerar arte escénica, porque a verdade é que o auditorio municipal era un dos espazos de todo o país que máis danza programaba, e a día de hoxe non programa nada, pero é que a verdade é que non programa danza nin outra cousa, porque no Concello de Ourense no auditorio non se programa absolutamente nada, e a pouca danza que vén, pois virá porque queren vir eles e fan a proposta, pero non porque se programe. E ademais, onde foron todos os programas que había para a infancia no auditorio? Tamén todos eses programas da infancia desapareceron. En relación aos deportes, señor Pereira, sabe que a mocidade e a infancia de Ourense é moi deportista, pois a día de hoxe sigue habendo deportistas e deportistas que non teñen as instalacións adecuadas para axeitar, pero que este vendo lonxe. O Bloque Nacionalista Galego xa deixou alí nun caixón un anteproxecto para un novo pabellón de ximnasia. As patinadoras tampouco teñen que ir a andar rulando por distintos concellos a ver onde poden ter instalación. E aí se sigue. Ninguén fixo absolutamente nada e o traballo aí xa quedaba unha parte do traballo feito. Dende a pandemia os cursos para natación para as crianzas disminuíron. Tamén estáselle dando ás costas a infancia e a adolescencia. E nas actividades dos centros cívicos, hoxe chegábanos unha mensaxe, dicía, xa chegaron as rebaixas. Pois a verdade é que que razón teñen neso que nos decían que xa chegaron as rebaixas. Porque a verdade é que nos centros cívicos había actividades para a infancia durante todo o ano e estas actividades que se realizaban durante todo o ano facíanse de luns a sábado. Pois agora xa non se fan durante todo o ano, estamos en novembro, aínda non comenzaron, solo van hasta xuño e aínda por riba redúcense os días e os horarios. Entonces vamos de mal en peor e así vai o goberno de Gonzalo Pérez Jácome, así vai o goberno de Democracia Ourensana, vai facendo ris, ras, ris, ras, ris, ras, recortando en todo o que pode e o faino coa infancia, faino coas persoas máis vulnerables, faino coas persoas maiores, porque é incrible o que aconteceu o que acontece tamén coas Espera, espera, que che dou. Queda claro. Terminas? O que queda claro é que vostedes o único que fixeron desde que están aquí foi destruir o que funcionaba e deixar un ermo, porque non hai nada. Gracias. Quédanos clara a visión de Ruth Reza sobre o que nós facemos, non así a da ciudadanía. Por parte do Partido Popular, Inma, espera, un, e sempre me lío un pouquiño, como falta un, aí estás, cuando queiras. Buenos días a todos y a todas y bienvenida, Olaya. Bueno, yo, en primer lugar, lo que quería recalcar es la importancia que tienen los procesos participativos, sobre todo en un proceso en la toma de decisiones a nivel local. De hecho, en esta moción se pone sobre la mesa, la creación de un Consejo de la Infancia y Adolescencia y reactivar un Consejo Escolar Municipal. Nosotros desde este grupo municipal siempre hemos apoyado infinidad de veces este tipo de soluciones porque creemos que solamente escuchando a las partes implicadas podemos realmente conseguir políticas que respondan pues a los problemas y a las necesidades que pueden surgir en una ciudad como la nuestra. Y no lo digo por decir, lo digo porque tanto en el Partido Popular en general como en nuestro grupo municipal en particular, hemos recurrido innumerables veces a este tipo de solución y de creación de un consejo municipal. Sin ir más lejos, en el pleno del mes pasado traíamos una moción para adaptar nuestra ciudad a la vida de las personas mayores y poníamos sobre la mesa una batería de medidas y entre ellas abogábamos por implementar un consejo municipal para los mayores, en la que estuvieran, lógicamente, nuestros mayores, estuvieran profesionales, sanitarios, otros colectivos y representantes políticos. ¿Para qué? Pues para canalizar precisamente satisfactoriamente esas necesidades que fueran transmitiendo nuestros mayores de qué cosas les beneficiaba en su día a día o les dificultaba. Pero también otro ejemplo es en el ámbito sanitario. No es la primera vez que desde el Partido Popular pedimos a la Concejalía de Sanidad que vaya más allá de la gestión de cementerios y de las perreras públicas. Y por eso hemos traído también múltiples iniciativas en este ámbito, ¿no? De hecho, cuando pedimos también un plan municipal de salud, pedíamos también que se implementara un consejo municipal de salud. En ese caso, con representantes de asociaciones de pacientes, profesionales sanitarios, otros técnicos y políticos. Ya digo, siempre apoyando el poner en marcha estos consejos municipales. Y en la moción que trae hoy a pleno el PSOE, aborda un tema muy importante, que es la infancia, la adolescencia y la educación. Digo que es muy importante porque nos habla del futuro de nuestra ciudad. Estamos hablando de los niños, niñas y de los adolescentes de Ourense. Y yo creo que esto nunca debería de ser motivo de confrontación, yo creo que debería de ser un motivo de mirar todos hacia el mismo lado, de remar todos hacia el mismo lado, independientemente de los colores políticos que tengamos, ¿no? Nosotros compartimos la necesidad de reactivar el Consejo de la Infancia y Adolescencia y el Consejo Escolar Municipal, porque para nosotros son órganos que pueden ayudar precisamente, a escuchar a los más jóvenes, a fomentar su participación, a coordinar políticas, a reforzar espacios educativos y, lógicamente, a mejorar la gestión. Sí que es verdad que todo ello sí se hace, con seriedad y con un propósito real. Y lo que está claro es que este gobierno local deja de lado la participación ciudadana, los espacios de participación ciudadana. Sin ir más lejos, llevamos 2 horas debatiendo mociones con respecto al tema de los autobuses, mociones que no estaríamos debatiendo si antes de realizar cualquier tipo de cambio que incide en nuestra ciudad, primeramente se preguntara previamente a los ciudadanos sobre sus necesidades, sobre sus problemáticas y luego hacer las, no habría necesidad de traer estas mociones, se habrían hecho los cambios consensuados. Pero el gobierno local, prefiere gobernar, a golpe de ocurrencia, sin diálogo, sin planificación, sin escuchar a nadie. Y claro, así es imposible avanzar en temas importantes y temas, como ahora mismo en los que estamos debatiendo en esta moción de la infancia, adolescencia y la educación. Ahora bien, también me gustaría, en el caso del PSOE, que presenta esta moción, que es muy fácil venir aquí a este pleno y hablar de participación, de diálogo, de igualdad, cuando ustedes en Madrid, su partido hace justo lo contrario. Y me explico, ustedes hablan de participación, pero aprobaron la ley Celaá, sin consenso, sin diálogo, ni con familia, ni con profesores. Hablan de educación, pero lo han convertido en un laboratorio ideológico lleno de cambios improvisados. Y hablan de infancia, cuando los ayuntamientos sienten que no disponen ni de una financiación estable y muchas veces adaptada para desarrollar con solvencia las políticas sociales. Y como en la moción también hablan del tema de igualdad, voy a seguir en el siguiente turno. Gracias. Perfecto, muchas gracias. Y por parte del grupo de gobierno, mi compañera Tamara Silva, dejo correr el cronómetro y ya me salta el 4 minutos y cuando quieras. Xa. 5 en este caso. Xa, vale. Bos días a todos. Benvida Olalla, primeiro de nada. Ben, vou pasar a respostar o que fala esta moción. Como xa dixeron os diferentes grupos, trátase de volver ao plan de infancia e ao Consello Municipal Escolar. Ben, reactivar o Consello Municipal da Infancia e dotalo económicamente. Para iso hai que facer un plan de infancia, como xa nombraron, que se fixo hai anos. Ben, para iso elaboraron un estudio, aquí está o último plan de infancia, un estudio que lles levou de marzo a setembro do 16, entrada en vigor o 18 ata o 21, e para iso entrevistaron a nenos e aquí xa hai como 4 anos de diferencia. Encuesta online de 907 nenos, 209 familias, entrevistas a expertos na materia, sesións de traballo de discusión, 20 entrevistas con informantes clave, tal cual o pon, eh? Análisis documental. Ben, todo isto pretendía coñecer a realidade da infancia de Ourense, vale? E a finalidade era crear un Consello Municipal da Infancia para, e pon aquí, unha vez ao ano, coincidindo co Día da Infancia, facer un pleno composto por nenos de todos os barrios e colexios, donde eles debatan e expresen as súas preocupacións e opinións e coñezan como funciona o goberno municipal. Pois moi ben, isto quedoulles moi bonito, con fotos, con queixiños de gráficas, con moitas táboas, pódeno ver vostedes. Pero é que nós, sen elaborar estes plans cada ano, estamos a recibir aos nenos no pleno de Ourense, aquí, cada vez que eles o demandan, non unha vez ao ano, e se debate con eles, e se lle explica o que é o goberno, e se fan debates, incluso traen moitos deles mocións escritas. Non necesitamos un plan de infancia para facelo unha vez ao ano. Facémolo cada vez que o demandan. Pero bueno. Logo, crear un órgano municipal de control do Consello con representación de grupos políticos. A ver, en que quedamos? Porque se vamos ao Consello Municipal da Infancia, pon participación de nenos e adolescentes que representen todas as zonas da cidade elexidos polos centros escolares. Repito, quen opina son os nenos, non os grupos. Sigo lendo. A súa participación é exclusivamente destinado a visibilizar a voz dos nenos e adolescentes, tal como sinala a Convención de Dereitos do Neno á que vostedes aluden. Dito esto, ademais, bueno, como conclusións, este plan traíanos, bueno, unha serie de suxerencias ditas polos nenos. Demanda máis espacios para xogar. Cabe dicir que este grupo municipal levou a cabo o maior desenvolvemento de espacios de xogo de parques, tendo proxeccións tanto de acometidas de nova creación como de mantemento dos existentes. Decían os nenos, mellora de acceso e eliminación de barreiras arquitectónicas. Vamos a falar do desenvolvemento da humanización das calles que se leva feito, das rúas que se leva feito por este goberno. Mellora de aceras, de accesibilidade. Puña, este plan, este consello que vostedes propoñen. Ampliación de zonas peatonales. Non me vou a remitir máis que a nova ampliación da zona peatonal da ZB. Medidas que melloren a conciliación. Ben, ademais de manter as actividades de conciliación en períodos escolares dos centros cívicos, mellorar a xestión da conciliación nos períodos vacacionais, incrementamos o presuposto, señora Rudi, porque como dicía que facíamos cas, cas, pois mira, o cas, cas foi pasar de 45.000 euros para a conciliación que había antes a 160.000 solo en educación, e de 3 puntos de conciliación a 11. Ampliar planificación de actividades, decían os nenos. Bueno, a máis de darlle maior dotación tamén ás actividades de a programación, de 120 a 160, temos actividades de acoso escolar e ciberbullying, actividades de xénero e de igualdade, actividades de educación sexual, actividades medioambientais, de reciclaxe, de coidado forestal, actividades de promoción da saúde, alimentación, actividade física, saúde emocional, actividades de educación vial, actividades de prevención alcohol, drogas, actividades de animación á lectura, artísticas. E todo isto sin ter que facer plans de infancia, sen ter que facer comités, sen ter que facer consellos. E os consellos municipais da infancia, como vostedes din que recibir aquí aos nenos para que debatan e entendan o que é un goberno, faise todas as veces ao ano que os centros escolares o demandan, non unha. Non unha. Mais, desleixo do noso grupo, bueno, programa... Espera, Tamara, espera, que te... Vaya, vaya. Sí, un segundiño que acabo xa. É por respostar. Programación de xuventude inexistente. Bueno, pois, cando queira pásese por a web, donde pode ver dende hai anos que hai programación de educación e de xuventude que están a disfrutar os nosos nenos e os nosos mozos de institutos. Teñen a maiores actividades propias e de interese para eles, campeonato de break, colaboración de rat race. Que non temos clasificación orgánica, señora Ruth, mire no 260, a ver se lle aparece. Dígolle que lla pareza de Xuventude. Fala de programación de auditorio, refírese a ter a sala chea cada fin de semana? O que vostede chama recortes, eu chamo maior investimento en subimos gasto en colexios, nunca se gastou tanto nos colexios e no mantemento de colexios como agora, subimos gasto en actividades en educación e xuventude, subimos presuposto de actividades en centros cívicos, subimos presuposto en concilia. E Inma, referida a vostede, chama pouca participación, como xa dixen antes, a que os nenos poidan vir aquí cada vez que veñan e non nun consello escolar que se convoque unha vez ao ano. Nada máis. Gracias, Tamara. Antes de pasar ao segundo termo, fago unha reflexión en voz alta. Javier, por favor. Unha reflexión en voz alta por mor de que cando estaba falando Tamara, entendo porque nos pasa a todos que a veces co compañeiro temos que debatir algo, pero durante a súa participación prácticamente había conversas dilatadas no tempo e ese run run realmente non sei se vos pasa a vos, pero o que fala aféctalle bastante. Entonces pídovos que se hai que dicir algo, que se digan unha cousa rápida, pero non manter unha conversa mentres un compañeiro está a falar. Segundo turno, Cristina, cuando ti queiras, baixamos un minuto. Espera. Xa. Grazas, Aníbal. Non vou debater o que para o noso grupo socialista é esencial, pero sí a poñer en coñecemento algunhas das eivas das que adolece o goberno, porque sí que esas actividades que está dicindo a concelleira fanse de maneira puntual, pero nós o que pedimos é que se fagan programas, plans, como os que vou a desenvolver a continuación e que non existen. E, por suposto, é que non hai unha programación cultural que hai unha programación cultural que evidencia a ausencia de variedade para os adolescentes. Eso é un feito. Estaría ben que os propios adolescentes poideran participar nesas actividades do Concello. Hai un inexistente plan de acción de saúde mental que solicitamos en febreiro e que de existir o Consello Municipal de Infancia e Adolescencia podería canalizar as demandas e suxerencias da mocidade neste eido. Non hai tampouco programas de concienciación para combatir os prexuicios e promover a cultura de respeto nin apoio institucional que fomenten a inclusividade do colectivo LGTBI. Só obradoiros puntuais. O mesmo ocorre que non hai noticias da adhesión do Concello de Ourense á rede de cidades libres de tráfico de mulleres, nenas e nenos destinados á prostitución. E, polo tanto, ningunhas medidas neste intre da moción aprobada en maio. Non encontramos iniciativas promovidas polo Goberno municipal de carácter estable en cuestión de educación afectivo-sexual. É moi interesante, por certo, a campaña feita no Estado estatal de Igualdade co lema porno por no hablar. Botádelle un ollo porque é moi interesante. En educación vial, sí, o mesmo, obradoiros, pero que hai do parque infantil de tráfico que prometéstedes? É que eu inda, ou todo o noso grupo inda esperamos. Todo isto poderíase vertebrar dende o Consello de Infancia e de Adolescencia e de Mocidade, con moi bons resultados. Mais a realidade é que non se fará nada e que nada cambiará. Grazas. Vale, Cristina, gracias. Ruth, de novo, cuando queiras. Moitas grazas, señor Pereira. Pois a verdade é que o que nomeou que o goberno municipal está facendo, pois é o pouco que sobrevive do que había antes. O pouco que sobrevive, porque o resto, como xa dixen, dedicáronse a ris, ras, recortar. E sí que fomentaron o Concilia Verán, pero a costa de educación, a costa de cargarse os concilias veráns de outros departamentos. Fomentárono a costa de cargarse outros. Polo tanto, nada novo. Eso sí, cargáronse cousas, potenciaron uns, pero eses cargáronse. E que guai é que os nenos e as nenas estean 12 meses metidos alí nos colexios, verdade? Xa están 9 meses, para estar aínda por encima outros meses máis. Mira, dende o Bloque Nacionalista Galego, dende logo que en todo goberno nacionalista municipal que hai, sempre se fomenta a participación da infancia e bueno, a participación da veciñanza, pero neste caso estamos falando de infancia e adolescencia e nos gobernos municipais do Bloque foméntase. Ao mesmo tempo que sempre se aposta por un lecer da mocidade que sexa un lecer activo e que vaya máis alá do lecer dun bar. Ten que haber unha alternativa a ese tipo de lecer e así o demostramos onde gobernamos. gobernamos. Xa trouxemos moitas veces aquí a ristra de actividades que se fan no Concello de Pontevedra, incomparable o que se fai alí, pero non me fai falta irse a Pontevedra, en concellos máis pequenos, como o Concello de Allariz, tamén se fan actividades no Concello de Carballo, no Concello de Burela, que falaba Cristina, concelleira do Partido Socialista, onde teñen unha participación activa da mocidade. Por certo, alí fixeron unha iniciativa moi bonita que non tiñan himno de Burela e os rapaces e os rapazas fixeron o propio himno de Burela, traballaron a letra, traballaron a música e van a traballar agora tamén pois un videoclip por certo. <laughs> Falabades de verdade. Como podedes presumir de todas as reformas dos parques que fixestes? Gastouse unha millonada e non houbo unha luz, nin unha sola luz nesas cabezas. Que lle saíse da cabeza facer un parque cuberto en Ourense. Non hai nin o primeiro parque infantil cuberto. Se lle fixeran esa proposta a través do Consello Municipal da Infancia e Adolescencia aos nenos e ás nenas dos colexios, asegúrolle que esa proposta saía e farían unha mellor reforma dos parques. Outra cousa, propuxo antes o alcalde, no, vouvos enviar un código aberto. Pois sabes o que lle dicimos dende o Bloque Nacionalista Galego? Envíenlle o código aberto aos nenos e ás nenas, deixen que participen a infancia, a adolescencia, envíenlle aos colexios, xa verá como salen propostas creativas e cousas que se poden coller, porque eles tamén poden participar. Non só os maiores de 18 anos, pero é que vostedes a participación da veciñanza sabe como a conciben? Para os maiores de 18 anos, claro. Concíbena unha vez cada 4 anos. Eso é como conciben vostedes a participación na vida pública e na vida política. Unha vez cada 4 anos. E a infancia e a mocidade nin siquera lle dan oportunidade de participar. Que o plan de infancia e adolescencia non lles gusta. No 2021 iban a modificalo. Estaban modificando para convocar o Consello Municipal de Infancia e Adolescencia. E a día de hoxe sigue igual. Non se modificou absolutamente nada. Estamos no ano 2025, tempo tiveron. Pois é verdade que hai cousas que non son perfectas aí, pois para eso se pode modificar. Escoiten aos rapaces e ás rapazas e deixenlle participar na vida política pero eso non lles interesa. Consello Municipal de... A participación non lles interesa, cero. Xa lles digo, unha vez cada 4 anos. Consello Municipal da Cultura, desaparecido. Bueno, desapareceu a cultura no Concello, non iba a desaparecer o Consello Municipal da Cultura. Servizos sociais, o Concello Municipal de Servicios Sociais, cantas voltas están dando para as entidades levan pedindo, pedindo, pedindo para que se convoque e en ningún momento se convoca. Que aquí temos que reformar, que temos que facer non sei que, temos que facer non sei cando están intentando arranxar as súas falcatruadas antes de convocar ese Consello Municipal de Servicios Sociais. O Consello Municipal de Persoas Maiores desaparecidas, como desatendidas teñen as persoas. Para que ahora estabas lanzada, non te cortes. Sí, porque desaparecidas teñen as persoas maiores e totalmente abandonadas. Porque hasta lle quitaron as actividades que había nas asociacións veciñais. Eran actividades que facía o concello, que as facía o concello. E agora teñen que pagalas as persoas maiores, cando temos unhas das rentas máis baixas de todo o Estado. Eso é unha vergonza, ese é o cuidado que teñen vostedes coas persoas maiores. O de igualdade, bueno, a última novidade, unha carta ameazante aos membros do Consello Municipal de Igualdade. Con eso pretenden incentivar a participación no Consello Municipal de Igualdade. Vostedes o que queren é que desapareza absolutamente todo. Para eso se están cargando toda a participación que hai no Concello. Eso sí, unha cousa moi importante, subir as tasas a auga, o lixo, eso sí, subindo as tasas, que ahora imos falar de eso, verdade, que ven por urxencia. Eso sí que o fan, subir as tasas, e todo para tapar... Como ven despois, imagino que estarás sí, acabando pero xa. Estou acabando. E todo para tapar unha xestión económica desastrosa e ruinosa. Moitas grazas. Moitas gracias, Ruth. En este caso, Inma, é o teu turno. Cuando queiras. Quería continuar porque en la moción también se menciona la necesidad de luchar contra los estereotipos de género. Y es verdad, los prejuicios que limitan a los niños y a las niñas desde pequeños existen y debemos combatirlos pero la igualdad no se consigue con discursos ni con pancartas, sino con una educación de calidad, en valores, donde se valore el esfuerzo y con oportunidades reales. El problema es que ustedes, en el PSOE, convierten la igualdad en un eslogan y muchas veces, si no, en un compromiso real. Lo digo porque, fíjese, su ministra de Igualdad, en mayo del 2025, en el plan Corresponsables, que es un plan para la conciliación de las familias, Pois pasa de 190 millones a 142,5 millones, un 25% menos, casi 50 millones de euros menos para la conciliación, teniendo en cuenta que la disminución de la natalidad en España no se da solo por los problemas económicos, también se da por los problemas de conciliación. Es una de las causas de la baja natalidad. Entonces, esto es palabras vacías. Nosotros nos gusta, en el Partido Popular, demostrar la política con hechos. Y así lo hace la Xunta de Galicia, gobernada ahora por el Partido Popular. Mire, tenemos el segundo plan de la infancia y adolescencia del año 2023, extensivo hasta el año 2027. En este caso son niños y niñas y adolescentes en las que ponen sobre la mesa cuestiones que le afectan directa o indirectamente. Señora Tamara, no es simplemente venir a hacer una foto al pleno cuando le apetece, eso existió siempre, se puede venir aquí a hacer una foto al pleno. Es preguntar primeramente al colectivo al que estamos destinado haciendo las medidas, para muchas veces no solapar, porque a veces hacemos actividades que ni siquiera nos lo pide ese colectivo. Entonces, es escuchar previamente a nuestros vecinos, en este caso a los niños, niñas y adolescentes, como en este caso se hace en la Xunta de Galicia. Pero, por outro lado, la Xunta oferta en este curso hasta 40.000 plazas en 8 programas educativos para trabajar la convivencia y la igualdad. O la tarxeta Benvida, para el programa de apoyo a la natalidad, que se da una ayuda de hasta 1.200 euros a las familias. O la gratuidad en las escuelas infantiles de 0 a 3, o el programa Concilia. Pues mire, para nosotros esto es una política útil y es igualdad real y es apostar por el futuro. Nosotros, claro que apoyaremos cualquier iniciativa que mejore la vida de los niños, de las niñas y de los adolescentes de nuestra ciudad. Pero lo que sí pedimos es que se haga con rigor, con planificación y con transparencia. Y al Gobierno local, señora Tamara, le pedimos que abandone la improvisación y que, por favor, recupere esa participación ciudadana. No les dan importancia, pero es fundamental escuchar las necesidades, los problemas, para canalizarlos satisfactoriamente y poder darle las soluciones adecuadas. Ourense no se va a construir con discursos, sino con hechos. Gracias. Gracias. Y último turno, Tamara, cuando quieras. Nada, simplemente respostar algunha das cousas. Señora Cristina, o que vostedes traen aquí é convocar o Consello Municipal da Infancia, é dicir, convocar un pleno de nenos o ano. Aquí agora, na segunda intervención, xa me falaba dun pupurrí de cousas mesturadas. Non sei se é que quedou sen recorrido ou é que non nos quedou claro o que pedíamos. Bueno, é que me fixo gracia o que dixo a señora Ruth. Sí, poderíamos enviarlle aos rapaces os planos dos buses, que seguro que habían ser moi creativos. Quizás incluso algún máis que algún de nós, non me cabe dúbida. Non sei se os que están a pedir, pero bueno. O que a vostede non lle interesa, señora Ruth, é que en lugar de viren aquí unha vez, poidan a vir sempre. E non para facer unha foto, e non porque nós os traiamos, senón porque eles piden vir, e os seus centros piden vir. Vale? E aquí, sí, por eso. No, se non digo que sexa un logro, digo que se fai. Non teño que convocar un programa para traelos un día ao ano cando se traen todas as veces que se queren traer. Logo, señora Inma, eu de verdade non sei a que nenos escoita vostede. Porque o que un neno de 7 anos, de 10 anos, de 15 está pensando, que é o que traíamos aquí no Consello, sobre todo é que lle propoñamos consellos e consellos e consellos, e que lle propoñamos todo o que vostede nos soltou, que como campaña propagandística está fantástico, pero sobre todo neso é no que está pensando un neno de 10 anos. Non sei a quen escoita vostede. Nada máis que engadir. Grazas. Pois rematamos e procedemos á votación da moción. Votos a favor da mesma. Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista e Partido Popular, e abstencións do Grupo de Goberno de Democracia Ourensana. Vámonos á moción 6.9, moción del Grupo Municipal Socialista de apoio y reconocimiento a las familias monoparentais de Ourense. La va a defender por parte del Grupo Socialista Natalia Benéitez. Espera que subimos un minuto. Cuando quieras. Grazas, tenente de alcalde. Moi bos días a todos e a todas. Se algo tiñamos claro dende o Grupo Municipal Socialista é que había que facer moita pedagoxía neste pleno e traer iniciativas relativas á educación, á igualdade, á conciliación e á dignidade, que cómpre moita neste noso Concello de Ourense. Ben, hoxe traemos unha moción, a verdade é que moi sinxela, pero tremendamente xusta, na que imos a falar de dereitos, de igualdade e, por suposto, de dignidade, na que imos a falar de mulleres, maiormente, que cada día levantan o seu fogar facendo malabares, soas, que levan aparellado o seu traballo, os coidados, a escola e a propia vida, que non precisan a caridade das institucións, pero sí que precisan, dunha vez por todas, xustiza. Na provincia de Ourense, sen ir máis lonxe, temos máis de 5.750 fogares monomarentais, un 12,6% do total, o cal non é só unha minoría, é máis que unha minoría. O 80% desos fogares están encabezados por mulleres, que sosteñen soas o seu fogar, o cuidado, a crianza dos seus fillos e levan o peso económico. E que sí teñen dificultades para a conciliación, para o acceso á vivenda, non contan con apoio institucional e, ademais, para moitos e moitas son invisibles. E a realidade cal é en Galicia e en Ourense por parte das institucións? Pois ben, a Xunta de Galicia, esa Xunta de Galicia que non ten discursos valeiros nin eslóganes e que aposta pola conciliación e pola igualdade, leva 4 anos de retraso no cumprimento da súa propia lei aprobada no 2021, a Lei 5/2021 de impulso demográfico, que os obrigaba a crear un rexistro de familias monoparentais e un plan de apoio específico. A día de hoxe non existe. Tamén anunciaron o carné para esas familias, pero non se pode solicitar. E as familias agardan mentres que as facturas seguen caendo. En Ourense, pois non digo que igual, pero quizáis peor. En Ourense este concello debe recoñecer por fin ás familias monomarentais, debería aplicarlle xa as mesmas bonificacións que ás familias numerosas nesos últimos tarifazos da auga e do lixo, pero non están nin se lle esperan, e xa non falemos dun plan municipal de apoio real a esas familias, nin tampouco para a súa conciliación, para acceso á vivenda ou a outros servicios. Que pedimos? Igual recoñecemento e igualdade de oportunidades. E por qué? Porque gobernar é escoller, e nós escollemos estar a carón de quen máis o precisa, poñer a igualdade nas políticas públicas e non só nos discursos, efectivamente. Escollemos un concello de Ourense que tenda a man a estas familias e que non lle dea as costas. E pensamos que a liberdade, como dicía María Zambrano, a liberdade non é facer o que un quere, senón querer o que se debe. Para nós, o que debemos é loitar pola xusticia e a igualdade real, especialmente para estas familias porque para nós, cando unha soa nai ou pai sai adiante, cando unha familia monomarental pode pagar a luz, a auga, o lixo, o colexio e seguir soñando cun futuro mellor para eles e para os seus fillos e fillas, toda a sociedade sai adiante con ela. E eu creo que non podemos perder a perspectiva neste salón de plenos no que hai moito discurso político vacío, que detrás das nosas decisións políticas hai persoas, moitas persoas, ás que lle afectan no día a día esas decisións. Maiores, pequenos, máis de mediana idade, dá igual, pero todo iso sí que afecta e, por suposto, que hai que darlles participación, non só para que metan o seu voto nunha urna, senón participación real, porque seguramente estaremos atinando máis que tomando as decisións dunha maneira unilateral e pensando que as minorías non existen, porque hoxe son elas e calquer día podemos ser calquera de nós. Seguirei na segunda quenda. Gracias, Natalia. Outra intervención que casi clavamos o tempo. E por parte do Bloque Nacionalista Galego, Erea Blanco, cuando queiras. Bo día. Bueno, esta moción eu penso que coloca un debate moi importante e que ademais chega nun momento en que se está falando pois de suba de recibos, non, da taxa do lixo, da auga, e estamos falando pois de recibos que pagan todas as veciñas e todos os veciños de Ourense, e é agora cando debemos introducir medidas de xustiza social, de progresividade e de responsabilidade pública. E a verdade é que a nivel bonificacións fiscais todas as administracións deixan bastante que desexar, porque a realidade é que nesta cidade viven persoas que non teñen para chegar a fin de mes, que compatibilizan traballos precarios con tarefas de cuidados, hai mulleres que tiran elas soas dun fogar e hai unha chea de realidades que non é tan simple meter nunha bonificación. E algo que recolle esta moción e que penso que é moi importante non é só a cuestión de bonificacións ou non, senón o propio recoñecemento tanto social como institucional a, bueno, pois a esa realidade da que se fala neste caso, que son as familias monomarentais ou monomarentais. E esta moción, que vén en novembro, pois tamén nos leva a pensar en que en moitos casos as familias efectivamente están encabezadas por mulleres. E isto, pois, de cara ao 25 de novembro, lévanos a pensar en machismo, na propia percepción que ten a sociedade desas mulleres que escollen ter un fillo elas soas, de feminización da pobreza, tamén nos daría para pensar, e de falta de políticas públicas efectivas que garantan pois a conciliación, a crianza e o dereito a unha vida digna. Para nós é positivo que o Concello recoñeza as familias monomarentais e monoparentais e que camiñe cara a deseñar medidas e cuestións específicas para esta realidade que cada día é certo que medra. Eu quero lembrar que o Bloque Nacionalista Galego no ano 18 xa levou unha proposta de lei ao Parlamento Galego para as familias monoparentais e monomarentais para garantirlles dereitos e protección. E naquela altura o Partido Popular votou en contra e impediu que Galiza dese un paso adiante en recoñecer estas realidades, non? E ese pau que se puxo na roda naquela altura, pois fixo que hoxe vayamos con 7 anos de atrasos, xa non só por non ter aprobado aquela lei naquela altura, senón precisamente porque o Partido Popular e a Xunta de Galiza incumplen reiteradamente a Lei 5/2021, como tamén creo que se recolle na moción a cuestión do rexistro das familias, non? Iso, 7 anos de atrasos que non importaron, porque ao final son as mulleres e as crianzas as que pagan os platos rotos, ou os non feitos neste caso. Entón, bueno, adianto que desde o BNG xa imos votar a favor desta moción. En todo caso, queríamos facer unha pequena achega de como entendemos nós que se teñen que dar este modelo de bonificacións ou de axudas. Nós acreditamos en que as axudas teñen que estar baseadas, bueno, as bonificacións teñen que estar baseadas na renda, porque entendemos que é o criterio máis xusto, máis obxectivo e máis transparente. E que queremos dicir con isto? Pois que o acceso ás bonificacións debe depender da capacidade económica das persoas, porque entendemos que persoas na mesma, entre moitas aspas, categoría familiar, neste caso, pois, familias monomarentais, non teñen por que estar na mesma circunstancia económica. Por iso, o que realmente garante a igualdade é que as bonificacións se baseen na renda. É un modelo que permitiría que as bonificacións cheguen a quen máis as precisa, evitando desigualdades e facendo que o Concello funcione con criterios xustos. E alén das bonificacións, creemos que sí que ten que haber unha priorización das familias monomarentais e monoparentais en algúns servizos municipais, por exemplo, de acceso á conciliación, comedores, acceso á vivenda. Entón, bueno, iso, que para nós tamén quero resaltar que neste sentido non fai só sentido que camiñe só o Concello, que é certo que en algunhas cousas sí que fai cousas polas familias monoparentais ou monomarentais, pero que ten que tamén ser a Xunta de Galiza quen faga esas políticas desde arriba, porque ten sentido, empezando xa polo rexistro, que funciona mal, que non está bien, <laughs> creo que eso, que é moi importante tamén entender cales son as competencias de cada quen e efectivamente que o Concello camiñe, pero non pode camiñar unha administración ela soa, senón que ten que ir acompañada da administración máis grande para mellorar a vida das persoas e das familias monomarentais en Ourense. E remato insistindo en algo que creo que xa dixemos todas moito, que é que as políticas sociais deben consolidarse como dereitos e non como bonificacións. Grazas. Gracias, Erea. E por parte do grupo de goberno, no, por parte do Partido Popular, Pepe Araújo, xa me saltaba a Pepe neste caso. Cuando queiras. Gracias. Gracias, Aníbal. Bo día para todas e para todos. Darlle a benvida á nova integrante da corporación, que sea para ben. A partir de aí, bueno, pois nada, estamos na última moción que se vai a debatir hoxe. A verdade que un pleno este así peculiar, foi peculiar. Eu, por facer así un pequeno repaso, diría que se falou ahora dos nenos e se falou de que si os nenos terían a capacidade de diseñar unhas líneas de transporte mellores. Estou convencidísimo de que sí. É dicir, hoxe pasamos unha porcentaxe importante do pleno, sí, bueno, estamos facendo unha parte dedicándolle unha parte importante do pleno a xustificar as chapuzas das novas líneas de transporte público, non? Esta é unha das peculiaridades deste pleno. E a min outra das peculiaridades deste pleno resultoume a postura do Partido Socialista á hora de pedir a transparencia ao goberno do partido que está gobernando a Democracia Ourensana, que hoxe o Partido Socialista unha vez máis púxose do lado de Democracia Ourensana, e máis, incluso púxose un pouco máis que Democracia Ourensana, porque foron máis alá. Democracia Ourensana abstívose, non? O Partido Socialista votou en contra dunha moción que presentaba o Partido Popular para pedir transparencia ao goberno municipal, a este goberno tan transparente que temos, non? En ese contexto, e tamén se falou aquí do tema social moito, aquí incluso se mencionou en algún momento, e se menciona moitas veces o tema do goberno máis social, non? Aquí todos os grupos políticos estivemos apoiando durante estos anos as modificacións de crédito necesarias para mellorar a calidade de vida daqueles que máis o precisaban, todos os grupos políticos estuvemos aí, e se foi incrementando as partidas precisamente porque as familias cada vez son máis pobres, non? Quer dicir, hai máis familias con máis necesidades no término municipal das que había antes e, polo tanto, se requeriu máis diñeiro para organizacións como Cáritas para que atenderan a estas familias. E en este contexto, o Partido Socialista presenta unha moción hoxe na que lle pide ao Goberno de Democracia Ourensana que atenda ás familias monoparentais. Bueno, refírese a monomarentais, que eu estiven, por exemplo, lendo a asociación que defende as familias en este contexto en Galicia, cando din que utilizan este acrónimo é porque a maior parte das familias son mulleres, non? O sea, o peso específico é máis de mulleres que de homes, non? Entón, en ese contexto utilizan ese acrónimo, pero o certo é que é o Partido Socialista o que trae aquí esta proposta, e a verdade é que pois tamén nos sorprende un pouco. Voulles a decir por que nos sorprende un pouquiño, porque estamos estos días en noticia nos telexornais que a pesar de ser o momento histórico de máis ocupación laboral, é tamén precisamente o momento histórico no que máis incrementa a pobreza das familias, non? Quer dicir, en España hai datos que din que ahora mesmo as familias son moito máis pobres a pesar de haber unha alta ocupación, non? E temos a taxa máis alta de pobreza infantil de Europa. Todo isto no contexto de ese goberno supostamente progresista que nos leva a estes datos que son realmente preocupantes e catastróficos, non? E entonces vamos á Comunidade Galega e os datos melloran con respecto aos datos de España, non? E entonces tocamos o tema este concreto da axuda ás familias monoparentais e nos vamos á lei galega que desde o ano 2011 atendeu precisamente esta necesidade real, non? Esta realidade de moitas familias que unha soa persoa decide emprender unha familia, e esa lei galega do ano 2011 recolle todos os modelos de familias e tamén o modelo de familias monoparentais. E desde o ano 2011 hasta o de agora, o goberno galego leva atendendo precisamente as necesidades desas familias. E por eso me sorprende que exista esa agresión ao goberno galego nesta moción en base a un rexistro, non? Que é un pouco a crítica que facían na moción do Partido Socialista. E teño que decirlles que ese proceso está en exposición pública e ahora mesmo pois está a punto de resolverse. Pero pódolles contar que ahora mesmo apunteime como 14 razóns polas que se pode presumir de que en Galicia se defende a este modelo familiar e se axuda a este modelo familiar. E iso, de algún xeito, pois ven a afearlles un pouco a exposición de motivos Que fai o Partido Socialista. Estes beneficios son, por exemplo, a protección preferente no acceso á vivenda de protección autonómica. Sí, un momento lle dou máis tempo, que pasa que estuvo falando de outros temas que non eran moción todo o rato. Pero bueno, entonces acabe pronto. Siga. Pero vostede, como sabe si non estaba aquí? No, porque sí que o sei, porque de fecho díxenlle a Erea, te le dije a Erea, voute escoitar e non estaba aquí, pero estaba escuchando telemáticamente, Ah, vale, vale. Claro. No, entonces no sabía escuché, si Erea, te escuché. Non sabía. Cuando quieras. Pero acabouse o tempo xa. Vou para a seguinte intervención, sin problema. Bueno, acabo un momento, acaba se queres. No, pero na seguinte intervención, Moi non se ben, preocupe. venga. Moi ben. Vale. Entonces, grupo de gobierno, Noa Rouco, por favor, cuando quieras. Buenos días a todos y a todas, bienvenida Olalla. Bueno, quiero empezar la intervención reconociendo la importancia que tiene el tema que se trae hoy aquí a debate, que no es otro que el apoyo a las familias monoparentales o monomarentales. Se trata de una realidad social que no siempre se le dio la consideración que merece y tampoco la visibilidad. Estamos hablando, pues, como ya dijeron las compañeras, pues, de hogares sostenidos por un hombre o una mujer, únicamente en las que recae el peso tanto del cuidado, sostener la economía del hogar y asume, pues eso, lo que es por encima la crianza, con lo complicado que es en solitario. Creemos que realmente sí que merecen una atención especial precisamente porque llevan doble carga. Aún por encima tenemos que sumarle que efectivamente la inmensa mayoría son mujeres y que además tienen que convivir aún por encima con un difícil acceso al mercado laboral frente a los hombres, incluso con brecha salarial, es decir, eso es una realidad aparte. Ahora bien, hay que centrarse, que le agradezco a Erea, que me gustó mucho la parte esta de la intervención, que hay que centrar el marco en lo que corresponde, es decir, la Xunta lleva 4 años desde que dijo que iba a hacer el registro, así como el plan de apoyo a las familias monoparentales, y no lo ha hecho, es decir, el marco legal existe, pero ahí está. En cuanto a las bonificaciones que se solicitan en los puntos, mi compañera Tamara el otro día precisamente ya explicó que no se podía equiparar a familia numerosa en el caso del agua, porque familia numerosa hay más personas, con lo cual hay más consumo. De todos modos, en caso de tratarse de exclusión social, también estarían incluidas esas bonificaciones, como también sucede con la de la basura. Bien, además, también solicitan unas consideraciones y bonificaciones cuando hablamos de, en el tema social, tanto del Concilia, cosa que ya se está considerando positivamente, como las ayudas de los libros y comedores, es decir, si está considerado, si es una casilla a marcar, se les exige el certificado y, evidentemente, esto se valora de una forma positiva para poder brindarles esa protección social que merecen. ¿Qué más tengo por aquí? Por otro lado, una cosa que me sorprende mucho es que precisamente el Partido Socialista, que es quien está liderando en el Gobierno central, trae esto aquí y tengo aquí una noticia que es... Sí, mira cómo sabe aquí. Pero eso no lo mencionasteis en la moción. La ley de familias cumple año y medio paralizada en el Congreso. La ley de familias aprobada por el Consejo de Ministros en febrero de 2024 cumple un año y medio paralizada en el Congreso, con más de 50 prórrogas del plazo de enmiendas y sin fecha para su primer debate. Entonces, es curioso que lo traigáis aquí cuando allí no os habéis puesto las pilas. La ley de familias, para quien no lo sepa, es la que consigue equiparar cualquier modelo de familia al de familia numerosa. Hacéis mención en el tema de las bonificaciones a vivienda. En el tema de vivienda, en el IBI, hay una reducción para familia numerosa, pero porque la ley de haciendas locales lo prevé así, cosa que no se prevé para familia monoparental, con lo cual, si eso puede salir adelante, no es de otra forma que con una iniciativa, pero es una modificación que tiene que hacer el propio Gobierno de España, no el Ayuntamiento de Ourense. Con lo cual, lo que solicitáis, aplicadlo donde gobernáis. Por tanto, el espíritu de la moción, desde luego que lo compartimos, es decir, son familias más vulnerables, necesitan apoyo y protección, así es, pero le compete a quien le compete y donde lo hace. No se puede empezar la casa por el tejado, entonces donde gobernáis, por favor, haced lo que debáis hacer y después traedlo al ayuntamiento. Y luego tenía algo por aquí, que dijo Pepe, yo no sé si fue por confusión o no lo aclaró, pero dijo algo como, cuando una persona decide emprender, hacer una familia sola, muchas veces no se decide, te quedas. Entonces, bueno, simplemente, como dijo así la consideración, no se entiende como una madre que decide serlo en solitario, sino muchas veces que se queda un solitario o un padre. Nada más en la primera. Muchas gracias, Noa. Vamos con el segundo turno, por favor. Quien lleva esta moción es el PSOE, y entonces inicia el segundo turno Natalia Benéitez, cuando quieras. A ver si. Ordenadamente, pois trato de contestarvos un pouco a todos, non? Quizáis empezar polo principio. Houbo un momento neste Concello de Ourense, aló polo ano 2007 ou 2015, en que existía unha partida económica de case 200.000 euros para apoio a familias monoparentais, daquelas denominadas monoparentais aínda. Había tamén, e abriuse ao público no ano 2009, unha iniciativa pioneira en toda Galicia, un centro, unha ludoteca situada en Vasco da Ponte para atención ás familias monoparentais. Chegou un momento neste Concello de Ourense en que había 350 nenos e nenas atendidos e atendidas e 256 unidades familiares que gozaban dese servicio promovido por un goberno municipal do Partido Socialista co Bloque Nacionalista Galego. Tamén houbo un momento no Concello de Ourense en que se redactaron unhas bases para libros e comedor escolar nas que se introduciu esa cláusula que decía a concelleira, na que se favorecía a oportunidade a esas familias para que gozaran dunha prioridade nesas bolsas. Esas bolsas que actualmente, en parte, en boa parte, siguen vixentes. Eso fixo un goberno socialista, como o destruíron outros despois. Como destruíu o Partido Popular no ano 2015, cando retirou dos orzamentos a partida de casi 200.000 euros para apoio a familias monoparentais, e como destruíu Democracia Ourensana cando deu o peche a esa ludoteca das Lagoas. Pero non nos cansamos de insistir, porque tamén se siguen destruindo axudas para estas familias, porque a conciliación é insuficiente, porque desde a Xunta de Galicia non son nin sequera capaces de poñer en marcha ese rexistro galego imprescindible para elas, e porque o señor Araújo toca de oídas, porque me imaxino que vostede non se reuniu coa asociación Fagamos, que está pendiente de reunirse coa súa conselleira e dicirlle que, por favor, que o poñan en marcha dunha vez, porque non poden facer unha vida normal sen eso. E non se trata dun exercicio de, digamos que de defensa política dos nosos, non. Trátase dun exercicio de empatía. A mesma empatía que deberían ter cando, como saben, agora mesmo, o único partido que puxo sobre a mesa neste país as grandes medidas e leis en materia de igualdade, de conciliación e tamén, neste caso, de familia, foi o Partido Socialista, e a día de hoxe non se leva adiante, non se leva ao Congreso, aínda que xa está nunha tramitación moi avanzada o proxecto de lei, a Lei de Familias, porque non hai un respaldo político, principalmente do Partido Popular, que é incapaz dende a Xunta de Galicia de executar a súa propia lei de familias, que o podería facer, non dependería do Goberno de España. Entón, que quero dicir eu con isto? Que sí que me gustaría, neste noso Concello de Ourense, que foramos outra vez pioneiros en algo e que non destrozáramos o patrimonio que algúns tratamos, a pesar de que todos son trabas, de construir, facer unha sociedade millor, máis xusta e máis igualitaria e que non deixe atrás a persoas ou familias que mañá poderíamos ser calquera de nós e que o necesitan. Queremos un recoñecemento unánime deste Concello de Ourense a esas familias. Queremos instar a Xunta de Galicia con máximo respecto a que poña en marcha dunha vez por todas ese rexistro, porque o necesitan. Queremos que se recupere ese plan municipal de apoio ás familias monomarentais. Queremos que se dote orzamentariamente e xa o dixemos tamén nas nosas. Un segundo. Queremos que se recupere esa partida para eles. Queremos que se reabra, e xa o pedimos moitísimas veces, esa ludoteca para conciliar nas Lagoas, que era pioneira en toda Galicia, que costou moitos cartos e deixa a centos de familias sen esa posibilidade de conciliación. Queremos tamén que non sufran esas familias os tarifazos do lixo e da auga. E sabe o que queremos, señor Araújo? Nós nunca vamos a apoiar a democracia ourensana. Vostedes, no, vostedes elixiron entre apoiar a Ourense, apoiar a Gonzalo Pérez Jácome, poñelo aí de alcalde e aínda por riba pagarlle as súas festas e os seus gastos. O sea que eleccións ningunha. Falen cas familias, estén ca xente e deixen aquí a vir a dar leccións a nadie e menos ao Partido Socialista. Moi ben. Erea Blanco, cando queiras, do BNG. Nada, eu moi brevemente, simplemente que eu solo fixen alusión ao das bonificacións porque eu, eso, entendo que ten que vir doutro lado e que ten que rexirse por outra cousa que non é a normativa exclusivamente municipal. Pero todo o que dixo a Natalia despois sobre os programas que se eliminaron e tal, pois efectivamente nós estamos de acordo porque tamén se eliminaron os programas de pilates para embarazadas, o aquagym, bueno, pois un montón de programas que se facían en Vasco da Ponte e que creemos que son fundamentais e que efectivamente tamén creemos que o Concello ten que facer todo o que poida por estas familias, por visibilizar todas as realidades que existen en Ourense e seguir camiñando nese sentido e ogallá comece a facelo de novo. Noa. Muy bien, muy rápido. A continuación, por favor, del Partido Popular. Sí, señor Araújo. Gracias. Gracias, señor alcalde. Ah, sí, mira. Ben, bueno, eu no discurso de doña Natalia e de doña María, as dúas integrantes do Partido Socialista, vexo aí certas contradiccións. Non sei si... Ah, vale. Vale. Loita interna, algo hai. En todo caso, como aquí a cuestión a traen no marco autonómico, o debate, no marco autonómico, no diálogo entre ustedes. No marco autonómico e tamén no local, desde o punto de vista local, a propia lei aprobada no 2011, cando Galicia foi pionera en toda España en establecer unha lei para apoio ás familias, outras comunidades autónomas seguiron o exemplo e outras, tamén gobernadas polo Partido Socialista, aínda non. Pero en ese contexto de apoio ás familias, hai, bueno, pois a lei definía perfectamente cales eran as competencias autonómicas e cales eran as competencias que podía asumir as entidades locais, non? E o Concello, si quere, evidentemente, pois pode facelo. A mí me dá que non van a facer nada, pero en todo caso poderían facelo. O que sí, vostedes puxeron enriba da mesa unha serie de medidas que adoptaron na etapa de goberno socialista na cidade e o que lles podo dicir é que desde ese punto de vista van hacia atrás, quer dicir, non van cara adiante, porque ahora mesmo a lei das familias no Congreso está bloqueada desde fai máis de un ano e medio e vostedes non son capaces de quitar adiante medidas que fagan mellor a vida das persoas, e o que están facendo é veciños e veciñas, cidadáns españois cada vez máis pobres, non? Cada vez máis dependentes das axudas e cada vez con máis dificultades para chegar a finales de mes. E en ese sentido, a comunidade autónoma traballando desde fai anos, porque vostedes o único que lle poden reprochar ahora mesmo é do rexistro, pero si vostedes van ao que ten a comunidade autónoma o que está a facer, eu dígolles, por exemplo, que aí a protección preferente no acceso á vivenda de protección autonómica é unha das medidas, acceso a programas específicos de apoio a familias monoparentais, preferencias no acceso a todas as quendas nos programas de vacacións familiares da Xunta en residencias de tempo libre, a bonificación dos precios para a campaña de verán nos campamentos xuvenís organizados pola Xunta de Galicia. No ámbito educativo, podemos destacar, por exemplo, as beneficios e ventaxas como puntuación adicional no baremo para a adxudicación de prazas en escolas infantís públicas de 0 a 3 anos, a reducción do 20% nas tarifas de comedor nas escolas infantiles públicas de 0 a 3 anos, a puntuación adicional para a admisión de alumnos nos centros docentes de educación secundaria, a puntuación adicional no baremo para acceso ao servicio de casa niño nas subvencionados pola Xunta de Galicia. Ademais, no eido da inclusión, a consideración de monoparentalidade, tense en conta o acceso á renda de inclusión de Galicia, ao RISGA. Temos aí un ruidito. Como novidade, as familias monoparentais poden acceder a bonificacións fiscais para a compra de vivenda grazas ao orzamento da Xunta do ano 2026, como anunciou o presidente Rueda. Vostedes non poden facer eso, evidentemente, porque no caso dos presupostos do Estado nin están nin se lles espera, non? Entonces, me chama a atención que vostedes veñan a quitar peito aquí de unha cuestión que depende do goberno do Estado, de Pedro Sánchez, de ese abandono e desa capacidade que ten para que o país cada vez sexa máis pobre, non? Entonces, a nós nos parece ben a proposta, creo que hai que prestarlle atención a este modelo de familia. Certo o que decía a concelleira de Democracia Ourensana, o matiz que fixo, collo ese matiz porque me parece importante, e en todo caso o Partido Popular xa demostrou, está a demostrar permanentemente que está ao do lado destas familias. Gracias, señor alcalde. Ahora queda que vostedes fagan o seu traballo. Moitas gracias. Última intervención del Grupo de Gobierno Noa Rouco, por favor, cuando quieras. Nada, muy rápido únicamente recordar eso, que no se puede venir aquí al ayuntamiento, que no tenemos ni competencias ni recursos, a exigir lo que no consigue hacer ni la Xunta ni el Estado. Después también me olvidé de mencionar lo que había dicho Erea, que no por el hecho de ser monoparental signifique que esas familias son las que necesiten esos recursos. Es decir, al final hay que gravarlo por el tema de la renta, no únicamente por la condición de. Y nada, aprovecho, que aquí como cada uno hable de su libro, contestarle a Ruth sobre lo que dijo antes, que dijo que en el Consello Municipal de Igualdade que habíamos mandado una carta amenazante, y aquí como cada uno cuenta su versión, vamos a ver, se manda una carta para solicitar que los grupos que estén dentro del Consello digan si quieren continuar, porque es que si no, no hay quórum es decir, si somos 20 y el quórum está en 10 y resulta que hay 4 que no vienen nunca, el quórum está desigualado. Entonces hay que manifieste usted que va a dejar aquí de venir y así el quórum desciende y podremos seguir adelante con las decisiones si no, no se puede. Entonces no me vengas aquí con que fue una carta amenazante porque te sentirías tú amenazada. Entonces tienes la piel muy fina, Ruth, ¿vale? Se pidió que por favor comunicasen la intención de continuar, nada más. Vale, entonces, nada, no te preocupes, Ruth. Creo que eres la única que se sintió amenazada. El resto efectivamente confirmó, pues, que efectivamente no podían venir, que habían disuelto la asociación y así podemos ajustar el quórum y continuar trabajando, nada más. Bueno, pues muy bien. Pues nada, votamos entonces esta moción que ya hemos acabado. ¿Votos a favor? PP, PSOE y BNG. Muy bien. Votos en contra ninguno y abstención Democracia Ourensana. Vamos ahora con temas de urgencia y entonces temas de urgencia tenemos que llevar aquí la ordenanza del tema de la recogida de basura y lo que primero tenemos que hacer es, antes de nada, votar la inclusión en el orden del día porque es un tema que está sin ratificar, ¿no? Vamos a ratificar la inclusión en el orden del día porque es un tema que está sin dictaminar, perdón. Y nada más. Entonces, primeramente vamos a hacer, si alguien quiere comentar algo sobre el sentido del voto, ¿no? Entonces, no, sobre el sentido del voto, si queréis hacer un comentario. ¿Qué? Sí, pero primero tenemos que votar la inclusión, pero bueno. ¿Quiere leer el dictamen, lo lees después o ahora? Primero tenemos que votar la inclusión del asunto en el orden del día. María, ¿quieres dicir algo? Sí. O Partido Socialista vai votar en contra da inclusión na orde do día. Entendo que o que temos que ratificar é a urxencia para poder incluíla. Dende o Partido Socialista non vemos ningunha urxencia en que lle suba a taxa do lixo aos veciños e ás veciñas da cidade. Canto máis tarde, mellor. Polo tanto, nós vamos a votar en contra da urxencia da inclusión na orde do día. Me parece de una hipocresía y desfachatez fuera de lo normal que el Partido Socialista, que es el que impone esta nueva subida de la basura en toda España, porque es obligatorio que sea el que diga que no hay ninguna urgencia y que vamos a esperar y que cuanto más tarde se cobre, mejor. Es decir, lo que acaba de decir María del PSOE es, cuanto más tarde se aplique una obligación del PSOE, mejor. Es para alucinar, alucinante, María del Partido Socialista. Dios mío, Jesús. No, ahora en el turno podrás decir lo que quieras. ¿Alguien más quiere decir algo? No. Muy bien. ¿Votos a favor? Votamos ya. ¿Votos a favor de la inclusión del orden del día? Partido Popular y Democracia Ourensana. Muy bien. ¿Votos en contra? Partido Socialista y BNG. Muy bien. Pues entonces hay que leer el dictamen, ¿no? Y ahora, señor secretario, por favor, tiene la palabra. Sí, ben. Bueno, nada, brevemente vou dar lectura a proposta de alcaldía, a proposta de acordo. Que sería, primeiro, resolver as emendas ao proxecto de ordenanza reguladora das tarifas do servizo de recollida e tratamento de residuos do Concello de Ourense no seguinte sentido, polos motivos indicados na parte expositiva da proposta. A. Estimar parcialmente as emendas número 1 e 2 do Grupo Municipal do PSdeG-PSOE, 1 e 3 do Grupo do BNG e 1, 2, 3, 4, 5 e 7 do Grupo do Partido Popular no senso co alcance recollido na motivación da proposta de alcaldía. B. Estimar as emendas 5 e 8 do Grupo do BNG. C. Desestimar o resto de emendas polos motivos indicados na proposta da alcaldía. Segundo, aprobar inicialmente a ordenanza reguladora das tarifas do servicio de recollida e tratamento de residuos do Concello de Ourense, conforme ao proxecto emendado polo seguinte acordo, co texto que obra no seu poder. E, por último, terceiro, ordenar o sometemento do presente acordo ao trámite de información pública previsto no artigo 49 da Lei de Bases de Réxime Local nos termos e cos efectos previstos na dita norma. Gracias. Moi ben, vamos entonces ao debate posterior votación de este tema que é vinculante, xa non están falando de mocións de debates plenarios, e un tema xa obviamente que ten consecuencia directa. Por favor, por o grupo de goberno, vai falar Tamara Silva, concelleira, e tamén por Democracia Ourensana, obviamente, cando queiras, Tamara. Ben, o que traemos agora aquí a pleno é, como acaba de ler o señor secretario, a aprobación inicial da ordenanza do lixo. En que nos basamos para ter que actualizala e, sobre todo, tamén, no referente ao que dixo a señora María, por que é urxente? O artigo 11.3 da Lei 7/2022 do 8 de abril establece que as tarifas non deben ser deficitarias e deben reflectir o custe real, directo e indirecto das operacións de recollida, transporte e tratamento de residuos e obriga a implantar esta lei en 3 anos. Pois se aprobou no 22, penso que hai que aprobala antes de que acabe o 25, porque fan os 3 anos. De aí a urxencia. Vale, esta lei é unha lei estatal, a que nos obriga a subir as tasas porque non poden ser deficitarias. Ben, para realizar esta ordenanza collimos como base a ordenanza fiscal actual, a ordenanza número 13, e realizamos unha actualización de costes máis medidas encamiñadas ao pago por xeneración como promove a lei. Que costes establecemos? Pois o novo contrato da xestión, 8.025.866, amortizacións dos colectores, 305.362 euros, Sogama, o canon de tratamento de residuos, 3.745.134, xestor de voluminosos, 240.000. A isto restámoslle o ingreso que temos por Ecoembes, Ecovidrio e o reciclaxe de papel e cartón, de 409.887 euros, o que nos dá un custe do servicio de 11.907.087 euros. A recadación actual do servicio é de 8.911.099,20 euros. Polo tanto, segundo esta lei, debemos de subir o servizo 2.995.988,77 euros. Ben, en canto ao pago por xeración, como propón a lei, actualmente é imposible implantalo porque exixiría implantar sistemas innovadores de recollida que permitan a medición por rexistro de masa de residuos xerada por cada usuario, é dicir, que cada usuario pese exactamente o lixo que consume no momento de tal. Pero esta lei, a mesma lei xa prevé, porque isto é imposible pasar de 0 a 100, esta lei xa prevé un avance que se fará por fases, diferentes fases. Como establecemos nós as tarifas? Pois ben, diferenciamos entre uso doméstico e uso comercial e industrial, isto xa estaba, pero a maiores diferenciamos entre grandes productores e pequenos productores. Isto na antiga ordenanza non aparecía, aparece agora, non existía. Para qué? Pois para promover precisamente pago por xeración. Os grandes productores comerciais a maiores e industriais poden someterse a un réximen específico de entrega de residuos e de pagamento do servicio. Como se van a incrementar as tasas realmente? Vale, que é o que ao final a xente lle preocupa. As vivendas van a subir un 44%, pero é que ese 44% na realidade en que se reflicte? Que as vivendas van a subir 4,61 euros ao mes nas de recollida diaria e 2,10 euros en recollida non diaria. Esa é a subida, o tarifazo que falan vostedes. Sube 4,61 euros ao mes nas vivendas. 10% en usos comerciais de produción de escasos residuos e 45% en establecementos comerciais e industriais grandes productores. Ben, a maiores, esta ordenanza que propomos establece unha serie de bonificacións que na ordenanza actual non existía ningunha bonificación. Ordenanza actual do ano 2012. Non sei se lle recordo á señora María quen gobernaba naquel entón. Que bonificacións se establecen? Bonificación do 50% para usuarios que participen en programas de compostaxe de uso doméstico comunitario en materia orgánica. Bonificación dun 10% na tarifa anual con un mínimo de 3 entregas en punto limpo fixo ou móvil cun mínimo de 25 kilos. Bonificacións do 20% da tarifa anual para usuarios que participen activamente en programas de recollida selectiva diferentes da orgánica. Bonificación dun 5% para a cota anual de usuarios que donen produtos alimentarios a entidades de acción social. Establécense as cantidades que deben de donar. Bonificación dun 10% na cota anual de empresas de implantación de sistemas de xestión ambiental. Bonificación dun 100% para persoas de risco de exclusión social. E para iso se vai a ter en conta, igual que fixemos na Grazas. Igual que fixemos na ordenanza da auga, a exención do canon da auga que establece os ingresos inferiores ao IPREM. Lémbrolles que no caso de querer subir isto, como propuñan algúns dos diferentes grupos nas enmendas, só teñen que subir o IPREM, e isto teno que facer o Estado español. Actualmente, é certo que hai poucos beneficiarios do 100% do bono social, en persoas en risco de exclusión social, posiblemente por descoñecemento, antes ía todo no mesmo recibo, non te parabas a mirar se era o canon, se podías ter unha bonificación ou non, pero que estamos convencidos de que moitas máis persoas o van a poder disfrutar porque incrementarán as solicitudes ahora que temos bonificacións directamente nas ordenanzas de lixo de auga. Os prezos revisaránse anualmente, como propoñían, segundo os costes reais e promovendo medidas encamiñadas a un pago por xeración. En nada, no tocante ás enmendas que presentaron os diferentes grupos, simplemente nombrar que o BNG, neste caso, non fixo ningunha enmenda en relación ao prezo das tarifas, senón que se relacionaban sobre todo con establecer medidas de obrigatoriedade de cumprimento de separación de residuos ou dos custos do servizo. E, de feito, estimamos varias delas, a metade. E no caso do Partido Socialista e do Partido Popular, tamén presentaron, bueno, estas enmendas eran máis similares entre elas e iban encamiñadas a introducir moitas bonificacións, como acabades de ver, algunhas que propuñamos nós, máis outras que introduciron os diferentes grupos, para que fomenten sobre todo o pago por xeración e a revisión dos custes. Por isto todo, dado o número, bueno, que a obligatoriedade de realizar que este servicio non sexa deficitario e a introdución de moitas das enmendas que propondes, esperamos contar co voso apoio. Nada máis. Muy bien, a continuación sería el BNG. Sí, Erea Blanco, cando queiras. Hola de novo. Bueno, pois o BNG vai votar en contra desta ordenanza e queremos explicar con claridade o porqué. Non é unha decisión caprichosa, non é o non polo non, aínda que sexa o argumento que van usar, é unha cuestión de modelo, de planificación e de coherencia política. Estamos en novembro de 2025. Isto que nos di? Que esta ordenanza chega tarde, mal e arrastro. É unha ordenanza que aspira eso, a cumprir a Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados para unha economía circular. E eu son bastante de letras, pero en 3 anos tiveron tempo de botar a andar esta ordenanza. E é que non só chegan tarde coa ordenanza pola lei, é que ademais tamén veñen ás presas. Miren, o BNG registrou este martes, día 4, as emendas que están hoxe aquí neste expediente e ven hoxe, día 7, ao pleno. É unha ordenanza exprés, sen debate e sin planificación. E é curioso porque casualmente a disposición adicional que propón o BNG, que se rexeita por parte do, bueno, tanto da Secretaría Xeral como da proposta da alcaldía, pide máis ou menos que hai que actualizar o regulamento para que entre en vigor esta ordenanza, porque entendemos que teñen que estar unha unida a outra, e aínda se di que iso dilataría aínda máis o cumprimento do mandato legal do artigo 11.3 da Lei 7/2022. Eu pregúntome, E se aínda máis, será polo goberno municipal, que tarda 3 anos en traer aquí unha ordenanza e 2 minutos en rexeitar as emendas do bloque. Miren, para nós é fundamental que se actualice o regulamento. E é fundamental porque a veciñanza ten dereito a ter un regulamento que coñeza, que estea actualizado, que conteña as fraccións en que hai que separar o lixo. Ten que saber a que hora se pode ir botar o lixo e a que hora se recolle, as condicións de recollida e todo o que afecta no seu día a día. E ademais é que ata me causa curiosidade, porque van subir un montón os recibos e tan sequera teñen claro como se vai prestar o servizo. Que fraccións de residuos se recollen, con que medios materiais, quen ten a responsabilidade de cada fase do proceso e como se vai cumprir a separación obrigatoria por lei. E non nos vale tampouco que agora se diga que se vai actualizar a futuro, porque as tarifas teñen que responder a un modelo de servizo e non ao revés. E as tarifas supónse, teóricamente, que son a traducción económica dun modelo de xestión. E é ridículo, porque o modelo non está definido, polo menos non a parte do Concello, está definida a parte de Sogama, que todos sabemos cal é o seu modelo, un modelo insostible coa vida. En Galiza pagamos cada día máis polos residuos porque dependemos dun sistema baseado na incineración e no transporte a quilómetros e quilómetros de distancia de lixo. Un modelo que non aposta pola prevención, nin pola reutilización, nin pola compostaxe, que converte o lixo nun negocio. E pa mostra, pois as empresas todas que tivo que citar a concelleira para falar das taxas. Entón, o seu modelo non está definido e o que están facendo na práctica é cobrar máis polo mesmo servizo. Unha suba das tarifas, entendemos que só se pode xustificar nun contexto dun servizo de recollida de lixo normalizado, é dicir, cun contrato en vigor e cunha regulación clara dos dereitos e obrigas das usuarias, que tamén por iso nós sabíamos que se iban vir rexeitadas esas emendas, porque sabíamos que non era o sitio, as obrigas e as sancións, pero que non hai sitio. E como non era o sitio, non hai sitio, pois puxémolas no non sitio. Claro. A veciñanza de Ourense, se ten que pagar máis, ten dereito a saber que servizo está a pagar, cal é a súa ordenación, quen o presta e baixo que condicións. Porque non é serio, nin creo que sexa moi legal, aplicar unha suba cando o propio Concello non ten regulado o funcionamento concreto do servizo. Acaba de ser o meu peor pesadelo, eso que acaba de pasar, eh? Escoitarme... Para máis ironía, cítase o artigo 11 da Lei 7/2022 para xustificar a urxencia, cuando ese artigo di precisamente o contrario, que os concellos deben estabelecer unha tarifa diferenciada e específica que reflita o custo real do servizo, custo que non o saben. Non, grazas, no, que me queda medio minuto. E o que están facendo é misturar esa tarifa coa recollida de lixo de sempre, sen distinguir o custo real da recollida, de transporte e do tratamento, nin aplicar o principio de quen contamina paga. É dicir, invócase a lei, pero non se cumpre nin no espírito nin na letra. E xa sei que non lles apetece escoitarme, que, bueno, eu estudei bastante isto, verdade? Entón, pero que xa sei que está todo chamullado co Partido Popular e que, claro, pero eu terei que soltar o meu rollo. Vos xa falastes entre vos previo, claro. Había unha profesora, a mí non me dio clases, había unha profesora en Carmelitas, no, en Franciscanas, que era nativa inglesa, y le decía a una alumna, no copies más, ya te llega para aprobar. Era muy irónica, ¿no? Decía, no copies más que ya te llega para aprobar. Pues esto es lo mismo. O sea, vosotros siempre votáis que no, las excusas ya te llegaron, entonces no hace falta seguir, ¿no? O sea, ya sabíamos que ibais a decir que no desde el principio, ahora, antes y siempre. El partido del no. De hecho, yo llamé, hablé con Seara y le dije, oye, si os aprobamos casi todas las enmiendas, ¿votáis a favor? Y dijo, no. O sea, al final solamente votáis a favor si gobernáis vosotros, si no es todo no. Bueno, por favor, PSOE es María cuando quieras. Gracias, alcalde. Un segundiño, María. A mí no me dejaste antes, contestar. No, Tú sí que te dejé. No, sí. non me dejaste. No, simplemente, efectivamente, creo que é a primeira vez en 6 anos e medio que me chama o alcalde. Eu cando vin Jácome, a verdad que me quedei estupefacto, non? Dixen, ten que ser algo gravísimo, non? E era para dicirme, oh, se os aprobades, e dixen, home, mandádenos o ditame e valoramos cales nos aprobades e cales non nos aprobades. Claro, evidentemente é importante non aprobaban. O que pasa é que cando me chamou aínda non tiña conciliado co Partido Popular. Estaban aí nesa negociación vis a vis. Al final, xa o dixen antes, el amor es el amor, e llega así desta maneira, non? No, pero estábamos, como se dice en galego? Estábamos a acadar apoios. Non sei así en galego. Por favor, PSOE. Pero neste caso o Partido Popular non vai apoiar a Gonzalo Pérez Jácome aprobando o tarifazo do lixo. É culpa de Pedro. Fano obrigados legalmente por Pedro Sánchez. Non estamos aquí porque a Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados nos obrigue a subir a tarifa do lixo. A Lei 7/2022, o que di no artigo que leu moi ben a concelleira de Economía e Facenda deste concello, cuxo límite remataba, por certo, o 10 de abril deste ano, polo tanto tarde xa iamos. Pa que lle suba a tarifa aos veciños podemos esperar a non sei, a 2027. O que di é que temos que establecer, porque cambiaron de diferentes parámetros legais, temos que establecer, en lugar dunha taxa, unha prestación patrimonial pública de carácter non tributario. Eso tiñamos que cambialo no Concello de Ourense. En ningún momento esta lei obriga a repercutir o custe do servizo nos veciños e nas veciñas desta cidade. A lei o que pretende unha lei medioambiental é que reduzcamos o lixo, que introduzcamos melloras nos mecanismos de xestión da nosa produción de lixo e, dende logo, que os custes do servizo non sexan deficitarios, porque en Ourense é imposible implementar o pago por xeración. Por suposto que é imposible, porque levan 6 anos sen implementar unha sola política medioambiental. Non hai ningunha necesidade non de subir as taxas, porque ao final Gonzalo Pérez Jácome é un político máis, é un político uso, precisa ingresos. Que fan os políticos cando necesitan ingresos? E sobre todo cando non hai eleccións cerca, porque se houbese eleccións cerca ninguén se atreve a subir as taxas. Pero isto esquécese de aquí a maio do 27. Polo tanto, imos aproveitar agora que aínda nos ven ben. Por iso suben as taxas e lle botan a culpa a unha lei. A concelleira leu o 11.3, o 11.4, o seguinte, tampouco é que haya que ir moi lonxe, di: anima a aplicar descontos e incentivos, premiar as boas prácticas e protexer as familias vulnerables, que non sei se me lembran coa tarifa da auga, pero a bonificación que establece esta ordenanza beneficia a 9 unidades familiares desta cidade, 9 de 107.000. Non me parece moi amplo. Imos subirlle un 45% por cento o lixo indiscriminadamente a todos os veciños e veciñas desta cidade e introducimos bonificacións que non se poden cumplir porque que nos explique o concelleiro deste área, que non sei quen é o Fran, cando se vai introducir o colector marrón, cando imos recibir composteiros, etcétera, etcétera, etcétera. Porque como imos solicitar bonificacións por reciclaxe? Como? Como se van a calcular? Como se obteñen esas bonificacións? Agradecer o dictame do secretario do Pleno ou coordinador da alcaldía, non sei cual é o encabezado, que estima as enmendas, determinadas enmendas dos tres partidos políticos. Ningunha das enmendas estimadas implica unha variación dos custes. É dicir, é un xogo político, porque no dictamen pon que son discrecionais, pódense aceptar ou non, e logo a alcaldía estima solamente aquelas que non lle implican unha reforma nesta ordenanza, solo que lle dá a determinados grupos políticos para poder vestilo. Ben, é obrigatorio subir as taxas? Esta lei está aplicada en Pontevedra, goberno Bloque Nacionalista Galego, na Coruña, goberno Partido Socialista, en Lugo, goberno Partido Socialista, en Vilagarcía, goberno Partido Socialista, en Pereiro de Aguiar está aplicada esta lei. Goberna o presidente da Deputación Provincial. En ningún deses casos se subiron as tarifas indiscriminadamente aos veciños e aos veciños desas cidades. Pero é que goberna a democracia ourensana en Barbadás, cunha normativa pioneira de implementación desta lei estatal de pago por xeración de consumo de auga, apoiada por Democracia Ourensana, e non lle suben a tarifa aos veciños e ás veciñas de Barbadás, senón que se contribúe en función do que se consume de auga e hai bonificacións para todos os colectivos que os necesitan. O lixo. A ordenanza de Barbadás, lugar no que cogoberna Democracia Ourensana, Porque é difícil citar un exemplo no que goberne Democracia Ourensana, claro. El pode usar moitísimos, nós non, porque eles solamente gobernan aquí. Non. En Barbadás actualizaron a tarifa do lixo. A ordenanza é magnífica. Poderían dicirlle aos seus compañeiros que lla pasen. E utilizan o consumo de auga. Foi pioneira e non implicou un sobrecuste para os veciños e as veciñas. Así que, por favor, eu entendo que Pedro Sánchez é moi útil para según que cousas, pero non xustifiquen que Gonzalo Pérez Jácome necesite ingresos e que o Partido Popular o teña que apoiar nunha normativa do Estado, porque é falso e fíxose en moitísimas cidades nas que gobernaban e non se lle subiu indiscriminadamente, porque sí que é verdad que temos que pagar por os servizos que se prestan. Os servizos hai que pagalos, pero cada un en función da súa renta, que ven empregar unha renta coas familias monomarentais, que non é o único criterio que se debe de aplicar, porque hai un montón de condicionantes sociais, non solamente un económico, porque ao igual 1.000 euros para un son moito e para outros non son tantos, se ti tes tres fillos ti sola a cargo. Gracias. Yo llevo desde el año 2011 en este ayuntamiento. Sentaba allí con Susana cuando empecé. Yo nunca vi una persona que hablara con tanta seguridad y que mintiera tanto como María del PSOE. Y no creo que lo encuentre nunca. O sea, nunca había nadie que hablara con tanta seguridad. Ustedes la oyen hablar y dicen, guau, qué pasada, mire lo que dice. Y que mintiera tanto como esta señora. Es realmente increíble, ¿no? Ya partiendo de, por ejemplo, ustedes recuerdan cuando se decía, vamos a tener un crecimiento negativo. Fue Zapatero el primero en contar esas mentiras así. A tener ya a que el gobierno de España pues, cayera en caída libre la economía, le llamaban crecimiento negativo, ¿no? Pues esta persona dice lo mismo, luego andaremos, eso acaba de decir, que no es obligatorio. O sea, fíjate cómo al final lo acaba de decir muy bien, acaba de decir, entre las aves sal, esta tarifa no puede ser deficitaria. Pues ya lo estás diciendo. Deficitaria significa que si el Concello de Ourense está cobrando menos impuestos del coste del servicio, los tiene que subir. Por eso, en casi toda España, casi todos los gobiernos socialistas la están subiendo. Pero hoy en día es muy difícil mentir, porque hoy en día, yo recuerdo cuando en los años 80 había campeonatos del mundo por todos lados, de varias cosas, pues tú podías decir, oye, soy campeón del mundo, soy muy bueno en esto, en lo otro, no sé qué. Pero con Internet la cosa ya es más difícil. Y ahora ya con Internet y con inteligencia artificial cada vez es más difícil que un político mienta o alguien cuente trolas y mentiras, ¿no? Entonces, si ustedes hoy en día ponen en inteligencia artificial, en cualquiera de las 3 o 4 inteligencias artificial más usadas, si usted ponen la subida del agua que se está, la subida de la basura que se está produciendo ahora mismo en España, en casi todos los ayuntamientos, es una imposición de la Unión Europea por una normativa, por una que dice, bueno, normativa no es, es una directiva, no sé qué, y es implementada por el Concello de España, por el Estado español, y verán lo que les dicen las 4 inteligencias artificiales. Si usted mira en internet, lo mismo. En casi todos los ayuntamientos de España se está subiendo la basura por una obligación. Pero en cualquier caso, luego andaremos en este tema. Al acabar la primera ronda, abriremos el tema. Lo digo porque me llama la atención lo que dice. No, ahora no, en el siguiente turno. Bueno, eso no es pollusión, eso es debate político, ¿eh? Además tiene ahora turno. Por favor, señor Pumar, cuando quiera. Bueno, buenos días a todas y a todos. Escuché perfectamente a todos y detenidamente. La verdad que, María, hay que tener mucho morro para decir eso. Hay que tener mucho morro, porque conociendo a este señor alcalde, ¿usted cree, conociendo a este señor alcalde, usted cree que traería aquí una modificación de una ordenanza de fiscal de la basura incrementando los costes cuando hay remanente de tesorería y lo podría vender él como vendió en otras ocasiones otras cosas? No. Lo trae por imperativo legal. Imperativo legal. Ustedes están mintiendo a los ciudadanos de Ourense porque este problema no está en la ciudad de Ourense, está en todas las ciudades de España. Y aquí, pues sí, Pedro Sánchez, sí, en este caso es un imperativo legal que viene por una ley estatal y un artículo 11 que dice muy claro que el coste del servicio lo tienen que repercutir los ciudadanos. A partir de ahí, hagamos las políticas de reciclaje para reducir la cuota. Y aquí se suma otra cosa. En esta ciudad tenemos otro tema que no habló nadie. Es decir, aquí todos queremos que la ciudad de Ourense está sucia, que tenemos que mejorar lo que es el componente de la limpieza, sacar un nuevo pliego que está en licitación, perfecto. Vamos a 14 millones de euros, a día de hoy había 10. Eso son 4 millones de euros más que tienen que repercutir los ciudadanos de Ourense para poder tener un nuevo servicio, una ciudad más limpia y tal. Ahora, nosotros como Partido Popular, que lo voy a decir ahora aquí, aquí ahora mismo, importante, no estamos aprobando una ordenanza, estamos aprobando unas enmiendas. Que quede claro. Estamos aprobando inicialmente una ordenanza con unas enmiendas. Aún luego hay un periodo de alegaciones y una vez que haya el periodo de alegaciones volverá al pleno y se resolverán esas alegaciones. Aquí no estamos aprobando nada definitivamente. Lo que ha hecho el ayuntamiento en este caso es darle a los grupos políticos la oportunidad de mejorar este documento. Nosotros, como Partido Popular, hemos presentado 11 enmiendas, 11. Y voy a decir que una de las más importantes que considero que es básico en esta ordenanza es el criterio de que quien contamina paga. Nosotros consideramos que una vivienda en la que viven 5 personas no puede pagar lo mismo que una vivienda pequeña que vive una persona, porque va a contaminar más una vivienda con 5 personas que una, ¿vale? Vosotros del Partido Socialista, vosotros hicisteis también una enmienda respecto a eso y poníais como criterio no el hecho del número de personas que vivan en una vivienda, sino el consumo del agua. A nosotros nos da igual un criterio que otro. El criterio del consumo del agua lo hace también, en este caso, por ejemplo, la ciudad de Coruña. Nos parece bien. A nosotros nos han aceptado una enmienda donde en el primer año de vigor de esta ordenanza se haga ese criterio de reducción de la cuota, que haya una cuota fija y una variable en función del consumo de agua o el número de personas que vivan en una vivienda. Nosotros también aportamos, que somos el único partido político que hemos aportado el reciclaje social. Nosotros consideramos que las entidades sociales de Ourense pueden ser un agente dinamizador de reciclaje. Y me explico. Cualquier vivienda, cualquier supermercado puede regalar productos perecederos a ese banco de alimentos, a Cáritas, a entidades sociales, y que ese mismo tiempo puedan aprovecharse esos productos y al mismo tiempo esos supermercados o viviendas tengan una bonificación de un porcentaje en la cuota de la basura. Estamos haciendo el círculo perfecto del reciclaje. También aportamos que las viviendas de uso turístico no pueden ser todas iguales en Ourense. No pueden pagar 426 euros todas iguales. Hay viviendas de uso turístico con un BUT que solo tienen una licencia de la Xunta de Galicia con 2 personas y otros que tienen 4, otros tienen 6 y otros tienen 8. En función de un escalado del número de licencia de personas tal, van a consumir más o van a consumir menos. Eso es una enmienda que también se aceptó al Partido Popular. Pero hubo otras cosas que no estamos de acuerdo. No estamos de acuerdo en esta ordenanza el hecho, por ejemplo, que no hay componente de reciclaje orgánico. Hablamos de composteiros, hablamos de reciclaje orgánico, aunque me la saques de la segunda. No hay nada en la ordenanza que hable de lo que es el reciclaje de orgánica. Es algo, una obligación que ya tendría que haber contenedores de color marrón, pero no existe en la ciudad. Y otra aportación que hicimos, que es importante, es que no aparecía en la ordenanza, es que nosotros consideramos los puntos limpios como algo importante para los barrios. Solo existía el punto limpio de Santa Mariña, donde cualquier persona que fuera a depositar un voluminoso a Santa Mariña tenía un descuento de un 10%. Pero, ojo, tenía que ir 6 veces. Si una persona tiene que ir 6 veces a Santa Mariña a llevar un voluminoso para descontar 18 euros, gasta más yendo a Santa Mariña 6 veces y contamina más que lo que va a aportar. Entonces, nosotros hemos enmendado y dijimos, no, pueden ser 3 veces para poder tener la bonificación y que también pueda ser la bonificado si deposita en puntos limpios, que no aparecía en la enmienda. ¿Qué quiero decir con esto? Y acabo, señor alcalde. Es que esto no es un tema del Ayuntamiento de Ourense, es culpa del Partido Socialista. Si el Partido Socialista no aprobase esta ley y ustedes del bloque, que estaban en el Congreso de los Diputados, el amor es el amor. Sus socios, Partido Socialista. Ustedes se abstuvieron cuando se aprobó esta ley en el Congreso de los Diputados. Se abstuvieron y ahora vienen aquí con otro discurso diferente. Entonces, yo lo que considero que este señor alcalde tiene muchos defectos, es un chafalleiro en la administración que llega tarde, pero le tengo que decir que en este caso es un tema por culpa del Partido Socialista. Si no hubiera esta ley, tengo claro que este alcalde, con el remanente de tesorería, como hizo con el apoyo del Partido Popular, recuerden que bajamos, con el apoyo del Partido Popular se bajó el IBI, Democracia Ourensana y Partido Popular. Acaba de decir Pumar que se le cortó el micrófono, si ustedes creen que esto obviamente nos hubiera bajado también. Bueno, a mí, de verdad, yo me quedo alucinado con la hipocresía bestial. Antes le echaba en cara al BNG que nos dice que aquí pagamos facturas con retraso y generan intereses, y cuando las traemos a pleno ellos votan en contra, con lo cual se generan más intereses, ¿no? El Partido Socialista, pues es impresionante las cosas que hace. Una vez trajimos aquí una modificación de crédito, no sé si fue antes o después, pero para arreglar los cementerios de Ourense, y votaron en contra de dotar dinero. Y luego trajeron una moción diciendo que hay que arreglar los cementerios. Bueno, pues esto o al revés. Primero trajeron una moción y cuando trajimos la propuesta del dinero nos votaron en contra. O sea, algo de colmo. Y ahora igual, resulta que el Estado español, a través del Partido Socialista, nos pone una ley en la que dice que tenemos que cubrir el coste real, con lo cual los vecinos no se le puede subvencionar. No podemos pagar a través de impuestos el coste real, lo tienen que pagar los propios vecinos. Y resulta que nos obligan, lo está subiendo prácticamente todos los ayuntamientos de España, obviamente por imperativo legal. Los casos que citó, no sé cuál es la historia, a lo mejor es que realmente ya estaban pagando el coste real y entonces no hay que subir. Y resulta que ella aquí viene con una mentira y dice, acogiéndose a algo literal, en ningún caso la ley dice que haya que subir la tasa. Hombre, no, la ley te está diciendo no puede ser deficitaria. Es como si yo cojo a ti y te digo, mira, no puedes tener deudas conmigo. Porque claro, si el tío tiene deuda no puedes tener. Entonces el tío te paga un dinero que te debe. Y dice, oye, le has dicho que te pague. Yo no le dije que me pagara, yo le dije, no puedes tener deudas conmigo. Pero yo en ningún caso le dije, págame. Solo le dije, no puedes tener deudas conmigo. Pues exactamente lo mismo. Oiga, el servicio no puede ser deficitario. Entonces, si estamos cobrando menos de lo que es, tenemos que subir la tasa para que no sea deficitario. Y dice María del PSOE, que es la que su partido obligó a esta ley, dice, hey, en ningún caso dice que haya que subir la tasa. Pero ¿cómo que no? Si lo está diciendo de otra forma. ¿Cómo se puede ser tan mentirosa y tan rotunda, tan cínica? Eso es cinismo, porque mentir cuando se sabe que se miente es cinismo. Y además son hipócritas, porque hacen lo contrario de lo que predican también. Es las dos cosas, cinismo e hipocresía. De verdad, impresionante. Segundo turno, por favor. Pero en cualquier día, lo que digo hoy es fácil comprobarlo. No hay más que mirarlo hoy en día en internet o inteligencia artificial. Sí, es increíble. Por favor, Tamara, del grupo de gobierno, tenemos 4 minutos, cuando quieras. Sí, vamos a ver. Grazas. Erea, non sei se me escoitou, porque dixo que non lle estimáramos as enmendas. Estimamos 4 de 8 porque as outras non son obxecto dunha ordenanza. As outras, no, sí, de redacción. E as outras non son obxecto dunha ordenanza, pero bueno. Como vostede mesma dixo, agora que se saque o contedor á rúa non é obxecto da ordenanza. Vale, do resto están todas estimadas. Cando se presentan unhas enmendas e se estiman, é porque o que propós é para sacar adiante a ordenanza. Vostedes, ademais de se estimar, non as sacan, pero bueno. Señora María, bueno, non me vou remitir ás palabras do señor alcalde porque a verdade tamén me chama a min a atención e a calquera que a escoite. Lugo, basura, titulares. Como cubrir 7,3 millóns de déficit? Pereiro, non a subiu directamente, subiu a través da Diputación. Vigo, o recibo da basura subirá hasta 138,23 euros. Pero non suben donde gobernábamos nós. Suben donde ten que subir porque é deficitaria, porque vostedes fixeron unha lei donde pon que a basura non pode ser deficitaria. E se a nós a basura nos custa casi 12 millóns e recadamos 8, pois vostedes me dirán, se cumplo a lei, tendrei que subila. Non a subo porque me dá a gana, como dixo o señor Pumar. Nin eu, nin o grupo municipal, nin ninguén. Porque este goberno Se non, mire vostede, ao resto de impostos o que fixemos foi baixalos, non subilos, os que non podemos. O IBI, que fixemos con el? Pero bueno, usted explique como queira. Non nos mandan subir as tarifas. Só temos que cubrir o déficit de casi 3 millóns de euros. Vostede dirá. Jorge, só unha apreciación. Creo que se che foi no da materia orgánica, porque nós, dentro das bonificacións que propoñíamos inicialmente, estaba o da materia orgánica, tanto en domésticos como comunitarios, cunha bonificación do 50% e o grupo do Partido Popular propuña unha bonificación do 30%. Do resto, nada máis que obxectar. Grazas. Bueno, por favor, BNG, sería, gracias Tamara, de Democracia Ourensana, y ahora es Erea Blanco, del BNG, cuando quieras. Bueno, efectivamente, aceptáronse as emendas de forma que eu creo que efectivamente melloran cualitativamente o texto, de nada, por outra parte, pero creo que se perdeu a que para nós era máis importante, que era a cuestión do regulamento, sobre todo porque tamén non se respondeu en toda a intervención esa cuestión. Entón, nada, iso. Dicía antes o señor Pumar que lle daba igual un criterio co outro. A verdade é que o expediente é pa velo, eh? En plan, ogallá puidese toda a cidadanía perder ese tempo en ler ese expediente porque é pa velo. Dalle que lle dá igual un criterio co outro porque o Partido Socialista propón, non me acordo si eran uns por habitante na vivenda, que si auga, que si, non me acordo moi ben cal era, o de cada quen. Pero é que o problema do Partido Popular non é que lle dea igual un criterio ca outro. O problema do Partido Popular é que lle dá igual o modelo. Porque isto, de feito, unha vez que estaba debatendo con meu compañeiro Puga, estaba dicindo, a mí dame igual si modelo Sogama ou outro modelo. E como no, pois non dá igual, porque o modelo Sogama é o que fai que estén multando perpetuamente a Sogama pola súa contaminación, pola forma que ten de xestionar o lixo, e por iso están tamén incrementando as tarifas. Entón, o modelo e os criterios e todas estas cousas que nos dan igual, non deberían darnos igual porque son moi importantes. Entón, retomo coa ordenanza. Que pasa coa ordenanza? Pois que non cuestiona o modelo, refórzao. Entón, as tarifas que se establecen non se vinculan coa produción real de residuos, nin diferencian entre quen xera máis e quen xera menos, por moitas engádegas e achegas que se fixeron tanto do Partido Socialista como do Partido Popular, nin recolle mecanismos de fiscalidade ambiental progresiva, que é algo que recolle a lei. E para nós, esta ordenanza, iso non é máis que un remendo administrativo para cumprir formalmente cunha lei que non aborda os verdadeiros retos da xestión de residuos e non dá resposta ás necesidades dunha cidade que ten que avanzar cara a un modelo sustentável. En definitiva, o que se nos pide hoxe é votar ás cegas unha ordenanza que mistura, que non acompaña ningún regulamento, feita ás presas e sen o armazón que nós entendemos que é necesario. Non se trata só de cumprir un trámite legal nin de cumprir un expediente, trátase de facer as cousas ben. Ah, e un apunte que xusto acabo de... Non por defender o Partido Socialista, que no especialmente, pero sobre o que dixo Pumar de que o Partido Social, bueno, que a lei española e la imposición de Pedro Sánchez e todos estes rollos. Foi o Partido Popular quen no Parlamento Europeo votou a favor da aprobación desa directiva que deu camiño a esta lei, que está ben, eu non teño nada, pero quero dicir, tamén mirar as castañas pa dentro, non só pa fora. Entón, bueno, nós creemos que votar en contra hoxe non é un acto de obstrucción, que é un acto de responsabilidade, porque cando unha ordenanza se aproba sen a base sólida, o que entendemos que se está facendo non é gobernar, senón trasladar un problema para o futuro e, personalmente, creo que o futuro xa ten bastantes problemas. Gracias. No, el BNG no hace nada nuevo porque es lo que se llama falacia nirvana, es decir, si algo no es perfecto, yo me opongo, ¿no? Entonces, no, la falacia nirvana existe, falacia nirvana, falacia de la perfección. Si algo no es perfecto, no lo hago. Entonces, ¿qué ocurre? Es obligatorio la nueva ordenanza, ¿no? Y dice, no, sí, pero hai que facela ben. Entonces, votamos en contra y que siga una peor, y además ilegal. O sea, es flipante lo del BNG. Con la falacia nirvana votan que no a todo. Entre la falacia nirvana e que non hai seguridade xurídica, pois tedes garantizado non calquer cousa. Joder, oiches. Falacia nirvana, eh? Falando do transbordado. O sea, está ben esa. Bueno, a ver, que PSOE? Por favor. María, un segundo. Non me podes insultar. Cuando quieras. Que digo que non está ben que insultes. Debate político. Ya te rompió. Ala, toma. Iba a empezar por Jorge, pero non. Teño que empezar por o alcalde de Ourense. Sinto, Jorge. A Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados do Goberno de España de Pedro Sánchez, que é a transposición dunha directiva europea, di que temos que adecuar os costes do servicio e que o servicio non pode ser deficitario. Ben, estamos de acordo, verdad? Correcto. Servicio deficitario. O problema, a ordenanza, esta que ven aquí, está calculada sobre os costes do que nos costará o servizo. Algún día. Hoxe non. Mira, os datos que Para lle pedía antes. Para. Para no. Luego me das más tiempo, ¿eh? Sí, es que el servicio es de lo que costará en el futuro, no ahora, vale, sigue. Están calculados sobre o custe da licitación. O servizo de recollida de lixo está en precario, por se alguén está en precario. Temos que cubrir os custes reais do servicio. A ordenanza, o custe real do servizo está calculado sobre o que nos costará. É dicir, o propio informe da Secretaría do Pleno di que sí, que por suposto que cando se licite o servicio, se eso pasa, Dios o queira, haberá que pódese actualizar esa taxa. Pero é moitísimo máis sencillo que eso. Os datos que pedía na moción o Partido Popular que non son capaces de atopar, os de execución orzamentaria do orzamento, eu son de letras tamén, pero bueno, todo é unha cuestión de esforzo. Están na web do Concello, eh? Como me chamará mentirosa de volta o alcalde de Ourense, execución orzamentaria, o servizo no Concello de Ourense, subimos as taxas porque é deficitario. Eso é o que di o goberno municipal, o servizo é deficitario. Ben, taxa do lixo, execución orzamentaria do 2025, a última publicada por o Concello de Ourense, a de hoxe, penso que son datos de xuño. Ingresa o Concello de Ourense, hoxe, 7.325.419,10 euros. Gastou, no mesmo período, 7.205.302,38 euros. Eso Gama mencionou baixiño a concelleira, porque eso non incrementa o recibo do lixo, ni moitísimo menos. Non estamos obrigados por imperativo legal, por a culpa do meu Pedro, a subirlle a tarifa do lixo aos veciños e ás veciñas da cidade de Ourense. Pode subir a taxa do lixo, non lle pode afectar a todo o mundo por igual. Non pode vostede afectar a todas as familias, aos pequenos comerciantes da nosa cidade por igual. As tarifas teñen que ser progresivas, se quere subilas. E as sube porque lle dá gana. Porque tiveron 4 anos para adaptarse a esta normativa implementando melloras no noso servizo de recollida de lixo. Eu entendo que berre e que me chame mentirosa, porque é moi difícil de explicar que lle vai subir a tarifa do lixo á xente, que as persoas, os ourensáns, temos que pagar máis por o servizo de lixo e o noso servizo non vai mellorar. Non vai mellorar porque estase a licitar. Polo menos teñan a deferencia de licitar o servizo, mellorar o servizo e logo cobrarlle máis. E non berre, non berre, porque xa lle dicía o seu amigo Armando Ojea, a súa avoa, o que máis berra é o que máis medo ten. Entendo que teña que facer e adoptar medidas que non lle sexan electoralistas, pero é porque vostede goberna e precisa ingresos. Pode culpar a quen lle dé a gana, pero Gonzalo Pérez Jácome, co apoio por abstención do Partido Popular, vai a incrementar o recibo da auga, o recibo do lixo e aínda non nos puxo gratis o autobús, que non sabemos nin a que hora pasa. E, señor Pumar, descúlpeme que lle diga que, por suposto que vimos a aprobar unha ordenanza con carácter provisional. E o alcalde de Ourense non nos fai ningún favor por deixarnos introducir enmendas. Está obrigado por un regulamento, senón non o faría. Non é que se puxera amable coa ordenanza do lixo. Gracias. Aquellas personas de allí, daquela bancada, fixeron falacia ad nirvana. E tú haces falacia ad nauseam, que es repetir mucho unas cosas, repetir mucho algo para convencer. Falacia ad nauseam, creo que es así. Míralo en internet, pero creo que es falacia ad nauseam. Vale, creo que es falacia ad nauseam. Bueno, luego te rebato todas las mentiras que dijiste, que de verdad es ya un tema patológico, porque estar tan convencido da miedo. Oye, tú, María, tú cualquier detector de mentiras lo reventabas, macho. Por favor, señor Pumar, cuando quiera. Sí, María, la ordenanza que está en vigor a día de hoy, la ordenanza número 13, que fue aprobada en el año 2013, que creo que estaba gobernando el Partido Socialista, y creo que uno de los concejales tiene bastante arraigo con usted. ¿Sabe cuánto ingresaba al año, sabe cuánto ingresaba al año por todas las políticas de reciclaje? 400.000 euros, que es un 3% del coste del servicio. Es decir, que su ordenanza fiscal, conjuntamente con el Bloque Nacionalista Gallego, que gobernaban conjuntamente en ese momento, la política municipal de reciclaje en su momento, pues sí, claro, 2013 estaba ustedes en cogobierno con el Partido Socialista. 2013. Pero ¿cómo que no? Bueno, pero estaban en cogobierno. ¿Eh? Sí. Bueno. Es igual, era lo mismo. De 2013, eso. Bueno, lo que quiero decir yo es que en aquel momento, los ingresos de esta ordenanza son 400.000, es un 3%. Es decir, que la política de reciclaje es mínima. Mira, María, esta ley que estábamos hablando y que tan famosa viene de una directriz europea, por favor, claro, es lógico. Pero usted sabe que las directrices europeas hay que desarrollarlas en el gobierno español. Y esa directriz europea se desarrolló como se desarrolló y se publicó en el BOE. Está publicado en el BOE. ¿Por qué ustedes no desarrollaron esa ley de otra manera? ¿Por qué? Y usted cállese, porque usted en aquel momento, usted se abstuvo. El Bloque Nacionalista Gallego se abstuvo en el Congreso de los Diputados al aprobar esta ley. Y ahora vienen aquí, con otro sistema. Entonces, lo que quiero decir, por favor, señor alcalde. Non podedes, por favor, non, se non tengo que chamar á orden. Lo que no le gustan es las realidades, es decir, ustedes vienen aquí y vienen en contra, pero ustedes en Madrid se callan y a sus socios de gobierno se abstienen. Entonces, oye, está bien que vengamos aquí con un mensaje político, pero digamos las verdades. Hay una ley publicada en el BOE que hay que cumplir. Y si no, modifíquenla. Modifíquenla. Lo que tengo claro es que el Ayuntamiento de Ourense ahora mismo tiene que cumplir esa ley. Y nosotros, como Partido Popular, vuelvo a reiterar, no queremos una tarifa de basura de una tarifa plana. Claro que no. Queremos que sea progresiva. Por eso, en nuestra primera enmienda, que es la clave de todas las enmiendas de las 11 que presentamos, queremos que en el primer año queremos que haya ese índice de que vaya en proporción por el consumo de agua o bien que vaya por el número de habitantes. No queremos tarifa plana y queremos que las políticas de reciclaje vayan en aumento. Y vuelvo a reiterar y repito, este ayuntamiento, con el remanente de tesorería que tiene, con un presupuesto aprobado donde puede, con las bases de ejecución que tienen a día de hoy, que pueden partir cantidades económicas de una partida a otra. 3 millones de euros que estamos hablando. ¿Creen que no lo haría el señor alcalde bajando este impuesto a los ciudadanos de Ourense si pudiese? Yo le digo que sí. Si no lo hace, es porque no puede. Entonces, seamos coherentes. Todos hicimos nuestro trabajo, presentamos nuestras enmiendas y ahora le toca... Pues, gracia porque... Perdón, todos presentamos nuestras enmiendas y ahora viene el periodo de alegaciones y que cada uno aporte lo que considere. Ahora, no mientan, por favor, los del Partido Socialista, no mientan, porque esto no es un problema de Ourense, es un problema de todas las ciudades de España. Gracias. Retomo lo que acaba de decir ahora mismo, fíjate, como si estuviéramos coordinados sin estarlo totalmente. No, para nada, no sabía lo que iba a decir. No, no sabía lo que iba a decir Pumar, porque, sinceramente, creo que es una pena que el debate de algo tan importante como es esta ordenanza, Pumar, que es tremendamente delicada y que es una tasa importante, el debate se ha roto totalmente y solo nos estamos centrando en desmentir una mentira de una concejala socialista. O sea, fíjate que ya no existe debate sobre las basuras y sobre la tasa tal, tal. Solamente estamos aquí porque una concejala socialista dice esto es mentira, no es obligatorio. Y una persona que miente de una forma descarada y que la otra, como si fuera la esta de los teleñecos que hacía así con la cabeza cada vez que le dice algo, que dice una mentira, están cruzadas así, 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 es tal, tal, ¿no? Es algo realmente increíble. O sea, vamos a ver, ¿ustedes creen que las ciudades españolas, a un año y medio de elecciones, se les ocurre subir a todos los impuestos? A todas. ¿Qué ciudades tienen que subir estas, la basura, por culpa de la imposición del PSOE de la tasa? Pues la tiene que hacer Madrid, Barcelona, que quien gobierna en Madrid no es el mismo que Barcelona. Oye, Pumar, se han puesto de acuerdo para subir los dos la basura porque le apetecía, a un año y medio de las elecciones. O sea, flipa. Bueno, pues Madrid, Barcelona, Valencia, Zaragoza, Sevilla, Málaga, Murcia, Alicante, Vigo del PSOE, Córdoba, Oviedo, Elche, Almería, Palma de Mallorca. O sea, todas están inmersos en proceso de subir la tasa de la basura porque es una imposición del Estado español, por una directiva europea, pero una imposición del Estado español, y viene aquí una concejala socialista en Orense diciendo que todo esto es mentira, que no hay que subirla. O sea, ¿cómo se puede ser tan mentiroso? Dios mío, de verdad, es que es algo... Y además ha roto el debate, porque todo se centra en si María miente o María no. Pero yo espero que esto le reste votos a quienes obligan a subir esta tarifa y además dicen, oiga, que no hay que subirla. O sea, son lo peor de lo peor. Son peor, fíjate lo que voy a decir, Seara. Fíjate lo que voy a decir. Son peor que el Bloque. Fíjate lo que acabo de decir, que son peor que el Bloque. Fíjate lo que las acabo de llamar, que son peor que el Bloque. Bueno, centrando el tema. Centrando el tema. Dice lo siguiente. Mira, primero, fíjate cómo se coge antes un mentiroso con un cojo. Llevan diciendo toda la vida que al estar los servicios en precario son mucho más costosos que si estuvieran adjudicados. Y ahora coge y dice, oiga, es que realmente esto no hay que subir la tarifa, porque claro, aquí estamos pagando una cantidad X, pero, ojo, ojo, esta cantidad hay que pagarla cuando se adjudique el servicio, pero de momento, como estamos en precario, no es ese coste. Ah, o sea, ahora estás diciendo que es mucho más barato en precario. Primero, efectivamente en precario es más barato, con lo cual es mentira lo que tú decías de que en precario es todo más caro. Pero dos, es muy poquito más barato, es decir, ahora mismo lo que estamos pagando en precario no llega pa la tasa. Sogama acaba de subir, Sogama es de la Xunta de Galicia, ya acaba de subir de 2 millones a 3,7 y ya en este 2025, ¿no? O sea, ya lo estamos pagando en 2025, por eso esta tasa teníamos que haberla subida hace más tiempo. No, para, que ahora no tiene la palabra, estoy hablando yo. Entonces, ¿qué ocurre? Entre la subida de Sogama y que realmente la normativa europea te dice que hay que hacerlo, obviamente, no queda más remedio, teníamos que haberlo ya subido antes, pero el hecho de no haberlo subido, ¿qué significa? Que no le hemos cobrado impuestos a los orensanos que deberíamos, con lo cual ha sido realmente un esfuerzo fiscal del Ayuntamiento de Orense. Bien, estamos ya a mes que ya vencido, que ya llegan, y no nos queda más remedio que subirlo in extremis sobre la campana. Pero estamos obligados. Entonces, ¿qué ocurre? El coste del servicio en precario es mucho más caro de lo que estamos cobrando, pero va a ser más barato que la adjudicación. Y además, un poquito... No, perdona, en precario es más barato que la adjudicación, o sea que estáis equivocados. En precario estamos ganando dinero. Bien. Segundo, con lo de Sogama pasa de 2 millones a 3,7, con lo cual se han disparado los costes. Y luego hay un tema muy importante, que lo vamos a hacer en el Ayuntamiento de Orense, que fue además por criterio del señor Paco Cacharro, que yo creo que pocos ayuntamientos en España lo van a implementar. Lo que es medible no es opinable, pero ustedes mirarán si en algún ayuntamiento de España se va a implementar esto. La ordenanza que vamos a aprobar aquí se va a ajustar a los costes reales del servicio, con lo cual no queda más remedio que subir porque estamos cobrando poco. Pero, ojo, esta ordenanza lleva contemplado que, dependiendo de la bajada que nos hagan las ofertas de la basura, que ahora no sabemos cuál es, se tenga que amoldar, con lo cual, si ahora nos hacen un 5% de descuento extra o 10%, esa tasa llevaría el cómputo de esa bajada, que ningún ayuntamiento de España está implementando eso, ninguno. ¿Vale? Ningún ayuntamiento de España lo está implementando que esté incluido en ese proceso. Bueno, pues... Nada más, decir que quedo alucinado de cómo se puede, de verdad, algo que es obligatorio, que quienes lo obligan te digan no es obligatorio en absoluto, y además tiene que ser progresivo, no, tiene que ser progresivo, no. Cómo lo implementes ya depende de cada ayuntamiento, y que sea progresivo no, perdona, eso ya depende de cada uno, no tiene que ser progresivo, es lo que decida cada ayuntamiento, porque progresivo es el IRPF y la tasa puede ser progresivo o no, depende si es una decisión, pero que Orense entero, la ciudad de Orense, tiene que pagar el coste de la basura, de la recogida de la basura, no de la limpieza diaria. Eso es una obligación. Y las personas que lo obligan vienen a este pleno diciendo, oiga, que no es obligatorio. Por eso te digo que en política es difícil encontrar algo así, algo como María hablando y Natalia la otra así con la cabeza dando la razón. Gracias a Dios hoy ustedes pueden comprobar en internet si ella miente o no. Hoy es fácil comprobar en internet tal. Y luego otra cosa, no estoy de acuerdo contigo, Pumar. O sea, me has llamado... Hombre, a ver, lo que pasa es que al no dominar el lenguaje pasan estas cosas. Claro, la gente que no domina el lenguaje pasan estas cosas. No, pero... Mira, yo me crié en la ciudad, ¿vale? Pero la gente que no pasó los fines de semana en la aldea, como el señor Pumal, que los fines de semana no iba a la aldea, tiene estos problemas de lenguaje, ¿no? ¿Eh? Bueno, me llamó chafalleiro, y yo no soy chafalleiro. En tal caso puedo ser trapalleiro, que no es lo mismo, ¿vale? Es un matiz distinto, es claro. Me llamó chafalleiro, yo puedo ser trapalleiro, pero no es lo mismo. Eso es que el matiz es muy importante. Claro, es que trapalleiro es otra connotación. Pero bueno. Bueno, nada más. Nada más, acabamos. Repotamos. Muy bien. Vamos a votar entonces, por favor. ¿Votos a favor? Democracia Ourensana. ¿Votos en contra? PSOE y BNG. Abstención? Partido Popular. Muy bien. Pues vamos entonces ahora, por favor, con ruegos y preguntas. Ya nos acabamos el pleno. Les recuerdo... Campo de Aragón. Muy bien. Pues es verdad. Muy bien. Entonces, en el punto número 8, por favor, es Armando Gea quien va a llevar este tema. Por favor, Armando. Gracias, alcalde. Paso entonces a dar lectura a unha declaración institucional suscrita por todos os grupos municipais presentes no pleno, Democracia Ourensana, Partido Popular, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego do Concello de Ourense. Declaración institucional do Concello de Ourense sobre o Campo de Aragón como lugar de memoria democrática. O artigo 49 da Lei de Memoria Democrática establece que un lugar de memoria democrática é aquel espazo, inmoble, paraxe ou patrimonio cultural, material ou inmaterial no que se desenvolveron feitos de singular relevancia pola súa significación histórica, simbólica ou pola súa repercusión na memoria colectiva. Estes lugares están vinculados á memoria democrática, á loita polos dereitos e liberdades, á memoria das mulleres, así como á represión e á violencia sufrida pola poboación como consecuencia do golpe de Estado de 1936, a Guerra Civil, a ditadura, o exilio e a recuperación dos valores democráticos. En Galicia, preto de 6.000 persoas perderon a vida como consecuencia da represión franquista, segundo os datos do proxecto de investigación Nomes e Voces, elaborado polas tres universidades galegas en convenio coa Xunta de Galicia. En Ourense, un dos lugares máis significativos desa represión é o denominado Campo de Aragón, esplanada que formaba parte do antigo cuartel de San Francisco, hoxe integrado no conxunto que acolle o Auditorio Municipal, a Biblioteca Pública, o Edificio de Artes Escénicas Manuel Suárez Castro e o Arquivo Histórico Provincial. Neste lugar, de acordo cos estudios do proxecto Nomes e Voces, foron fusiladas polo menos 119 persoas, ou 133 segundo as investigacións do historiador Julio Prada na súa obra Ourense, 1936-1939, Alzamento, Guerra e Represión, entre elas 8 mulleres. Estas cifras sitúan o Campo de Aragón como un dos espazos de maior represión documentada en Galicia. A memoria de todas estas persoas forma parte da historia da nosa cidade e do noso país e constitue un deber democrático preservala e transmitila ás xeracións futuras. Por todo o exposto, o Concello de Ourense, co apoio de todos os grupos políticos municipais, acorda, punto primeiro, solicitar ao Goberno de España a declaración do Campo de Aragón como lugar de memoria democrática. Punto segundo, impulsar, en colaboración coas administracións competentes, a colocación dunha placa no conxunto de San Francisco que lembre ás persoas detidas ilegalmente, maltratadas e executadas nese lugar como acto de reparación, recoñecemento e dignificación da súa loita pola liberdade e a democracia en Galicia e en España. Punto terceiro, reafirmar o compromiso do Concello de Ourense coa memoria democrática, entendida como un valor colectivo que fortalece a convivencia, a xusticia e a defensa dos dereitos humanos. En Ourense, a 3 de outubro do 2025. Muchas gracias. Bueno, pues vamos ya entonces con ruegos y preguntas, ¿no, señor secretario? Se aprueba por unanimidad, ¿verdad? Muy bien. Antes no excusé que tuvo que... No se aprueba, es una declaración institucional. Bueno, lo dirá el señor secretario. Lo dirá el señor secretario si aprueba o no. A ver, claro, pero se é unha declaración institucional é unha declaración do Concello como institución e, por tanto, esa institución terá que expresarse a través dos seus órganos mediante un acordo implícito, explícito, unánime, por eso preguntaba, é un acordo. É dicir, non pode xurdir por xeración espontánea. Bueno, pois sí, é por unanimidade. Pero ten que formalizarse, quero dicir, non pode xurdir por xeración espontánea, é un acordo pleno, un acordo declarativo nese contido. Sí. Bueno, pois se nadie me corrixe, é por unanimidade de todos os presentes. Bueno, pero como haya sido en el pasado no quiere decir que sea lo correcto. Bueno, decir también que no excusé antes al señor Araujo, que tuvo que ausentarse. El concejal salió ya hace unos minutos y antes no lo dije y me avisó el concejal Araujo. Bueno, pues nada más, vamos ya entonces por favor con ruegos y preguntas, entonces son seis, ¿no? Y nada más, empezamos con el BNG, luego con el PSOE y con el PP, en caso de que haya seis. Por favor. Un segundo, ¿eh? Alcaide. Alcaide, non reprenda en público a Pumar, pois... Es un ruego ya, es una broma. ¿Eh? Sí, bueno, un ruego. Broma, es broma. Empezamos. A pregunta, tal e como se recolle na ordenanza sobre a zona de baixas emisións, no tocante a que o servizo da ORA deixará de prestarse a partires do 1 de xaneiro de 2026, e tendo en conta que nese mesmo contrato atópase inserido o servizo de guindastre, a pregunta é que vai pasar co servizo de guindastre a partires do 1 de xaneiro de 2026. Bueno, pues obviamente seguirá operativo y le informaremos próximamente de qué modo. Número 2. Sí, el número 2, ¿quién es, por favor? Erea. Sí, hai uns días a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras, nunha visita realizada ás obras que está a executar a Xunta en Cambedo da Raia, sinalou que non se pode construír máis vivenda pública no Concello de Ourense, cito, porque este non dispón de solo urbano de titulariedade municipal para construír. Gustaríanos que nos aclarasen si é certa esta afirmación da conselleira. Sí, Fran, por favor. Sí, hicimos un estudio de los suelos que tiene el Ayuntamiento de Ourense para el tipo de promoción que quiere hacer la Consellería y no encaja, porque los suelos que tenemos dan para pues a lo mejor 7 viviendas, 8 viviendas, y ellos buscan hacer promociones de otro tamaño. Que técnicamente sí que hay suelo. Otra cosa es que ellos pidan, pero, claro, con unas exigencias de ellos. Pero con las exigencias de ellos no hay. Pero aún así hay muy poquita, son un par de soleras. Eso, dale la razón a la conselleira. Es broma. Es broma. Bueno, tres. Tres, ¿no? Ten que ver coa reapertura da discoteca Macao, que máis alá das dúbidas sobre o procedimento seguido e que terán que dirimir a xustiza, o certo é que as veciñas e veciños, máis alá, xa digo, da cuestión legal, pois a situación de ruidos, liortas, lixo que está a ocasionar esa reapertura, pois molesta a toda aquela xente, non? A pregunta concreta é se teñen previsto dende o Concello facer algún tipo de iniciativa ou tomar algunha medida para que eso se evite. Bueno, mi opinión es que nosotros no podemos centrarnos en exclusiva en este problema y no en sitios donde ya existe ese problema y como ya existía, entonces no pasa nada. Es decir, oiga, vamos a ver, que abra un local de ocio y que ese local de ocio ahora genere una problemática, tendremos que tratarlo en todos los sitios de Orense, no en el que acaba de abrir ahora mismo. Entonces, lo primero, no se puede hacer el ruido que emitas, tú no puedes emitir ruido de propio de la discoteca fuera de tu espacio. Entonces vamos a controlar eso, porque algunos vecinos no nos han dejado medir. Entonces les hemos dicho, oye, déjenos medir, y resulta que protestan, pero no nos dejan medir. Entonces, es importante. Nosotros tenemos reunión con ellos, creo que es el día 17, van a pedir una reunión concreto conmigo, pero claro, lo primero que es que los vecinos nos dejen medir, que no han dejado acceso a algunas viviendas. Eso es lo primero. No, está totalmente prohibido, y lo vamos a hacer, de que no pueden hacer eso. De hecho, lo estaba haciendo una discoteca que estaba en Valle Inclán, la antigua Red Pública, no sé cómo se llama, y se cerró, porque no estaban cumpliendo. Entonces, yo ahora no sé cómo se llama, pero en los años 80 se llamaba Red Pública. Y entonces no estaba cumpliendo. Entonces, lo que no se puede hacer es emitir ruido fuera del local. Eso ya para empezar. Segundo, las bullas que se armen fuera tienen difícil a veces ataje legal de cómo se hace. Es decir, claro, fuera del local las personas pueden decir, oiga, que yo no soy responsable. Sí que tendrían a lo mejor alguna responsabilidad si se deriva que es de forma directa del local. Es decir, a nivel jurídico no es fácil echarle la culpa de las broncas que se hagan fuera de la discoteca. Pero sí que es verdad que ahí tenemos que controlar que no se hagan ruidos, porque cualquier ruido obviamente molesta. Y es lo que vamos a intentar hacer, dentro de la legalidad, atajarlo. Nos preocupa ese sitio y cualquiera que en la zona de los vinos o cualquier otro que se dé esa situación, ¿no? Sabemos que en las fiestas que hay del Entroido, de la fiesta de Orense, fin de año, podemos tener, digamos, una bula por ley de 10 días para saltarnos eso, pero claro, todos los fines de semana es un martirio para quien vive allí. Nosotros tenemos que hacer que se cumpla la legalidad y desde luego vamos a intentarlo. A mí no me gustaría, si me pasa a mí, pues hombre, tener que sufrirlo. Entonces, ¿qué ocurre? Si legalmente podemos hacer algo, que está claro que lo vamos a hacer. Más claro algo, ¿no? El número 4. Nos plantexamos o mesmo, que non é unha cuestión especial e específica deste o que pasa é que aquí antes non acontecía e agora sí. Vale. A seguinte, como é ben sabido, os concellos teñen obriga de remitir as contas ao Consello de Contas para a fiscalización antes do 15 de outubro de cada exercicio. Hasta onde nós sabemos, o Concello de Ourense non está a cumprir con esta obriga por tanto, gustaríanos saber cal é o motivo de non ter remitido ao Consello de Contas esta información. Tamara Silva, por favor. Nada, a cita co aplicativo para pechar a conta foi o día 9, xa está cerrada por parte de Tesourería, se presentará próximamente. Non tivemos cita ata ese día. Vamos con la quinta, por favor, señor Puga. Isto ten que ver co anuncio, bueno, a firma dese acordo entre a Consellería máis o Concello que se presentou hai un par de días sobre a realización do parque canino na Praza Angelita Paradela, non? Que parece que, por outro lado, que está xerando algún tipo de problemática entre a veciñanza de alí, xa veremos en que acaba todo eso. Pero a pregunta concreta é si dentro do Concello se barallou sempre esa como única opción ou si había algunha outra opción para poñer alí ese parque canino. Bueno, pues había dos opciones. ¿Cuál era la otra? Era por debajo de la avenida de Zamora, llegando al río, tocando casi con el río, ¿no? No. Bueno, por la avenida de, sí, Puga, por debajo de la avenida de Zamora, llegando casi ya al río, pues se barajó otro espacio. Y al final se hizo por Barrocano. La verdad que a veces es difícil, vamos, compaginar todo ese tema, porque es como la línea de autobuses, unos vecinos te piden que pase por aquí y otros que pasen por allá. Entonces lo mismo, oye, que mira, que hay muchos perros y es necesario parque canino. Todo el mundo pide parque caninos, todo el mundo. Yo llevo oyendo en la calle que hay que poner más recursos para mascotas. Lo llevo oyendo toda la vida. Y en el momento que anunciamos un parque canino en Barrocanes, varios vecinos protestaron, ¿vale? No sabemos si esos vecinos representan a la mayoría o no, pero está claro que varios vecinos no quieren eso allí. Entonces, vamos a intentar mirar si realmente procede el alterar el plan inicial, obviamente, ¿no? Pero, bueno, lo vamos a mirar, obviamente. Y si se barajaba es otro sitio en Zamora, bueno, en la avenida. ¿Cuál es el problema de la avenida Zamora? Que queda muy lejos de núcleos de población. Entonces, claro, sería un parque canínico precioso. De hecho, queremos hacer un parque canino fluvial, pero parque canino, ¿no? Parque canino, ¿no? Fluvial, pero claro, también si no queda cerca de núcleos de población, la gente no va a ir. Entonces también es muy difícil, es muy complicado, ¿eh? E el sexto? A última, cando ten previsto o Concello aboar as cantidades adebedadas por a participación aos premiados na Festa dos Maios? Hombre, pois cuanto antes, Noa. Bueno, Tamara. Hombre, non sei cuanto antes. De forma, les recuerdo que ustedes votan en contra de todos los gastos que sean de fiestas, así que ustedes votan en contra de todo eso, así que si es por ustedes no cobran, los de los mayos. Vale, aparte, no, porque los premios se subieron, Ruth. Por cierto, y antes preguntaste lo del suelo, también decir una cosa. Recuerdan aquí que el alcalde, que me corrija aquí, el Javier Rodríguez, pero el exalcalde de Ourense, Manuel Cabezas, salió absuelto de un tema penal por el tema de no obligar a los constructores a ceder un 10% de suelo. Salió absuelto. Entonces, aunque es verdad que no se le condenó, porque penalmente entendieron que no era culpable, lo que sí es cierto es que los orensanos nos quedamos sin ese 10% de suelo. Con lo cual, imagínese ese suelo, ahora tendríamos para darle a la Xunta de Galicia para hacer viviendas de promoción pública. Eso es importante decirlo también. Bueno, vamos ya, por favor, con el PSOE. El PSOE serían 6, ¿no? Por favor, Natalia, cuando quieras. A ver, comezo eu. Os maios van de maio a maio, non? De eso iba. A primeira pregunta que lle quero facer, bueno, a vostede, o concelleiro de Urbanismo, é cando vai a rematar a tramitación ao Concello de Ourense dos proxectos dos pasos de Ramón Puga e Tarascón para que poida licitar a Difasobras, porque, si me deixa terminar, por favor. Despois de que xa cumprimentaran tanto o Ministerio de Facenda como de Fomento os trámites, o que nos din é que está no Concello de Ourense pendente de rematar a tramitación. Como saben vostedes, aprobamos neste pleno as partidas económicas do novo convenio e só queda eso, que se remita ao Ministerio para poder licitar, non como outros pretenden decir por aí sen base. Le contesto que, por cierto, antes también decir que la Confederación Hidrográfica tampoco lo puso muy fácil el tema de encontrar a veces suelo para el tema de parque canino cerca del río. Bueno, lo que usted me preguntaba, ponía cara de sorprendido porque es muy parecido a lo de antes de la tasa de la basura. ¿Cómo se puede ser tan hipócrita y tan cínico? Es decir, es el Partido Socialista y es Natalia quien me pregunta por este tema. Vamos a ver, este tema lo traje... Pero es que es para flipar. Vamos a ver, este tema ya se dotó de crédito hace mucho tiempo en este ayuntamiento y resulta que no se pudo hacer esa obra porque el Estado español no hizo los deberes, en este caso el Partido Socialista. Es decir, el grupo del gobierno no lo hizo. Entonces, ¿qué ocurre? Tuvimos que anular las partidas porque ya habían caducado. Y ahora nos dice el Estado, oye, que van con un retraso tremendo. Y ahora nos dice el Estado que más o menos ellos ya lo tienen y nos avisan. En el momento que nos avisan, tenemos que poner manos a la obra y volver a hacer lo que ya teníamos hecho, que ya se votó aquí en pleno. ¿Y ahora qué ocurre? Pues una vez que nos han avisado, lo estamos implementando y ahora creo que está en intervención, no sé si ya salió de intervención, cuántos días llevaban y tal. Claro, pero estamos siguiendo los pasos una vez, perdona, estamos siguiendo los pasos una vez que el Partido Socialista nos dice, hey, ya tenemos el dinero, reactivar eso. Joder, claro, lo tenemos que reactivar porque en su día tuvimos que anular todo porque el Partido Socialista no hizo los deberes, pero ya lo habíamos traído aquí, ya habíamos dotado el dinero. O sea que los que nos provocan los retrasos nos dicen que, a ver cómo vais. Número dos, no, ruegos y preguntas, no es un debate. No, Natalia, esto no es un debate. No, esto es un debate. Ahora un dos, venga, el dos. Deixe de ser un hipócrita e un cínico e diga a verdade. Modificouse o proxecto dos pasos de Ramón Puga e Tarascón e ahora mismo está pendente do Concello de Ourense para que se podan iniciar as obras. Certo ou verdad? Pero estás omitiendo la primera parte, verdad a media, que ya estaba todo hecho. Número tres, hombre, claro, verdad a medias. Ya estaba todo hecho. Punto número tres. Ruego pregunta. La, sí. A nosa nova concelleira, por favor. Cando se resolverán definitivamente as axudas de libros e comedor escolar do Concello de Ourense e poderán cobrar as familias? Porque anunciaron que serían en setembro e xa pasaron 2 meses. Tamara, por favor. En setembro dixemos que saía a lista provisional e saíu, e actualmente está en intervención para saír a lista definitiva xa tanto da lista como da lista de garda completa. Por favor, la número 4 del PSOE. ¿Alguna más? No, pasamos, sí. Sí. Por que non nos facilitou aínda o goberno local a copia do plan de emerxencias municipal que xa tiñan listo hai 2 meses, segundo anunciaron neste pleno, e se comprometeron a trasladárnoslo? E cando teñen pensado polo en marcha? ¿Sabes algo? Sí, un segundiño, por favor. Ya lo hemos prácticamente rematado, solo nos falta hacer el organigrama de la gente que va a componer el grupo, o sea, eso es lo único que nos falta. Número 5, por favor. O presidente da Diputación afirma que están pendentes do Concello e dende o Concello afirman estar pendentes da Diputación. Mentres, o servizo de transporte metropolitano de Ourense nin está nin se lle espera, xa que a propia Xunta non destina nada nos seus orzamentos do 2026 para a súa implantación. A pregunta é, cal é o estado real das súas negociacións e se se poderá pór en marcha o vindeiro ano ou xa é imposible? Yo creo que no se va a poner en marcha en este mandato ni de lejos, ¿no? Porque no se va a poner en marcha porque lo acabas de decir tú. La Xunta de Galicia, para hacer un transporte metropolitano, tiene que indemnizar a estas empresas que ya tienen un contrato y no tienen ninguna partida y tampoco están dispuestos a indemnizar porque le van a pedir un pastón. Vale, entonces, la Xunta de Galicia nunca va a haber transporte metropolitano. La Diputación también le hemos dicho que tendría que poner bastante dinero. Estamos hablando de por lo menos 2 millones de euros, ¿no? Porque obviamente nos obliga a tener más choferes simultáneos. En vez de 40 tendríamos que irnos a 48, a más choferes, más autobuses y más gasto de diésel y todo. Entonces, yo no creo que se haga. En su día ya teníamos un acuerdo y se lo había dicho todo, y ahora nos piden más información. Entonces, más información, el técnico que es el señor Ismael Méndez, pues está preparando que no es nada, que es, ya le dijimos exactamente qué líneas son y nos piden unos datos ahora mayores de X. Se los proveeremos una semana, cuando se los proveeremos, pues no lo van a hacer, porque es muy difícil que se ponga en marcha el transporte metropolitano, porque hay que poner dinero y hay que resolverlo con los concesionarios y tal. Y la Xunta de Galicia y la Diputación no lo van a hacer. Por nuestra parte no hay ningún problema, ¿eh? Porque el pliego lo recoge, hay que poner más autobuses y nada más. Y seguramente más choferes porque es más horario, obviamente, pero bueno. Hay que poner más choferes también porque hay que meter más autobuses. Perdón, no solo son más autobuses, al ser más autobuses simultáneos, también son más choferes simultáneos. Hay que meter más plantilla. Y nosotros tenemos recogido un 20% más en el pliego de eso. Bueno, número 6, ¿alguna pregunta? ¿Más? No. Ah. Es la última ya. Cuándo será posible que as persoas que están en lista de agarda para a prestación do programa Xantar na Casa poidan recibir por fin a comida nos seus fogares, tal e como demandamos nós e acordamos todos os grupos políticos? E cales son os motivos do retraso na firma de adenda da ampliación coa Xunta de Galicia por parte do Concello? Tamara, por favor. Como se acordou no pleno, iniciamos os trámites para firmar a adenda ca Xunta de Galicia. Estamos seguindo os trámites para poder firmala canto antes. Bien. Y ya rematamos con el Partido Popular, por favor. Empezamos con Ana Méndez, por favor. Sí, eu quería dar traslado dos veciños que preguntan por que hai, polo menos que no, lles dé unha resposta de por que hai unha valla que impide o acceso dende fai un ano ao parque infantil que hai na rúa Bella Otero. Está cunha valla e os veciños queren saber por que leva máis dun ano e non poden usalo. Sabes algo, Fran? No. Pues lo vamos a mirar y se contestará por escrito. Perfecto. Siguiente pregunta, por favor. Gracias, alcalde. Yo voy a hablar, es para el concejal de Medio Ambiente, yo voy a hablar del barrio de la Carballeira, pero lo que les voy a decir pues sería extrapolable a cualquier otro barrio de la ciudad, ¿no? Estas son las calles, a ver si consigo que las vean, de Manuel Sueiro, de Nicomedes Pastor Díaz o de Benito Fernández Alonso, con árboles que llevan años sin podar, con ramas que le entran a los vecinos por las ventanas, que tapan por completo la luz de las farolas, generando penumbra y una situación de inseguridad, y también con vecinos que ni siquiera pueden poner un toldo. ¿Qué? Ruego, no es un ruego, en sus ¿no? fachadas. Sí, si me deja usted. Una moción, Reitero, con árboles que llevan tiempo sin podar. Por lo tanto, yo le ruego que empiecen por el barrio de la Carballeira, pero que vayan por todos los barrios de la ciudad y poden los árboles que llevan años sin podar. Perfecto. Siguiente ruego pregunta es Noelia, sí. En relación con el mismo tema, que se nos remita a todos los grupos municipales el plan de podas que tienen pensado para este año, con fechas, con zonas y con los medios que tienen previstos. Gracias. Muy bien. ¿Hay alguna más del Partido Popular? No, entonces simplemente recordarles, por favor, que el día, bueno, que tengan un buen San Martiño, la carrera es el domingo y los magostos urbanos es aquí el martes a las 6. Que tengan un buen fin de semana largo.